espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Ola, que tal? Benvidos a un novo episodio da Caixa Negra da Nostromo, o podcast máis divertido, ocurrente e longo da internet galega. Estamos aquí un episodio máis reunidos os tres de sempre, e hoxe cun novo convidado, cunha persoa que é a primeira vez que pasa polo plató pola ponte de mando da Nostromo, que vamos a saudar aquí antes de nada a Aldán, alias Cabaleiro Errante. Que tal, Aldán? Ben, por aquí andamos, con algo de calor que toca hoxe, pero ben, de momento ben. Bueno, e antes de presentar un pouquiño máis ao noso convidado, dicir quen é, vou saudar tamén aquí ao mecánico e tripulante número 1 desta nave, cada quen que se asigne o título que queira. Vou empezar pola miña dereita, como sempre, Fer. Hola, boas, que tal? Boas a todas. Son o número 1 porque son o primeiro que entra, non? Porque claro, como xa estou na casa, pois sempre nunca chego tarde, non? Sería humillante eso xa, non? Pero bueno, igual sí, non nunca vos pasou que vivía máis cerca da escola era o que máis tarde chegaba, sempre. Eso non Cabrón, como se nota que estudamos xuntos, Teño que dar a casa de alguén que esa persona chegue tarde a súa propia casa. Hostia, que grande. Pero non para por arriba, profesor. Probablemente fales de min. Bueno, e aquí temos a esta voz de ultratumba que nos ven aquí pola banda esquerda. Que tal, Corte? Moi boas. Eu vou aproveitar xa que nos estamos presentando e hai que decir que, pese a que levamos xa 2 temporadas, nunca dixemos que detrás dos madros da Nostromo, coa edición, a introducción de imaxes e revisión de que non falle nada e este aos mandos do equipo técnico, temos a Fer, e hai que darle gracias por botar tantas horas metendo mierda encima da nosa mierda. Bueno, pues moitas gracias, pero eu normalmente lo hizo un mago, non? Como dicen nos Simpsons. Contratamos unha inteligencia artificial que se chama Fer. Todo casual. A ver, non hai nada de aquí, moitas grazas polo recoñecemento, pero non hai nada aquí de bongomía, que o que hai é que me divirte facelo, entón, claro, pois, así estamos. Cada quen ten os seus vicios e, bueno, sabe o que lle fai ben o que lle fai mal. Ben, pois hoxe temos convidado a Aldán, alias Cabaleiro Errante, porque, bueno, preguntaredes vos, os que nos estedes vendo en YouTube, por que carallo hai unha espada hoxe na ponte de mando da Nostromo. Podes explicar moi facilmente, moi rapidamente. Hoxe imos falar de cine de espadas no cine e en xeral de películas nas que a esgrima e o combate ten un papel destacado dentro da trama, dentro da historia ou unha caracterización de personaxes. Imos poñer freudianos e dicir que as espadas representan as pirolas. Literalmente, Pero iso iba o poder bastante fálico. Eso íbamos a dicir máis po final, Paco. Non queimes etapas antes de tempo. Entón, trouxemos a unha persoa que realmente aqueles de vos que os sigades un poquinho nas redes sociais ou que retedes en persoas, sabedes que estamos falando dunha das persoas no ámbito galego, e corríxeme se non é así, que máis sabe do mundo das espadas, a esgrima, o combate, as artes marciais. Hombre, eu creo que no ámbito galego hai bastantes persoas que saben máis que a min, pero grazas por lo que Pero non están aquí. non están aquí e tampouco comentan en Twitter. Así que existen. Pois estivedes en Twitter, rapaces. Se alguén quería vir en lugar de Aldán, pois Había outras personas, pero Dan gañoulles a espadazos e está hoxe aquí. había outras persoas, pero Aldán era o que mellor nos caía, entonces dixemos, bueno, pero vamos a chamar a él. Nada, Aldán é unha persoa, eu a verdade que estou moi contento que este aquí, porque aquí onde vedes foi o meu primeiro mestre de esgrima histórica. De verdad? Isto parece que nos coñecemos de fai moito tempo, pero bueno, isto fai un par de anos, tampouco é tantísimo. Pero, ademais disso, é unha persoa que fai investigación en esgrima histórica, en técnicas de combate, ten un Patreon propio, é Cabaleiro Errante, sí. Ten presentes redes sociais, ten escrito artigos de investigación, e creo que estás traballando tamén en publicacións máis longas en libros sobre este tema. Sí, ahora mismo teño 2 libretos publicados que se poden adquirir no propio Patreon, pero xa estou traballando tamén
en dous documentos máis longos, un enfocado á técnica de esgrima histórica e outro enfocado á teoría da esgrima escénica, que é onde estou orientando a miña investigación. A miña investigación, sobre todo, a estou versando en traer o mundo da esgrima histórica ao escenario ou á cámara, no? Do feito artístico, un poquinho onde está o meu traballo enfocado. Temos unha escaleta que non é a primeira vez que falas nun podcast tamén, verdad? No, convidaronme a outro... O sea, convidaronme hai xa un tempo a un podcast que se chamaba Pagadas Culturais, pero neste momento estou desenvolvendo tamén un proxecto de podcast que se chama A Micro e Espada, donde tratamos sobre todo cuestións de esgrima histórica. É un podcast orientado máis a fala hispánica para tamén acoller a xente de ultramar. Os amigos da Argentina que nos están escoitando neste momento. Un saludo ao Centro Gallego de Buenos Aires, estamos. Saludiño aí a parroquia, por suposto. E sí, nese programa nos centramos un poquinho máis no que son as artes marciais históricas, non tanto na esgrima escénica. Claro, porque para a xente que nos estea vendo barra escoitando que ao mellor o adxetivo de histórica non entende moi ben que ten que ver ca esgrima, de que estamos falando? Claro, cando falamos de esgrima histórica, facemos unha diferenciación co que sería a esgrima contemporánea ou a esgrima deportiva, que é a esgrima que podemos ver nas Olimpiadas, como as que vamos a poder ver en Francia dentro de pouco, non sei que caguen moito no Sena. Vestido de branco, con careta e un pinche moi largo. 0 programas sin falar de caca. Pois eso sería o que é a esgrima deportiva, ¿no? Onde o típico traxe de branco. Na esgrima histórica traballamos sobre a reconstrucción das artes marciais medievais, medievais e modernas, ¿no? Aproximadamente a partir do século XIII hasta o século XIX no contexto europeo. Entón estamos falando, pois eso, das armas dos cabaleiros, das armas do que poderían pois levar os que vamos a falar deles despois, hombre, estes franceses, Os húsares. os mosqueteros. Tamén poderíamos falar dos húsares. Dentro do contexto que sería Europa, toda arma previa ao século XIX e posterior ao século XIII entraría dentro do que son as artes marciais históricas. Por que previo ao século XIII? Porque estamos falando de historia, por lo tanto ten que haber un registro escrito. Sí, os gregos e os romanos tiñan os seus documentos de esgrima, pero non chegaron ata os nosos días. Hai algún resquicio, pero ningún compón un sistema de esgrima o suficientemente... Que hai algún xeroglífico. Compacto, coherente. Sí, de feito, a través de imaxes é onde sabemos que hai un pequeno coñecemento da esgrima grega, pero non chega a conformar un sistema, que é o problema que temos, ¿no? Bueno, Que guai cando traemos xente que fala do que sabe, non? No, claro, que sabe con pasión. sí. Eu creo que destaca tamén ese feito de irte arriba e dicir, pois ademais, non hai nada que me diga Bueno. non anduveran a paus con pagos. Es dicir, en contraposición a nós, non? Según- paixón, pero coñecemento regular. Según un par de estudios da Universidade de Invent, este é un dos podcasts galegos que a xente máis sabe do que fala cando colle o micro. Era un instituto miscatónico. Algo así. Íbamos a chamar a Steam Explaining, pero non. Pero estaba collido por Carlos Bollero e xa non A Universidade de Meusko, co profesor Jones. Co profesor Jones. Bueno, pois unha vez introducido o noso convidado de hoxe, vamos a comezar este programa de espadas facendo unha pequena interrupción previa, como facemos sempre para despertarlle a gana a xente, falando do cine que vimos últimamente que non ten nada que ver co tema do episodio. Así que vamos a ir por orde, vamos a empezar aí por noso compañeiro Paco. Ben, eu a miña moza pillou Netflix polo efecto, vamos a ver a serie na que matan a Xunta. Eso é o equivalente a dicir, es para un amigo, yo nunca pagaría por Netflix. No, exacto, collemos Netflix para ver a serie da Xunta e claro, nunca usáramos Netflix. Entón, pasamos unha cousa, que o algoritmo de Netflix dixo, estos son uns putos de programa que lles gusta ver como matan nenas asiáticas. Entón, eu Recomendamos Humor Amarillo. No, porque se está para Video. vou a falar de non tanto unha película, sino o que me foi soltando, vale? Entón Netflix, o primeiro que me soltou foi Antares de la Luz. E é en Chile unha secta que en torno a un tipo que lle daba ayahuasca, que se conseguiu toda a parte deles e acabaron sacrificando un bebé que tuvo unha das súas socias da secta, poníamos.
Non vos digo máis porque estes son 3 episodios que tedes que ver. E despois dixen, que che gustou outra mierda, vamos con máis. E soltoume, non sei se vos acordades de uns anos que en internet estaba o de mujeres solteras cerca de tu casa, e por ser outra plataforma que era... Hace uns años, ou fai 5 minutos, cando abres calquera páxina para ver unha peli pirata. Houve unha página web que se chamaba Ashley Madison, que era como un Tinder para casados que querían liarse con outros casados. Que, por certo, tiveron a mellor publicidade do mundo cun cartel da Reina Sofía. É unha cousa que eu nunca entendín na vida. O sea, por que teñen que estar casado a outra persoa? É dicir, a ti en que che afecta? Porque, según o Ashley Madison, era para manter o segredo, porque tú xogabas o teu matrimonio e outra persona xogaba o seu matrimonio. Este documental de 3 episodios é epiquísimo porque empezas a descubrir cousas de había moitos bots e en realidad casi non había voces e lle estaban quitando pasta a saco. Entraron uns hackers, sacaron os nomes de todos os tipos que estaban poñendo os cornos e publicaron en internet, etcétera, etcétera. Pero o peor é que non estaba ponendo os cordos, estaban intentando mentras eran vaciados de cartos polos bots. Que é ainda máis patético. Exacto, era moi... Hai unha cousa moi divertida, que é o máis divertido desto, é que un tipo cristiano que casou, tuvo 2 fillos e tal, meteuse na página web, registrouse, empezou a consumir eso, a poñer os cornos e despois deixou. E volveu a estar a mullar porque conseguiran éxito sendo youtubers cristianos de crianza cristiana. Hasta que saliu, estaban nun congreso de cristianos e youtubers cristianos e saliu toda a información na rede, saliu polo telediario e ele quería morrerse, sí. E, por último, antes de deixar de pagar Netflix, recomendeume 3 perfectos desconocidos, onde un tipo vai á universidade e descubre que ten un gemelo que non se conocía porque era adoptado. E de repente, se empezan a salir pola tele, aparece outro gemelo que, como os viu na tele e eran iguales que ele, dixeron, coño, se vos sodes gemelos meu. E empezan a destapar que pasou a ele. Non vos conto máis porque quero que vexades 3 perfectos desconocidos. Porque é unha barra basada, un dos peores experimentos da ciencia na modernidade que Pero podedes isto, o todos. sea, Un isto documental. É documental. Todo o que vos dicen son documentais os 3. Pues estaba pensando que me recordaba moito un capítulo de Expediente X que vi outro día. É dicir, los gemelos golpean 2 veces, non? Sí, los gemelos golpean 2 veces, pero borrachos en Santiago. Pero tamén eran actores moi parecidos de Danny DeVito e Arnold Schwarzenegger. Así que vos recomendo que Netflix xogue coas vosas expectativas. O sea, estás recomendando Netflix. No, estou recomendando que xogue O algoritmo. o algoritmo. Porque aquí ainda non empezaron a facer endorsement, Aquí ata no. Que non empezan a poñer cartas. Recomendo que unha inteligencia artificial intente saber o que che gusta. O sea, ti vas a ChatGPT y dices, me gusta esto, recomiéndome más así. Señor Netflix, se quere aí darnos a volta do pan, nós aquí tragamos o que Un par de meses de suscripción tamén. somos como o hipopótamo do tragadoras. Vale nos todo. Eu con que me subvencione Flix Ole. Flixolé. Bueno, antes de seguires variando, Aldán, ti que foi o último que viches? Pois eu aí o último que vin é Pobres Criaturas, que xa tiña ganas de vela, pero non sei por que agardei tanto. E foi desto de, que vemos un día pola noite, Pobres Criaturas, saliu. E lle tiña moitas ganas de velas porque actúan aí Emma Stone e este señor O señor William Dafoe. Mira que lle ten un cariño a William Dafoe como Era riquísimo. A menina que se atreviste. non me dou conta ahora, pero creo que sí que vin. Pero a William Dafoe lle teño moito cariño desde que... Una rubia moi legal. No. No, perdón, era Gracias por todo. Algún día contaremos a nosa historia con esa película. Vale, continúa, perdón. Lle teño moito cariño porque o estudiei na carreira de interpretación, pero non a súa faceta de actor de cine, senón a súa faceta de actor de teatro. Que participou en nas obras postdramáticas de... non me vai salir. Pasa moito cos ingleses. Sí. Tamén aí o coactor de Gandalf tamén me pasaba que lle teño moito cariño precisamente por eso. Bueno, veredes neste podcast que o que nomes e datos son incapaz. Benvido ao lugar adecuado. Vai ser el ano promo donde todos, o sea, necesitamos un fact-checking solamente para este programa porque dicimos unhas animaladas. Pero en riba temos máis delito porque temos os portátiles aquí, sabes? Que si me dis que o estamos facendo de memoria, pero... Eu non sei vos, pero eu teño colegas
se nos escoitan, milagro, que me teñen dito en plan, tío, pero te dixetes unha cousa que non era verdad. A culpa é túa por ter amigos, tío. No. Tamén é certo, é por experiencia. No, a culpa tú é porque te escoitan, sabes? Os meus amigos ya pasan Oye, que estamos... Cantos suscriptores vimos que tiñamos outro día? Estamos aí... casi 100, non? Bueno, estamos aí un puntiño dos 100, o sea, hai por lo menos 96 persoas que non teñen nada mellor que facer. Non, hai 96 personas que lle deron a suscribir, que non é o mismo. Pero bueno, continuemos. Se non lle deixas a suscribir, dalle a suscribir. E por favor, Aldán, de que vai, pobres criaturas? Pues, son todos. Aparte de que actúan estas dúas personas que me encantan, tamén é a peli dun director que non podo decir se me gusta ou non, pero que me gusta acústicamente coas súas películas, sería a mellor definición. O Grego Torno. O señor Lácimos, non sei se pronuncia ben o seu nome, non, pero para min é o señor Lácimos. Non sei se decir que esta é a peli máis comercial de Lácimos. Porque esta é unha adaptación dun libro. E supoño que tamén porque estaba dirixida a captar un pouco máis de público. Non estou seguro do que estou dicindo, non quero poñer a mano no lugar. Non teño moi claro, tampouco, eso, Pero que é para mí é a máis comercial de Lácimos. É a película que ves e del que mellor me entrou hasta ahora, precisamente porque utiliza uns colores e unhas formas que te levan a un rollo surrealista que dices, vale, tiene más sentido lo que está pasando. Porque en el sacrificio del cerdo sagrado, esa película, como tengo rollo realista, a mí me pongo os pelos de punta. Tamén che digo que creo que é a peli del que menos vai en contra do establecido. Pode ser, dices esta de pobres criaturas? Sí, de pobres criaturas é a que menos afronta os, digamos, límites sociais que ten. Pode ser, sí, pode ser. O que consideramos grimoso. Sí, no, esta película creo que se centra pouco no grimoso. Creo que se centra máis no papel da personaxe de Mastón rachando co que se lle presupón. Sabes como a resumiu a miña amiga Paula de Lugo? Dixo, Paco, tes que ver, viches esa película que vai dunha tipa que non se acorda o que lle pasou e bota toda a película fodendo. É unha moi boa definición da película. Hai que decir así. É o mellor resumo que fixeron nunha película. Pero fíjate, a mí me parece moi interesante todo o aparataje plástico da película e viaxei moito con Edma na súa viaxe, na viaxe da súa protagonista. Non me acaba de gustar o tratamento que se fai da prostitución na película, e non sei se... Aí xa non me vou a meter. En concreto, coa prostitución sí que non me gustou para nada e estou diametralmente en contra de un punto de vista ético. E non sei se terá que ver con que é un home falando da prostitución femenina, pero ese é o único punto da peli que lle faría unha crítica dura. Pero polo resto non se pode contar moito sin empezar a desvelar cousas, así que recomendo que a xente a vexa. É moi disfrutable, é bastante comedia para ser Lácimos. Sí. Lácimos te tira moito o Lántimos, o Grego Torno, Langostinos, Rodolfo Langostino. tira moito o pisto de que fai comedia. Decir que non ring na puta vida con a peli de eu marris moito, pero ni sequera con Canino, que xente di, joder, non, é unha comedia negra, e dixen, que parte de Canino ris full, non sei, un rollo dunha peli. A amiga que máis estou vendo é a de o mundo monógamo no que tens que estar emparellado e se non te levan a un hotel. Que te transforman en un animal. Langosta. Claro, tiña que saber, claro, langosta. Non a vin. É moi boa a langosta, eu recomendo a fuertísimamente. Pero tengo que dicir unha cousa, o que comentabas antes, tamén escoitei que era a peli menos Lácimos de Lácimos. Debe ser certo porque non me gusta moito este director, pero esta peli sí que me gustou moito. Eu, se non che din que ben, pensas que de Tim Burton. Sí. Ten un rolliño... Pola estética, creo que lle pasa pola estética. Pola estética, a estética é completamente Tim Burton. O contigo non? A peña que, sabes que igual sí que che saca que de Lácimos, a xente que se fixa moito en tiro de cámara e lentes e cousas así, porque sí que é verdade que o ollo de pez é como unha marca moi persoal deste director e tal, sí que tira dele e iso, pero sí que é verdade que o que é construcción do universo podría ser Frankenweenie. Sí, porque a estética dos personaxes incluso tamén entronca moito coa
coa propia estética de... Ai, co que dixexe ti antes. Góticosa deste home, que nos olvidamos agora de Sí, pero ese que dixemos. Por tanto, que guapos os arrotos que fan pompa, non? Que Sí? Guau, sí. Súper chulo. Que non lle dan ninguna explicación, nin máis evolución na trama. Pensei que iban ter algo, pero no, simplemente están aí e... E os Xa como as cunchas de Demolition Man. A mí flipoume a mistura de animais, porque son un científico e podo, Sí. se pone un gato can. Bueno, non era un gato can, pero claro, eu estaba a desear un pouco. Onde que sexa a peli steampunk máis digna? Aí xa non sei, porque non coñezo. Despois de Detective Steampunk. No, pues de Wild Wild West, claramente. Pero bueno, para facer un resumen, eu recomendaría que se vise esta peli. Creo que é bastante disfrutable. Sí, además hache para pensar. Quero dizer, ao final, gusta ou non, darlle a cabeza. Sí. Sin verdade. Eso é sempre importante. E ti, Fer, que foi o último que viches? Bueno, eu o último que vin, bueno, xa como xa hai tempo que comentamos do que íamos falar, en realidade, bueno, xa vin outras pelis despois, pero fun ao cine a ver El Especialista, que título original é The Fall Guy, por certo, que eu pensei que sería algo como The Stuntman ou algo así, pero non, resulta que é The Fall Guy, que é como unha especie de... Porque é un tipo que cae, né? Sí, é unha especie de forma coloquial de chamarlle os especialistas en Estados Unidos, como aí ven o señor das caídas, non? Señor que se É como cando che trae o señor do pan, aí ven o señor das caídas, non? Bueno, Fer, estou empezando a asustar porque a última vez foi Free Guy, agora Fall Guy, o próximo que é Fuck Guy, o... Cuidado, que vai ser a próxima película. Gai. Bueno, pois Guy después. The Fall Guy, pois é unha peli deste ano, protagonizada por Ryan Gosling. O que confundimos co outro Ryan. Sempre. Sí, porque Free Guy é Ryan Reynolds e Fall Guy é Ryan Gosling, non? Alguna vez alguén os viu xuntos? Porque pode que sean a mesma persona. De perfil. Vai cambiar de perfiles. Son os Ryans. Está protagonizada por David Leitch. E salen Dirixida por David Leitch. Salen moitos actores míticos tamén por medio. Pois agora, perdón, agora pillasme, non me... Pois eu tampouco. Sonaban marcadas. Sonaban marcadas. Ei, ti eres ese ti. Quero decir, esta peli gustoume moito e ademais parece... Aí esa frase. Esa frase sale na película. Perdón, Fer, explica a película na que actúa. Eu vou dicir que esta peli gustoume moito e ademais retrotraeume un pouco a pelis que xa non se fan, non? Un pouco un cine que bueno, pois moi o mellor dos 90 ou de primeiros dos 2000, porque é como unha peli de acción así, pero así desenfadada, con máis humor, e dos 2000 na parte de que é un pouco comedia romántica tamén, que é un xénero pois que tampouco se traballa xa moito, non? Eu é a primeira película na que el poder del amor non me molestou. Sí, verdade, é unha cousa moi curiosa. Aparte, ten como moito beta, en plan de que ríe un pouco do cine actual, non? Porque, bueno, hai que explicar un pouco o argumento para isto. O que pasa é que para explicar un argumento teño que facer un disclaimer, que esta é unha destas películas que algunha vez a corte máis eu ameazamos con facer un episodio delas, que son películas que teñen unha premisa problemática, non? O sea, esta peli ten unha premisa un pouco dura que tens que tragar, tens que aceptala e despois podes disfrutar da... A mí gustoume moito desta peli que, pese a saber todo o que vai pasar en todo momento, querías que pasara e disfrutar. Sí, sí que é verdade, pero tamén iso non che leva un pouco as pelis dos 80, pelis dos... Claro. Que sabes que o malo que vai morrer. Vai morrer, vai haber esta explosión, van a tirar por aquí. E ti non estás dicindo a ver a unha explosión, estás mirando o reloxo a ver cando... A ver, cando explota a merda que nos están prometendo que vai estoupar. Eso é. Ese era o cine. Eso é, pois esta peli... Pero bueno, o que dicía da premisa é que, claro, esta peli vai dun especialista de cine, non? O que, vamos, o que fai as esteas Sale o actor para fora e entra ele. Nos actores de acción, pois os que lle fan as esteas de risco. E claro, o tipo leva traballando toda a vida co mesmo actor de acción, que é pois unha estrela, non sei que tal, e el, bueno, pois un pouco na sombra, iso. E de repente, un día, pois chámano a un rodaxe en Australia, cando xa non contaba con traballar máis para ese actor. E cando chegan ali, a representante di, non, mira, que temos un problema, que o actor secuestraron, non? Entón, claro, como tío é o especialista e lle controlas de saltar e de disparar e cousas así, pois tens que irlo rescatar.
Pero non lle digas a nadie. Ah, moi ben. Eu non estou seguro de que eso funciona así, non? O tipo debe pensar que, e como o tipo desapareceu, tens que interpretalo, tío. Tú, No, buscar. Eu creo que esta peli estaba escrita para que a protagonizara Jean-Claude Van Damme. Porque hai unha continua chistes e referencias a Jean-Claude Van Damme, desde que o can se chama Jean-Claude. Pero, mira, pode ser que esta peli entonces sexa o primeiro borrador de Érase unha vez en Hollywood? Hostia, que era o que es una... Pues que era Tarantino haber feito esto. Que ñedera, tío. É moi divertida a peli. É verdade que ten esta... É verdade que ten esta premisa que, bueno, que diste, a ver, onde máis. Pero bueno... Podo falar do can. Falan vamos, sí, Namorou o can. É que nun momento dado están nunha caravana metidos e ves os pósters das películas que fixeron. E hai unha que sale cun can que é como se fora a verse un policía diferente. E o can estaba adestrado para que tú lle dixeras en las pelotas. E o can collera a carrerilla e mordera a bala los collos. Repiten como una de veces en toda la película, pero da igual, tú estás deseando ver o can mordendo a la claro, eso é a escopeta de Chekhov, de toda a vida. O papel feminino é interpretado por Emily Blunt. É unha actriz mítica. É a actriz mítica, que... A Quiet Place. E ademais, esta fai de directora da peli da que está esta peli que están rodando en Australia, ¿no? A que ten que ir... Que nos parecía más... Eu creo que esa... Sí, eu creo que cachondeas un pouco ese rodaxe porque están como, non, isto vai ser unha peli de ciencia... A ciencia ficción definitiva. É unha especie de mezcla entre Mad Max e Dune. Exacto. De feito, me tiña banda sonora de Dune. Vale, é como... Tal cual, Pero eso ten que ser un peliculón. que sabe, con tipo, eso, con sombreiro vaqueiro, con coche, Hai un momento que che vai Por favor, que fagan esa película. O sea, isto ten que ser como cachete, ten que acabar sendo de verdad. Hai un momento que che vai flipar porque está a diseñadora de armas e de vestuario que lle chega unha espada. El tipo dice, la espada che dice, no parecerá mucho una guitarra, ¿no? Una puta guitarra eléctrica la espada. Entón, bueno, é unha peli de entretenimento puro e duro, moi divertida, ris en varios momentos, a acción está super guai. É para entrar no cine, desconectar a cabeza e botar 2 horas entretido e non pensar en nada. Os dous, a parella de protagonistas así que teñen esta historia de amor tan mítica do cine de eso, de fai 20 anos, están os dous xeniais, son os dous moi graciosos, non sei, eu pasei non moi ben no cine, a verdade, eu recomendo a moito. A ver, deste podcast a Ryan Reynolds non, pero a Ryan Gosling temos moito respeto por Barbie, por Kent, porque nos fixo moita gracia, entonces... Por Kent Brockman. Porque estamos aí moi metidos. Bueno, pois eu iba, despois de falar así de estrenos e de películas así de xente moi famosa, eu barrar un poquinho máis para casa, porque eu vou dicir que a última peli que fun ver, ou por menos a última peli que fora ver o día que planificamos este programa, perdón polo ataque de sinceridade, foi unha película galega. E foi unha secuela dunha película galega de Baez, e era, bueno... Non é o que arde 2, ahora máis quente. Podía ser As Neves 2, agora máis frío, pero non, porque As Neves ainda está agora no cine. Fun ver Máis Cuñados, que ven sendo así como a secuela de Cuñados, non o que veña sendo, que é a secuela de Cuñados. Non sei se alguma vez no podcast xa defendín a capa e espada, nunca mellorito da capa e espada Cuñados, pero Cuñados é unha película divertidísima. Eu non sei se alguma vez no podcast dixen que para min Cuñados é un capítulo descaratado de pratos combinados. Dixéchelo alguna outra vez, sí. Non sei se no podcast no WhatsApp Unha frase moi túa, Sí. que... Pero continúa. Ben, pois este de Máis Cuñados, aínda que non lle chega a ese gran nivel e esa altura intelectual que tiña a primeira parte, que era un auténtico cine así experimental, de autor, con unhas certas connotacións aí a nouvelle vague, ou como se chame. Esta é un poquinho máis como lle pasaba a aquilo que viva e a la que se avecina, pois isto pasa algo parecido. Lo siento, Paco, vou facer unha comparación que non vas a entender, pero moita xente do podcast seguro que sí. Pois esta tamén leva un pouco ao absurdo a premisa da primeira película, que era basicamente uns cuñados que por un asunto cos mafiosos
uns tipos que tiñan unha bodega, pois acababa, bueno, pasaban cousas como mafiosos e ao final, pois tiña un final feliz, evidentemente. Como en pratos combinados. E nesta segunda parte, pois, digamos que relacionado con que lles pasara cos mafiosos da primeira, sin querer spoilear moito, pois hai un problema con xente do pasado e hai un problema e todo se pode sair de mar de outra vez. É unha película que volve ser unha chorrada, quero dicir, realmente ti colles o guión e dis, isto é unha auténtica parvada, pero que está cimentada sobre tres tipos que son moi graciosos, como son Fede Pérez, Touriñán e Miguel de Lira, que teñen moitísima química entre os tres, e todo eso que podía ser unha auténtica gilipollez, acaba sendo unha peli moi graciosa, moi de ir ao cine, ver unha peli en galego, non rascarse, o sea, non marearse moito a cabeza, chegar ali e dicir, pois pasei no ben, é divertida, é unha hora e media que graciosa. Teño unha carta Deixa oculta que sacar e é que me dixeron que sale o tipo que fai de Coruño facendo de Coruño. Sí, non ten moito sentido porque fai Perdomo, non? David Perdomo, facendo, o sea, unha peli ambientada no Ribeiro, fai un tipo de alá, pero é Coruño. É dicir, me digo, sabes, nena, guau, este coche tal, guapísimo, tal, sei que, guau, mira, que fa fala Coruño. Perdón, Coruños do mundo, porque non sei imitar un Coruño, porque... Os nómadas digitais, tío, eu creo, debe de ser algo así. Para visitar. Pois sí. En definitiva, Máis Cuñados é unha peli que poder apoiar un domingo tranquilamente na casa, que non promete fraudar, e a máis seguramente xa estea en a galega, na plataforma da TVG, porque é onde acaba calquera cousa que se produza O sea, en galego, é que non compre Netflix, acaba Máis na TVG. cuñados dá o que promete. Máis cuñados. Sí, basicamente, máis cuñadadas é o que promete. Sigue, Recomendo se vos gusta o pulpo ou se vos gusta un pedido de xinto de Libia. segue indo alrededor do viño esta ou é alredor de outra cousa? É alrededor do viño, porque eso, teñen a adega na que pasan cousas chungas, pero está máis relacionado co pulpo. Se te acordas un pouco da primeira peli, aí o pulpo tiña bastante que ver. Eles ao principio desta película, os tipos siguen mantendo a adega, de feito, van sacar unha añada nova, tal, vai super ben, pero a maiores teñen un posto de pulpo ali rollo no Carballiño que venden na feira pulpo. Por que? Bueno, está relacionado con unha cousa que pasou na primeira peli. É como motivo, digamos, Hai cameo de Aurora do Carballiño. acho que non. Pero digamos que o conflicto cos antagonistas xorde a partir dese pulpo. E, bueno, esta é unha peli que está moi guai, en definitiva recomendada, e apunte Luso Friendly, que ademais é unha destas películas nas que salen portugueses, que falan en portugués cos galegos, e todo é moi natural e moi fluido, como cousa que non é na vida real, pero está ben que o representen así no cine. Recomendada. Non sei se alguén a viu ou quere comentar. Non tive a sorte de ver. Eu sei que eu pasei no ben vendo a primeira parte, é unha peli entretenida. Pero chegoulle, non? O sea, La verdade é un poquillo sí, quero decir, un poquillo de... Quero decir que mítico de que se a vexo un día nunha plataforma que teña, pois sí, sei que lle boto unha ollada, pero non me deu como para ir ao cine a vela, é verdade. Pero bueno. a mí dame que pensar de por que fazer unha segunda parte, o sea, por que tirar do fío deso e non facer outra comedia e intentar que sea esa. Porque si Santiago Segura pode permitirse facer Vacaciones en el tren parte 20, porque os cuñados non van poder facer Cuñados en el mar ahora ou algo así. Estou de acordo con isto. De feito, Pode ser máis fácil, non sei. doulles unha idea aos actores protagonistas e máis director, si Crossover con Santiago Seguro. no, que fagan a terceira Cuñados no mar e que sea en Sanxenxo ou algo así, pasen cousas e, por favor, que saia un jo de chinchos que sexa o alivio cómico da película. Cuñados. Si fai falta algún máis. Cuñados en la Edad Media. Buah, tío, como el caballero negro, ¿no? De esto. ¿En qué momento están ambientado a película de Cuñados? Na actualidade, pouquiño despois da peli original, o sea, Pregunto porque o mellor incluso como cameo poden meter en Cuñados 3, ahora en el mar, poden meter de fondo un barco, Un arco submarino. penas. A ver, desenvolves en Ourense, así que en calquera momento entre a actualidade e os primeiros do século XX. Pero ahora que dixo Todo no Sans, non sou de Cuñados 3 irmandiños, estaba guapo tamén. Esa mexe no tempo. y entonces facemos como algunhas das pelis que vemos a falar hoxe que viaxan ao pasado, se topan na época Cuñados, tu nietas del BNG. Cuñados meets asbestas. Para a Audiencia Nacional Especho Podcast creo que deberíamos ir con outra cosa. Sí, deberíamos. Gustaría comentar unha cousiña da actualidade antes de centrarnos xa no tema do podcast, que joder, teño un pouco de hype por Kevin Costner.
Porque, claro, eu non sei se escoitastes isto, pero Kevin Costner leva como 20 e pico anos en dirixir unha peli Eu daba por morto. e decidiu, bueno, vou dirixir outra peli, un rollo, a peli de despedida vou facer. E vou facer unha peli de vaqueiros. Vou facer unha peli do oeste. E claro, chegou ali aos estudios e di, quero facer unha peli de vaqueiros da hostia. E os estudios dicen, bueno, Kevin, que guai, que facemos unha peli, pero de vaqueiros non, joder, que encana yo vai ver pelis de vaqueiros agora, non. Como que non de vaqueiros? E o tipo veu só arriba cal bello galego e dixo, cago en Dios, Pago en lugar. pago en Estou xendo galpón en sola que vai unha película de vaqueiros. fulano, e hipotecou as casas e pagou el toda a puta peli de vaqueiros. Pois ojalá llevaría tamén como Waterworld. Estamos aí. Eu quero ver. Pois agora a min captoume para o seu lado, dixen, hostia, aí hipotecando as posesións por Son o tipo da película dos pederastas. Do cazador de pederastas, buscando cartas debaixo das pedras e botando cha bronca por non ir 2 veces ao cine. A esa película de ciencia ficción que comentaches unha vez aquí no podcast, Sí, sí. que lle facía sombra a Indiana Woke, que dicía Sí, os foros de la internet. Eu estaba a tope con el. Suma po carallo o que era a peña, eu quero a miña peli de vaqueiros. No, eu estou completamente a tope con el. De feito, dame a impresión que é unha especie de versión hardcore de Sin Perdón. Sí. Rollo de xa ninguén fai este cine, dame igual, porque a mí era o que me molaba, e polo que se me conoce, vou facer De esta película. Postman, pero sin apocalipsis. De Postman, pero buena. Imos pasar o tema o que vamos falar do que sabemos, ou polo menos do que sabe Aldán, e así por Fer, podes copiar Parece e que- pegar podes copiar e pegar aquí o que che pasé. Hola amigos de la Caixa Negra de Nostromo, soy Marcelo, el amigo de Raúl, del Centro Gallego de San Andrés de Teixido, Mar del Plata, y quería mandarles un saludo de parte de toda la comunidad que los escuchamos y los queremos. Por favor háganse un Argentinos en el Cine, que nos haga esperar. Buenas tardes, soy Perico, uno de vuestros seguidores de A Caixa Negra da Nostromo. Un programa muy interesante y me vale también para aprender gallego, que estoy aquí aprendiendo online gallego. Me vale para practicar y descubro algunas películas interesantes. Eso sí, me gustaría que metieran alguna especie de andaluces en el cine y no parezca esto lleno de folclórica ni de toreros, por favor. Venga, un saludo a todos. Besos. Bueno, pero isto é unha coña, aquí en sobornaches. No, estoy con IA, tío. A mí moloume o andaluz. andaluz que dubidou co nome do podcast, non? De o andaluz para o podcast de a Caixa Negra. Teño que O andaluz é o meu colega do podcast de da Butaca Perdida e da página web de LG Cine para que o escribo a veces. E a verdade é que me facía gracia, digo, vou pedir que me graben isto. teño que dicir que nos estaba poniendo difícil a premisa da película de andaluces no cine sin folclóricas, Bueno, pois vamos a empezar a falar de espadas no cine e vamos a empezar, como diría Jaco, o Destripador, por partes, e a forma máis fácil de organizar isto vai ser case a cronolóxica, non? Empezar polo pasado máis recente e irnos achegando ao presente. Así que vamos a empezar a falar, en que antes Aldán comentábamos que non existe fontes sobre esgrima na Grecia, na Roma clásicas, eso non impide que non haxa cine Que Troya era mentira. totalmente cine ambientado nestas épocas pretéritas. Así que vamos a empezar aquí con Paco, co corte do director, que creo que se fixo un doblete alrededor do número máis famoso da historia do cine de Zack Snyder. Vale, pois mira, no ano 1962 estrenou unha peli que se chama 300, El León de Esparta. Está dirixida por un tipo que se chama Rodolphe Mate, que aparte de inventar unha cor, estivo como director de fotografía en Hilda en 1946, tamén dirixiu Coiraza Negra no 54, Guantelete Verde no 52, o sea, molalle moito o tema este de facer películas de xente pegados. Actúa un tal Lawrence Naismith, coñecido por Mogambo, xa son os Argonautas ou o Pobo dos Malditos. O sea, que lle gusta xente pegándose e nenos creepies.
Entón, De 300 momento é o teu algoritmo de Netflix. Exacto. 300 de 1962 vai é un peplum, unha destas pelis, o sea, como ver unha peli de romanos, pero neste caso son grecs. Entón, hai moitas tropas andando e xira en torno ao conflito que xa vimos na 300 de Zack Snyder, pero aquí... Pero naquele momento non a viramos. Sí, no 1962 eu non vía nada. De feito, din que esta peli foi a que inspirou o cómic de Frank Miller, que me teño que parar a pensar se se chama así, porque confundo con outros señores, pero bueno, por caso. Esta peli eu definiría como o Hijo que País da película. Hai uns sacerdotes que fan wololo, Porque van... Sale todo de 300 de Zack Snyder menos. Por favor, pido efecto wololo para esta parte do programa. Porque escribes How do you turn it on e aparece un coche. Hai, Pois era no segundo. desta peli hai os diálogos máis divertidos que vi nunha película de romanos que neste caso eran gregos. Como por exemplo, la palabra de una mujer hiere más que una espada, las cabras tienen más arte que los hombres, E para comer onde vexes camións. ¿No? de noche hay más fuego en sus campamentos que en el cielo. Y o león de Esparta di: bien, siempre quise tocar las estrellas con mi espada. Y ten momento super anticomunista no que están aí reunidos y din: toda Asia caerá sobre nosotros. Son hombres fieros. Su poderío está en su unidad. Debemos tener una unión como la que tienen ellos, pero en libertad. Pensei que a frase anticomunista iba a ser en plan, bueno, ti tes dúas vacas, entonces o teu veciño, non? Está ao mesmo nivel. Ten maior base histórica que a de Zack Snyder. De feito, contanos algo insólito, que é que os espartanos tiñan dous reis que gobernaban simultaneamente. E un deles foi deposto por outro que o retaría un duelo, faría lle baito saber que, e este é o que está axudando a jefes a saber como enfrentarse aos espartanos. Ten, hai un momento que me sacou da película que cando está o rollo este do campesino traidor que di por onde tenen que ir para matar os santos, Que é fía. si ten un nome así grego, non? Significa pesadelo. É que eses pais do que non era de forma, que é un o de forma meteu o Zack Snyder, ou bueno, o Framil, os pais do campesino están doblados por os que fan o que fai de vella na vida de Brian. Entón, claro, é un punto inesperado que fai que te ríes, pero non tes que rirte, porque é dramático. Xa. Pero é algo da bella da vida de Brian. Esa é unha cousa moi vítil. E Leónidas E Furkel. ten outra cousa na época que hai un momento de tonteo entre un soldado e unha muller espartana que non foi doblada a castellano. O sea, a peli é parte do argumento porque teñen un tirafouxa amoroso e tal, pero non o doblaron ao castellano, meteron en inglés. Non sei se é que se eliminou porque estamos nos 62 e se cargaron eso e non o doblaron de no. Hoxe vou falar dunha película na que pasou exactamente algo moi parecido, pero ademais ten en conta que un pouquiño antes Mogambo, Sí, que era unha historia de adulterio, o tipo que sale nesta película. foron convertidos en, o sea, os irmáns para o matrimonio para que non fose un adulterio. E moitas veces nin sequera era un tema de... No, neste caso era un tonteo moi tonto. Ás veces era un tema de duración, incluso, que simplemente cortaban algo na versión española, e claro, É tomar por saco. tomar polo saco, non? Mira, unha película É o mesmo con as pelis das que falarei hoxe. unha peli de máis de 90 minutos xa é pecado xa, aquí a producir. Sí, porque daquela seguramente se faría moito este tema de sesións dobres, e entón terías que... Entón, en 2006, Zack Snyder adaptou o cómic, en teoría, Frank Miller se flipou vendo esta película, que tú ves esta película e te flipas, dis. É un despliegue, o sea, é do 62, é moito tempo xente falando e pouco espadeo, que temos unha escena que vos pasei a única escena de espadeo como tal é nun momento no que a Jerjes
se cabrea co rei este espartano exiliado, dicir, xa que eres tan bon espadachín, hostia, te comeu mellor espadachín. E fan unha exhibición. Que non sei se antes algo que dicir desa exhibición. Bueno, pode recordar moito as escenas de Cuchillo de Dune. O que máis se pode parecer, porque iso de esgrima ten bastante pouquiño. Recorda moito sabe moito a esgrima deportiva da que beben ao cine clásico de Hollywood. Tiña anotado por aí sobre esta secuencia que a sensación que dá, e pasa con outras pelis, pero aquí se nota moito, é que o cruce de espadas é facer tempo entre os sucesos realmente que importan, que son a reacción dos personaxes do redor. Porque, é dicir, claro, a parte da esgrima é moi pouco interesante, e o máis interesante é pois, cando se teñen que apartar, cando Helge se teñen que apartar, e eso toma un insulto, ou cando terminan clavando a espada ao lado do outro personaje que é como un emisario non sei que. O sea, é máis importante o periférico da secuencia de esgrima que a secuencia de esgrima. Que entonces pregunto eu, neste momento pregunto eu, si vai a ser máis importante o periférico, por que non grapas directamente o periférico? Para que me posa a secuencia? Non, ponnos de fondo, pero que non sexa o foco da cámara. Ponme a mirada de Helge, e sería moito máis interesante, e a cena gañaría muchísimo máis, porque a esgrima non aporta absolutamente nada. Unha preguntiña así, Pepe, isto é fora do cine, pero ocorreuseme. Existía a esgrima como disciplina deportiva ou de exhibición na Idade Clásica? Pois mira, exactamente non che sei contestar a esa pregunta. É dicir, co romano non deixa de ser algo parecido, non? Sí e no. A pregunta concreta de se existía algo que non se podamos chamar esgrima deportivizado que fixeran os gregos, non se podo contestar porque non teño dato, pero os xogos olímpicos, os xogos deportivos orixinais da Grecia, tiñan lanzamento de xabalina, estaba o pancracio. Non desboto que houvese algún tipo de exercicio deportivo que implicase algo cercano á esgrima. Pero temos que entender tamén que este concepto da espada como elemento esgrimístico é moi moderno. Esgrimir é calquera cousa, vale? Ti podes esgrimir calquera obxeto sempre que sexa para autodefensa, e que incluso podemos esgrimir argumentos. É unha frase dentro da cultura popular, pero que fala de utilizar algo para autodefenderte, ¿no? Polo tanto, neste momento a prioridade a nivel de combate vai ser a lanza, e, bueno, vai a ser a lanza ao longo da historia. O tema das espadas, ao mellor sale en outro momento, pero es de fliparse, ¿vale? O sea, todo esto de la espada, no sé qué, no, nobles flipados que tienen pasta, ¿vale? E neste momento eran bastante máis popular a lanza que a espada. Entonces, moi posiblemente atopemos máis cousas dirixidas a un elemento deportivo de cercano ao combate de lanza que ao combate da espada. Ahora ben, resposta a túa pregunta concreta, non o sei, non teño dato. De feito, en 300, por lo menos nesta, a maior parte de combates son a escudo e lanza. Sí, e na guerra, non só na época grega, sino en toda a historia da humanidade, da guerra, hasta que aparecen as armas de fogo, e incluso coa aparición das armas de fogo, a arma que todavía ten máis mortes causadas sigue sendo a lanza. Bueno, non sei como está o ranking coa bomba nuclear ahora mismo, pero a lanza de momento aí. Probablemente se lle pegas cunha lanza a unha bomba nuclear, gana a lanza. Bueno, durante un momentito sí. Pero sí, empate. Cando vemos películas gregas e si están feitas de un corte histórico falándonos da guerra, o que vamos a ver son formacións fixas de lanceros escudados que deberían estar rotando a unha sobre a outra. Vale, eso sería un combate entre gregos, sería dúas formacións de líneas intentando rotar a unha sobre a outra para pinchar ao tipo do extremo que non ten escudo. Sería un poquinho... Eso en detalle... Como os romanos e as Teixobeles. Que pasa que os romanos non loitarían así. Teñen outra formación de combate diferente. En 300, na de Zack Snyder, ata que punto as obxeccións que lle pon Leónidas ao tipo este que puxo o deforme son realistas, é dicir, eso sería un motivo de exclusión do exército porque non das levantado o escudo por encima do ombro, non das feito non sei que. Como dixen antes, non teño dato porque non coñezo se hai unha fonte que nos fale deso.
sei que, por exemplo, sí que coñezo que conservamos manuais de las buenas maneras del legionero romano, pero non teño constancia que conservemos nada referente a un soldado espartano. Ahora ben, a civilización sempre é cruel, e se non miremos para a nosa propia civilización. Sempre as cousas que consideramos que son máis básicos ou necesarias, somos extremadamente cruéis con aquelas persoas que non as cumplen. E estamos falando dunha civilización que aos nenos que pensaban que poderían ser deformes ou non ser aptos para tal, os tiraban por un barranco. Non teño ahora mismo datos de si isto era real ou non, pero eu... No, se mataban non eran tan crueles, matábanos ao pé do monte. Os que tiraban do barranco eran os ladróns, aos violentos, etc. Os bebés eran... Non era tan cruel, eso daballes pereza subir hasta arriba. Bueno, podes subir a 5 bebés, que non te... Falamos de sociedades que eran moi estrictas en certos aspectos. Entonces, sí, eu me creo que por non ser capaz de levantar o escudo te botasen do exército, sobre todo porque a formación de escudos era básica. A ver, aquí ata fai pouco non te collían no exército por a altura. Bueno, por planos. Ou por planos. Claro. Bueno, o que decías, que te me adiantache. En 2006, Zack Snyder dirixiu 300 a adaptación do cómic de Frank Miller, e eu creo que o momento no que estaba en conflito con a súa heterosexualidade, porque é planos de peitos de home en cámara lenta cada 2 minutos. O sea, é unha peli que me gustou moito cando saliu, pero que a veixo agora e dis, é xente diante dunha pantalla verde durante casi 3 horas. Molándose a sí mismo. Sí, pero claro, saiu nunha época na que non estabas farto de ver iso. Sí, xa, eso sí. Eu creo que o mellor que nos truxo 300 foi 300 Forlanos. Sí. Dios, mira que intentei conseguir veces esa doblaxe, os anéis, non o topado. Ferrolanos, que sabéis hacer? Barco. Esta peli de Zack Snyder, teño aquí apuntados 2 momentos que para mí son épicos. Que Dato positivo, permitiu a que se acabase lanzando o estrellato Michael Fassbender. Dato negativo, Michael Fassbender tocando a flauta a Michael Fassbender nunha das precuelas de Arena. Joder, pero fixo de Magneto nas guais de X-Men dos últimos anos. Fixo de Magneto. Hostia, aquí colleste peliculón. De quen fai Michael Fassbender? É un grego random, é un espartano random, porque fai un papel moi secundario. Sí, Sí, okay. E ten melena, entón tampouco Quixo canto, yo non. No, No, ese no, pero Fassbender é o que se lanza cando lle din, nostras flechas escurecerán el sol, tal. É o que lle corta o brazo a ese tío. Que se lanza aí. Pues non cheguemos ao sol. Non tiño ni idea. É el quen di eso. É el quen di o da sombra. Vale, pues para min un dos momentos épicos é cando che narra como se cría un neno espartano no medio da rúa e que para ser un espartano de bien tens que matar un lobo. Eu vendo o neno matando un lobo digo, pois dicíamos que das castolas salían con pistolas, pero que joder, os gregos espartanos matando bichos. Sabes outra cousa de 300 para min? Que para min marca a época de definitivo desmadre das películas de parodia, porque ten casi 300 que das peores películas paródicas Que horror, tío. que as que me enfrenté. Só non fai gracia o momento no que se pintan os músculos como Sí, nada, esa é malísima, tío. Mira que a min eu son de pelis de parodia, a min fanme gracia. Sí, pero é que esa marca ao momento de decadencia do xénero. Hai outra cousa que fai a gracia desta peli é o momento de non dan andado ben porque están pisando cadáveres dos seus compañeiros e vamos a sacar criaturas chungas que trouxemos do zoo para loitar. Que diste, vale, que non tiñas época para ter tanto. Pero agora falamos de 300 ou de case 300. É normal. E cando están os ogretes de Warhammer Fantasy, porque son ogretes de Warhammer Fantasy decapitando xente, E que a min todo eso... E o gordo con cuchilla en un brazo. claro, o ogrete de Warhammer Fantasy. É que, pois, a min todo eso é o que máis me gusta da peli, tío, porque eu entendo que non pretende ser histórica en ningún momento, que é como unha aproximación. Sí, é unha atracción. Excepto que todo o extremo centro peninsular toma esa película como histórica. Que é o problema? Todas as películas que ensalcen a masculinidade tradicional e o nacionalismo, digamos, E o rollo de os persas son malísimos. van ser sensibles deste tipo de... Que a min tamén unha cousa... 300 trouxonos 300 en origen dun imperio, non sei se te acordo. Ostras, Eu acordo de ver esa peli contigo no cine. no cine que eu matei a rir Un cabalo submarino, eh? co a escena de ten un arma secreta e era un cabal
e a escena de foder con Eva Green. As cesos do fútbol con Eva Green, eso foi unha escena moi rechamante da película. A mí gustaría preguntar aquí claro, a esgrima, por suposto que non é nada que se achegue a ningún tipo de real, e máis, de feito, hai moita coña que se lle fai a 300, porque hai esta parte que mencionou antes Foucault de non podes pelexar connosco porque non loitamos en falanxe, levantamos o escudo para proteger o outro. Cara, lle vais levantar nada, o que facedes é correr, pegar chimpos, claro, non hai ningún tipo de formación. Entendo que non busca eso, pero a mí o que me chama a atención moito é as espadas, os cascos e os escudos. Eso é algún tipo de... Quer decir, eso está ben? Eso é algo... No, a espada que utilizan en 300 non te sabría decir se é correcta ou non, pero os cascos e os escudos moitas veces temos que ter en conta que hai moitos filtros no que estamos vendo, e un dos filtros que está pasando por aquí son as pelis clásicas de romanos. É dicir, moitas veces cando vemos Como un casco con cornos dos vikingos. por exemplo, claro, cando vemos os cascos que decimos, é un casco grego, moitas veces é un filtro romano das pelis de Hollywood clásicas, o sea, é dicir, tampouco teño algo exacto para contestarche firmemente esta pregunta, pero é unha cousa que temos que valorar sempre. Hai un videoxogo, vamos salir un momento da temática, hai un videoxogo que se chama Total War Troya, que ese videoxogo, unha das mellores cousas que teñe que as armaduras e armas que vades a ver están inspiradas nas armaduras e armas orixinais e non teñen nada, absolutamente nada que ver co que estamos acostumbrados. Nos estamos acostumbrados a armadura grega, pois ese pectoral, no, que marca os abdominales. Bueno, esa armadura é unha armadura renacentista. Vale, os renacentistas, nese momento de Grecia e Roma son lo mejor, empezan a facer as armaduras imitando o seu concepto das estatuas gregas. Entón empezan a facerse armaduras cos abdominales. Como eran as armaduras gregas? As armaduras gregas primeiro eran de cobre, vale, ou de bronce, e basicamente a armadura grega, para que vos fagades unha idea, o máis semellante a poñedes un tonel. Ostras. Sí, Como nos combis cada que dabas na ruína no casino, aí salías con... Unha armadura grega, pensade que son tiras de bronce atadas a unha outra que te chegan desde o pescozo hasta os pés. Para ser a mobilidade xusta, Daniel. Loitas con os... Non o sei, non podo decir canta mobilidade teñen, porque estamos falando de algo que eu non puiden probar, pero sempre decimos que as armaduras medievales penalizaban moito o movimento e non para nada, non penalizan para nada o movimento. Entonces eu non podo falar de como serían esas armaduras. Ahora, si as usaban, que tampouco estou basando en moitos dedos, vale, para decir que as usaban, se as usaban era porque funcionaban. A xente non é tonta, normalmente utiliza o que é efectivo, o que lle deixa moverse e o que lle deixa matar, cando falamos de guerra. Os escudos moitas veces que os vemos de metal non son de metal, habitualmente os escudos son de coiro ou de pel, de madeira como moito. Bueno, non son especialista nesta época, pero non vos fiedes nunca dunha ferramenta. Pois imos continuar con estas espadas do cine clásico, e xa que vimos de falar de 300 e de 302 e de 300 A amenaza fantasma do León de Esparta, creo que era, non, a precuela. Pois vamos falar agora doutra peli que nos trae Aldán, que tamén é bastante clásica ao seu xeito. Sí, de feito, moitas das cousas que comentei na anterior poderíanse comentar tamén tranquilamente nesta. Vos falar desa película na que, bueno, por culpa de que unha deusa pon un xogo de adivinar quen a máis guapa, gaña Afrodita, e entón Afrodita lle dá ao tal francés unha moza en pago, e por culpa diso, pois de repente todos os helenos viaxan hasta as costas asiáticas para darse de golpes cunha pobre cidade que nada tiña que cortar o bacalao. Vou falar de Troya de Brad Pitt, e digo da Brad Pitt porque a verdade é que decides que eu veño aquí a falar do que sei e busquei menos datos que buscacheles vos, non sei de que ano é a peli, nin de quen é o director. Eu só sei que de pequeno esta peli gustoume moito, de maior volvín a ver e non me gustou tanto.
Bueno, conta a historia do asedio de Troia, conta a historia que xa todos nos sabemos, pouco máis hai que decir, entra en certos detalles que poden estar máis ou menos acertados. A min me interesa esta película para falar non tanto da esgrima, sino da intención da esgrima. As ferramentas que utilizan non son as máis adecuadas a nivel histórico, pero bueno, como película de fantasía podería valer. A esgrima para min non é interesante porque fan cuestións que se ven a lanza, o escudo ou a espada que utilizan permite facelo, non son as máis óptimas que poderían estar facendo. Para min isto é moi importante, eu entendo que o personaxe quere sobrevivir, entón facer calquer cousa que o personaxe non o faga sobrevivir e que outro non o mata porque non lle apetece, esa armadura de guión. Pero hai unha cousa moi interesante, que hai unha entrevista que se lle fixeron a Brad Pitt e o actor de Héctor falando do duelo que teñen, donde falan pois que hubo momentos nos que se golpeaban entre eles e venden eso como somos los actores máis machos de todo el macho men. E a min toda esa entrevista onde falaban pois das virtudes, ¿no?, que teñen de combatir e de darse de verdade e llevarse esos golpes, me parecía unha oda a felicitarse por transgredir dereitos dos traballadores. Porque, hombre, ti eres un actor que vas a traballar, tes unha secuencia de combate e te golpeas. É o mítico de non collín unha semana de vacacións en 10 anos, xefe? Claro, é como, pois, nin ben por facer as cousas mal. O sea, hai unha entrevista facendeándose de que non son capaces de facer unha coreografía. Hostiámonos de verdad. Hai unha entrevista na que din que apostaban a ver que levaba máis golpes. Sí, esa. E ademais, que cada vez que lle daba outro golpe, o metían nun tarrito. E como, é que o mellor non estás usando ben as cousas. O mellor non tes a un coreógrafo con 2 dedos de frente que lle diga ao director, isto é unha locura. O mellor sobrenlles os cartos tamén, porque eu estive metendo $100 nun tarrito cada vez que me daba unha hostia. Bueno, en fin. Chupitos e acabas borracho. Juanito griego. Nesta versión do asedio de Troia, que teño que decir que ahora, buscando referentes de cando era pequeno, o mellor a volve a ver e non, pero me gustou bastante máis a versión da Odisea, da clásica da Odisea. Bueno, é unha peli que se pode volver a ver para ver, pues, por exemplo, o avión pasando polo aire ou o reloxo que levaban debaixo da manga. Para eso está ben, está divertido. A min o que me decepciona un poquinho desa película é que ti antes comentabas precisamente o xuízo de Paris, todo o rollo, pero que na película pasáronse todo eso polo forro. Decidieron quitar toda a parte mitolóxica, excepto o da nai de Aquiles. Sí, o sea, é unha elección, o sea, é unha pasada de sesgos escollendo o que a eles les interesa e, de novo, é unha película de exaltación masculina donde todo rasgo homoerótico e acción dramática homoerótica é eliminada. É dicir, el tema de quero matar a Héctor porque asesinou o meu amante, es que era mi primo. Ok. Pero entre xenas dramáticas. Sí. Ademais, ten unha cousa curiosa que bueno, agora mesmo non estou seguro de se na Ilíada ou se na Odisea, pero quero dicir, o que intervén aí para que non se mate a... bueno, foisemo o nome dos personaxes, pero quero dicir, Héctor provoca un conflicto nesta peli porque intervén nun duelo. Quero dicir, el intervén nun duelo no que non ten que intervir. Aí é como que caen deshonra por facer iso, que é algo que supónse que está fora de personaxe con Héctor. Isto, polo visto, é porque no texto original o que intervén é un deus. E aquí, claro, non querían meter cousas sobrenaturais na película. Entón, pois co faga este señor que está por aquí. Mou, por exemplo. Sí, para min eso, pois, quítalle moita nobreza ao personaxe de Héctor, non? Sí. Para min hai un dos meus personaxes da película é Ajax, pero tamén porque nese momento eu estaba xogando o Age of Mythology e, claro, aí Ajax é un dos personaxes principales do videoxogo, me gustaba en corazoncito con Ajax para o resto da vida. Sabes o que boto de menos nesta película? Que a min eu tamén sempre digo que non me gustou demasiado, que me parece moi baleira, e sigo pensando que unha película así como O Señor dos Anéis, que é un poquinho anterior, para mí unha película que está como cargada de épica, esta vexo aquí o intenta, pero que non lle sal,
Pero, sin embargo, a última vez que vin, que foi fará un par de anos, gustoume un pouco máis que a anterior vez, tamén porque vina facendo doblete con Alexandre Magno de Librestone, entón ao lado de Alexandre Magno de Librestone, esta era espectacular. E boto de menos esta película unha secuela. E vou explicar, boto de menos esta película unha secuela porque encantaríame ver a Odisea protagonizada por Sean Penn, que foi o que nos prometen pero non nos dan, basicamente. Tamén hai unha promesa da Eneida, porque aparece Eneas un momento, Agora non falar isto de bótame 10 anos nunha isla sen morrer. Pero sabes que pasa? Que o personaje non morre. Por eso non fixeron a secuela. Pero esa é para min é a traxedia desa película, que non ten a secuela que eu quería ver. morre entre os cabos. Bueno, como vemos que de Troia non hai moito máis que exprimir realmente, vamos pasar aquí a outra medio peplum que nos ten aquí o amigo Fer. Sí, bueno, bueno, a xente que nos estuvera escoitando xa verá que a min o que me mola destas cousas é moito máis cando se tiran cara ao fantástico, non? De, como que contei antes de 300, o que comentaba agora de, joder, que pena non meter aquí un deus, non? Unha guerra de Troya, non así. Así que vou falar de Jasón e los Argonautas. Esqueletos ochenteros. Eso é, ochenteros non, moi anteriores. Pero están tan ben feitos que parecen dos 80, efectivamente. Porque esta é unha película do ano 1963. Dos 60? 1963. O que pasa é que ten... Que ben se conservan os esqueletos nos 80. Ten uns efectos especiais feitos por unha eminencia nos efectos especiais tradicionais que era Harryhausen. Que morreu. Que acaba de irse para outro bar. Que hora é un esqueleto ochentero? Eso é. Esta película trata de bueno, pois Jasón vai ser rei dunha das polis gregas, pero ten un lío con un usurpador. Total, que engánano dicíndolle que o usurpador estará disposto a devolverlle o trono si ele é capaz de traerlle o vellocino douro. O vellocino douro é un elemento... sí, é a pel dun año, non? É o MacGuffin máis random da historia da cultura clásica. Sí, pero eu vin isto, eu para empezar decía que carallo é un vellocino, non? Sí. E despois o tema de que resulta que non o inventan na peli, que é unha cousa da cultura grega, é unha especie de obxecto mitolóxico da cultura grega. A pedra filosofal dos gregos. Que está na Cólquida, que é outro sitio que sempre preguntei que hostias era a Cólquida. Entón Jasón fai unha cousa que me mola a mí moito nas pelis que... Colle un machete. Como nas pelis de Rambo que está aí forxando armas, igual. Unha cousa que me mola moito que é facer un Dream Team. Son o Fabich. Ai, bin. É facer un Dream Team. Xuntos argonautas. Vai xuntando a todos os heróis gregos, a Hércules, a Ulises, a non sei que máis. Non son os argonautas, son The Argonauts. E aí os leva a todos na nave Argos, daí o tema. Pero fixeron unha peli propia para cada uno, que ao final aparecía Jasón dicindo teste que unido ao meu grupo. A iniciativa Argonauta. Jasón era negro e levaba un parche no ollo. E por aí van enfrontarse, bueno, pois a monstros da mitoloxía grega de... Espera. Monta un equipo para ir a roubar un chisme de ouro. Isto seguro que non é unha precuela de Ocean's Eleven. Outra peli da Dream Team, son moito... Podían fazer un capítulo. Xente recollida polo camiño para fazer algo. Son o camineros. E falamos dos esqueletos, pero o dragón está moi ben. Sí que está. O único que máis falla mellor é o xigante. Ai, agora non o teño na cabeza, non me lembro. Xigante é moi da que falabas ti antes da Troia Bella, chamémosle así, que salía o tipo con un ollo xor. O cíclope. Sí. Pero... E decía, quen se fodeu o ollo? Non foi nade. Non foi nade. Pero o dos esqueletos, que tanto falamos, isto é porque hai un momento no clímax da película no que pois un feiticeiro pois revive a un exército de non mortos, non? Entón saen de debaixo da terra uns esqueletos armados con espadas e escudos, e Jasón e os homes que lle quedan vivos para entón pois ten que os gregos isto de o R máis os tipos que quedan. Para unha película do 63 ver como se enfrontan eses esqueletos, a verdade é que é moi impresionante. Evidentemente velos a día de hoxe e diste, bueno, a ver, vaya marionetacas, non? Pero moi guai, porque ata
saen da terra e ves a terra que se revolve cando saen eles, non sei, a verdade. Si o comparas con La Momia 3, el ejército de terracota, prefiro esqueletos. Sí, eu tamén, Non existe a momia 3. nunca se filmou. Entón eso, pois eu non, evidentemente non chego a preguntar que tal a esgrima dos esqueletos, pero bueno, Que opinar da esgrima dos esqueletos? Pois non lembro a película tan nítidamente, vina hai moito tempo xa, pero bueno, anímome a augurar que fixeron e que puideron co que tiñen. hai que dicir que os esqueletos pelexan cun estilo que eu, sen coñecer moito disto, figúrome que é como unha persoa normal. Eles non non teñen ningún tipo de vantaxe porque, eu que sei, digo eu que se eres un esqueleto che dará un pouco máis... Que non me lembro se te cargabas o esqueleto recompóñase O esqueleto, basicamente o esqueleto quedaba dese esqueleto. Eu creo que non, eu creo que morrían. o esqueleto cos espazos intercostais ten moito máis sitio para que non lle deas un espadazo. É o que iba a decir eu, de que para que te vas proteger das estocadas, non? Ao final, se total, igual ata... Todos sabemos que non morto ten reducción de daño punto importante. Eso é. Pois algo máis que dicir desta Xasón e os Argonautas que non ten nada que ver con Viernes 13, non? Este é un spin-off. Bueno, a historia original termina moi ao Viernes 13. Non sei se sabedes como termina, como é a volta de Xasón no barco. Aí non me, pois a verdade é que non me conté. Bueno, non sei, creo que na película non sale, pero no mito original a muller coa que namora Xasón na viaxe, non me sale agora o nome, a gran asesina do mundo grego que lle colgaron ese inxusto pendón. Bueno, non me sale o nome, pero basicamente marchan no barco e o rei da Cólquide os persigue porque lle roubaron o mellocino e entonces a namorada de Xasón descuartiza a su irmán e tira os restos ao mar para que o seu pai os teña que ir recollendo para poder enterralo con todos os restos xuntos. Moi ben. Así que Viernes 13 por aí al... Pensei que ibas a decir tiro para que veñan os jugos. No, xa fai el chollo de... Bueno, vamos a acabar este repaso polo cine clásico bueno, non que ser redundante, pero cun auténtico clásico tamén peliculón deses que sempre que botaban por televisión española no 90 e pico pola tarde quedaba a velo. Ainda votaron esta Semana Santa. Como é, atención, wait for it, ven o chiste, Paco, dos que che gustan a ti, como é... Espartaco é unha película de Stanley Kubrick, creo que do ano 62, falo de memoria, está protagonizada por Kirk Douglas, señor do que volveremos falar hoxe, señor do que falei no anterior episodio, senón... Probablemente o mes que ven por falar de... Sí, porque sempre Kirk Douglas é un tío que sempre había unha peli para falar dele, é espectacular. Este é a máis mítica, a ver, porque esta é iba a dicir Xanxo Quintana. Espartaco, o esclavo tracio que foi esclavizado, valga a redundancia, polos romanos, que foi obrigado a combater no domus, se chamaba de Batiato, ou non o cantante, non, un larista que había aí en Rávena ou por aí, non era Roma, acórdome, na que obliga a gladiadores de todas as partes do imperio de fora a combater entre eles por cartos, é dicir, unha especie de escola de gladiadores, de escola barra mercado, porque realmente os tipos non están aí aprendendo a loitar, simplemente son unha mercadoría que aí se entrena para despois ir a Semana Verde de Silleda dos gladiadores. Exactamente, en vez de bois hai vacas, hai loitadores. Ben, pois nesta película ninguén spoileo, se digo que o odio e a conciencia de clase que se forxará en Espartaco e os seus compañeiros na casa do señor lanista este de Batiato será o que os levará a unha insurrección violentísima, masiva por toda a Península Itálica, na que os esclavos se rebelarán contra a República, daquela era ainda República Romana. De feito, se non recordo mal, Xulio César, que daquela era un general ou era un membro do exército destacado, pero que non era evidentemente nin dictador, nin nada polo estilo que chegou a ser despois, é un dos que, non me acordo se na película aparece, pero sí que históricamente tomou parte na represión da rebelión de Espartaco. Subo o precio da madeira por algo en concreto. Bueno, pois esta película realmente non ten moito que ver ca esgrima entendida como duelos individuais, en que hai varias escenas de batalla, pero sí que hai, sin embargo,
por eso queríamos comentar un poquinho con Aldán, sí que hai varias escenas de loita entre gladiadores, nun espazo acoutado, nun duelo, digamos, clásico, con armas moi distintas, porque unha cousa que sempre me chamou moito a atención, non sei se é así históricamente ou non, das pelis de gladiadores, é que tamén pasa en Gladiator, que o armamento é super ecléctico, porque a ti danche un pincho por uno e o teu amigo ten un tridente, ou movidas así. Unha no que veñen as naranxas. Unha rediña. É como en Battle Royale, un leva unha pistola e outro leva unha sartén. Sí, a mí me pareceu moi interesante porque esta película e esta secuencia en concreto dá para falar moito sobre a esgrima de gladiadores en concreto. Vaya por diante que non son, de novo, un experto neste momento nin neste tema, pero aquí vou a dividir rapidamente o análisis en tres partes. Vamos a falar de material, vamos a falar de interpretación e vamos a falar de realidade histórica, ¿no? No apartado de interpretación, que é o primeiro que quero tocar, están representando, por lo menos da a sensación que están representando a un gladiador inexperto contra un gladiador experto. Eso estaría fantásticamente ben representado se o gladiador experto parecese un gladiador experto. Non o parece para nada. Parece que están os dous gladiadores ao mesmo nivel e a sensación que dá a montaxe, a posta en escena, é que fan ver que un deles non sabe. O sea, estamos vendo que fan, vale? Que é unha cousa horrible cando pasa en escena ou nunha película, ser consciente de que están intentando facer algo que non son capaces e que estamos notando, ¿no? Estamos vendo. Dito eso, deixando a interpretación ahora de lado, que sería o máis alentable que teño que decir, hai un erro, hai máis de un erro nas ferramentas que levan, vale? Pero o erro máis grande para min e que vexo sempre representado é que o gladiador do tridente e a rede lle faltan os pesos. Pois nunca vos preguntases como cojones, que carallo fai aí esa rede? Por que hostias teñen os gladiadores unha rede? Para que sirve eso? Bueno, a rede está contrapesada, é dicir, ao final da rede, toda o borde da rede leva uns chumbos. Por lo tanto, tú non queres recibir a rede, porque o que pode pasar, o que vai a facer o gladiador da rede, que ten moito máis alcance coa rede que o tridente, é darche un hostiazo con eses pesos. Que tamén vai a intentar facer? Botarse a rede encima. Si se bota unha rede encima, claro, joder, botan a rede encima, por que non a quites? Porque ten uns pesos. No momento en que te non tanto inmobilizado de todo, pero vai se dar bastante máis problema de quitada que se fora unha rede normal. E o outro ten un tridente. E tesas máis ocupadas, que estás armado. Claro. Entonces, vai co tridente e a rede. Vai co tridente e rede. Entonces, ese é un dos grandes problemas que ten sempre a representación do gladiador da rede, que falta ese contrapeso, que é un dos alicerces básicos que ten esa figura. E deixando o material, porque despois podemos ver que Kirk leva unha especie de coitelo cun gargamán moi complexo. Non sei hasta que punto esa sería unha arma correcta. Creo que está representando unha arma correcta, pero non chega a ser a arma correcta. Deixando de lado o material, falando da realidade histórica, sempre concebimos a batalla entre gladiadores entre dúas personas que se queren matar e para nada. Os gladiadores son actores. Vale, os gladiadores son o que a día de hoxe vemos na WWE, o sea, é espectáculo. Se están pegando de verdad. Volaba que colleran sillas, podías espetar na par. Bueno, eso non o facían, pero facían, tenían o seu propio código e había as mismas historias que podemos ver en o WWE de es que me robaste el cinturón, entonces pasaré por debajo del cuadrilátero mientras estás peleando con... Eso... Me iré con tu mujer. Claro, pero os gladiadores tienen ese drama de... Estaba guionizado eso. Estaba completamente... A ver, habría secuencias nas que no, pero de volta, igual que no WWE. No WWE hai combates que están guionizados e combates que son máis libres. Hai combates que son máis improvisados que outros, pero en xeral é algo que a nivel macro sabes o que vai a pasar. E entón os gladiadores, pois, para empezar, non buscaban matarse, buscaban cortar en lugares que o público poidese ver. Un gladiador non iba a cortar a outro no peito, iban a cortarse na espalda, porque é onde o público pode ver que hai sangre, e sobre todo onde o golpe, onde o corte é menos lesivo. Vale? Claro. Hai órganos vitais na espalda. Claro, eles había un entrenamento precisamente para evitar esas zonas. E
Pero eu iba a decir que ainda así eso tiña que ser moi problemático, non? Naquela época, porque nunha época onde a sepsis, Bueno, quero decir, este tipo de rollos de infeccións e todo. E non lle pedías despois ao gladiador que che fixe a ferida que che mexara na espalda. No, se botaron un lingotazo de whisky. sempre comentamos eso, pero logo vemos, por exemplo, que os vikingos facían ciruxía de abrir o brazo, ver que estaba roto, poñerlle unha plancha de cobre ao redor e volver a cerralo, e esa persona volvía a recuperar o uso do brazo. Temos constancia de eso. Estamos falando de que os... A botánica tamén sería coñecida. Sí, e os exipcios facían intervencións dentais. Quero dicir, moitas veces pensamos na época antiga como esa época complexa onde podías morrer dunha pequena ferida. Eu creo que non era tan así. Que pasa? Que había xente logo moi cabrona, vale? Recordemos que moitas veces os arqueros clavaban as flechas antes de disparar na súa propia merda. Aí sí que ven a sepsis. Xa. Pero nun ámbito profesional como é do gladiador, eu creo que non habría eses problemas, porque xa estarían preparados para acabas o combate, xa tes o galeno de turno, ou como se chamase na época romana, que non o sei, xa teria esa persona de turno encargada de limpiar, higienizar, etc. E logo, facendo referencia ao que decías ti, ¿no? De esas armas diferentes, en realidade, os cruces estaban diseñados. É dicir, a ti non se daban unha ferramenta calquera, non. Tías unhas proteccións e unhas armas asignadas a un rol. E ese rol se enfrentaba a outros roles. Por exemplo, o da rede e o tridente, que normalmente levaba un casco cerrado, vale? Se enfrentaba, creo, aquí pode estar metendo a pata, se enfrentaba ao que levaba escudo de lexionario e unha espada que facía como unha especie de V, vale? E que ese levaba un facial aberto e un brazo... Cousa de ferro no brazo. No, acolchado. Colchado. Pero non sei se era o brazo do escudo ou o brazo da espada. Pero tiñan eses cruces diseñados. Básicamente, cando pensemos en gladiadores, temos que pensar en WWE. E ahora que digo isto, Roma durou moito tempo, os gladiadores duraron moito tempo, e no teatro romano houve un momento histórico no que se mataba xente de verdad. Sí, no, estaba pensando que tamén o de encher Máquinas. o de encher os circos de auga e peleas navais, efectivamente. en función de tamén da situación xeográfica na que estuveras, os combates terían máis incrementados. É unha cousa que a Creo min, que J.J. Abrams non naceu na antiga Roma. é unha cousa que a min costa moitísimo visualizar. Cando me vin que sí, que o Circo Máximo se inundaba e había como... A piscina moi grande. A ver, isto é moitísimo imaginano, tío. Tens que estar ao lado do mar ou un río moi grande. Bueno, os romanos son moi famosos por ver grandes masas de auga. Sí, a outro. Pero bueno, a mí me parece moi interesante esta película porque nada do que vemos reproduce o que debía de ser unha loita de gladiadores. Bueno, a pesar do cal, por a miña parte, pulgar para arriba con Espartaco, que me Sempre parece... me de Espartaco, así rapidamente. Que hai escenas nas que están falando así como unha asamblea de escravos e tal, e como ainda veñen moi do... Vamos a votar si se vota. No, como ainda veñen moi do teatro, ves que hai xer destas que disparar para pasar por detrás, como que van para o mercado levando cousas, volven levando outras cousas, mentre a prensa falando. Antes de acabar de falar dela, hai un detalle que me acordou cando dixetes que había unha parte sin doblar na 360 en Espartaco e unha parte doblada moi posteriormente porque é un diálogo entre un personaxe romano e o seu esclavo que implícitamente ten unha carga homoerótica moi forte e que beso para o traductor do seu momento no ano 62 en España foi moi forte e quitado do corte español. Entón, nas versións que se emitiron máis tarde, xa nos anos 90, 2000, dobladas en España, esa escena estaba doblada por actores distintos. Eso pasa. Entón, é como un momento no que as voces dos personaxes cambian, teñen un diálogo hiper subido de tono e despois continúa o resto da Eso película. pasa no nome da Rosa cando foden tamén. Cando foden ca rapacilla. O nome da Rosa é un libro que lle gusta moito a Sí. Ainda así, ainda que digas que non reflicte tan ben ou de forma tan fidedigna o mundo dos gladiadores, eu sí que recordo a peli precisamente o momento no que se van a enfrontar as lexións romanas e eles mesmos discuten no campamento dicindo, oístes que non somos, eles mesmos recoñecen de non somos loitadores de exhibición, non somos soldados, non temos nin puta idea de como loitar unha batalla, en verdade, non? Aquí, eu claro que... Que quede bonito, pero... Ese detalle está interesante. Está guai, eu non estou dicindo que sexa un erro nin que sexa unha grande licencia. Ao final é o que digo sempre, seguramente fixeron o que puderon co que tiñan nese momento
y ese detalle que te comentas, é certo que está, e está moi interesante que o metan. Sería guai que se vise, que non só dixeran, sino que por algo que se vise tamén. Pero bueno, como digo, o que mellor puderon facer no momento que puderon. Para loitar ben necesitarán ter público, non? Que vanden ali a xente a aplaudir. Claro. Así como loitan ben os esclavos. Esta peli é moi de botala en Semana Santa, Sí. non, pero eu creo que é porque a confunden con Ben-Hur. Sí, Porque Pero a ausencia de Dios. Porque esta non é religiosa. Claro. Pero se non ten que ir dentro da trama, non ten semana. No, pero en Semana Santa non fa falta que ser religiosa. Ten que haber romanos. Se é romano, xa é unha peli para Semana Santa. Vale. Da igual de que vai. Pero non, pues, Que podes poñer en Semana Santa a caída do Imperio Romano e poder poñer en Semana Santa tranquilamente tamén. Pompeya. A de Lucas, da película. Madre de Cristo. Bueno, vamos a abandonar as procelosas augas do Mediterráneo para vamos cambiar de época tamén, vamos a movernos cara ao futuro, non moito tempo, 200, 300, 400, 500 anos se cadra, e vamos a empezar a falar de cine medieval, de cine que seguramente sexa o tipo de esgrima, o tipo de espada que máis, unha época que máis asociemos, non, a este concepto, a idea de espada. Entón, vamos continuar, se te parece, contigo, Aldán, porque creo que nos traes unha película que eu non vin, teño moitas ganas e tú teño moito interés en ver cal é a tua opinión sobre a mesma. Ben, pois, nada, a película que traio Northman, que podríamos chamar tamén Hamlet e sirve. Northman, bueno, non considero que isto sexa un spoiler, literalmente a historia de Hamlet, pero ambientada donde ten que estar ambientada, nunha época de vikingos. Teño que decir que me deu moito a pena ver esta peli porque eu, entre outras moitas cousas, pois teño por aí algúns guións perdidos e un guión que no que estaba traballando eran Hamlet ambientada en época de vikingos. Xa non o podo facer porque xa o fixeron. Espera de 5 anos a que todo o mundo olvida a película. Sí. Teño que dicir que esta película empeza con unha cousa moi guai para min, que é Podesme matar, eu pensaba que Hamlet xa estaba ambientada na época de vikingos. No, é de Dinamarca, pero non é, o sea, é cando xa son cristiáns, de todo o rollo. No. Pero Quero dicir, non ten que ver. normalmente Hamlet cando se ve representada Hamlet, sí, está ambientada en épocas dos vikingos e hai castelos de pedra e hai nobles que parecen nobles anglosajóns, porque quero dicir, cando Shakespeare crea as súas pezas, aínda que fala de feitos pasados, a ambienta no seu momento histórico. Entonces, sempre que vemos a Hamlet representada, está ambientada no momento histórico, ¿no? Hamlet, si ambientamos no momento en que Shakespeare pretende ambientala, estaríamos falando do alto medievo, pues aproximadamente século VIII, século IX. O mío estou metendo a pata dicindo isto, pero é o que teño ahora mismo na miña cabeza. Entonces, claro, que aparecería aí? Pois aí aparecerían os salóns vikingos que temos acostumbrados a nosa mente, ¿no? Época do Beowulf e todo eso. Claro, sería da época donde se contaban as sagas de Beowulf, non da época de Beowulf, vale? Sino da época donde se contaban esas sagas. O máis interesante que para min da peli, cando empeza, é ver o colorido da Idade Media. Vale, sempre que falamos da Idade Media pensamos en esas ropas marrones ou oscuras, grisáceas. Do primeiro que vemos nesta película é a un rapaz cun sombreiro, non sei se era vermello e unha capa amarela, ou ao revés, unha capa vermella e un sombreiro Algo me amarelo. chamaba moita atención, pero non me acordo exactamente. Pero que é correcto históricamente. Que esa é un cromatismo correcto históricamente para a época que se está para a época que se está traballando. A película ten unha mestura entre fantasía e realidade moi interesante e me parece unha moi boa adaptación de Hamlet. Recomendo moitísimo que vexades esta película. Ide pensando que non é... Mellor que o Rei León en canto a adaptación de Hamlet. Sí, mellor que o Rei León en canto a adaptación de Hamlet, pero vos recomendo que non vayades pensando en vikingos, que vayades pensando en ver unha obra poética. Porque é o que é? É poesía, vale? Non é pois eso, un rollo motero desenfadado de vikingos. Sí, a mí non me gustou a película porque xo estive ca expectativa de ver vikingos facendo cousas de vikingos. Pero non será como Valhalla Rising, que che vendían como unha película de vikingos desenfadados e acabou sendo unha cousa moi rara, non sei se vistes. Non vi esa película. Alguén viu Valhalla Rising? No. Valhalla Rising é unha peli de o que sale un Rogue One que fai de pai da chica, que é un mítico actor tamén danés ou nórdico, Mikkelsen, que era o malo en Casino Royale. Pois é un esclavo vikingo que obligan a loitar en combates hiperviolentos. Isto non é o castelao malvado de... Sí, o castelao malvado de Indiana Jones, exactamente.
Pois, desa película tamén vendíanche un tipo que no tráiler era todo hostias e despois na película hai 2 minutos de hostias contados e o resto é onírico todo. É que ese é o tema. A película en España, o tráiler, vendeuse como Vikingos la película. Vikingos entrando en pueblos, Claro. arrasando, roubando igrexas, matando mulleres. E no, a película é unha peza poética sobre que é realidade e que é ficción, sobre a venganza, e basicamente é Hamlet. Super simbólico todo o Sí, sí, moi simbólica. Super bonitas todo o rato, pero non... E a película que hubiera críticas porque hai unha valquiria con aparato dental ou No, son escaldificacións propias que conservamos nos restos de algunhas persoas desa época. Non é un aparato moderno, son un elemento de beleza que se facía a xente nesa época, como pode ser Sí, o lo que se fai como pode ser as xoias modernas que se están poñendo ahora a xente nos dentes, pues, o mismo pero de carácter histórico. A película, pese a xogar neste mundo onírico e no, que por certo é moi interesante porque colle a oscuridade, o sea, a noite como elemento onírico onde sucede a maxia e o día como un momento onde sucede a realidade. Deixando de lado que oscila entre estes dos mundos, a esgrima non é terrible se obviamos o feito de que non saben usar os escudos. O último duelo que se realizan o fan con espada e escudo, o escudo sobra completamente. Hai algún golpe que vai ao escudo, pero están usando o escudo como si levaran calquera outra cousa, unha xerra na man. Pero o resto de esgrima, pois, desde o meu punto de vista, aceptable. E recomendo moito xa non só pola esgrima, senón pola parte poética que é moi chula da peli. Repite logo o título da peli, por favor. Northman de 2022. Non confundir con Norsemen, que é unha serie de Netflix que está moi ben. É de coña, non? Sí. Esa de coña, está moi ben, moi recomendable de ver tamén. Humor nórdico, humor frío, vale? Non confundir con Nosmen, a película do grupo Nos. Pero moi recomendable, Northman de 2022. Bueno, pois non sei se alguén quere comentar máis algo desta película, senón vamos pasar á seguinte, que creo que nos trae aquí droga. Traigo vos desas que media ría da Arousa en sentido cinematográfico, nos trae aquí. Traigo vos do ano 2018 Robin Hood, forajido, héroe, leyenda. Un dos protagonistas é Jamie Foxx, que o conocedes por facer de Electro en Spider-Man ou Django en Django. Django moderna de Tarantino. Django, sí. E non ha do Cadaleito a obra. Como? Non ha do Cadaleito. Como do Cadaleito? É que en Django non era na que a original o tipo levou Cadaleito. Sí. Entre outras cousas. Pois eso. Bueno, total. Vaya puta merda de aportación. Pois como un Cadaleito. Bueno, total. Esta peli ten... Flipanse e é como se estuveras vendo un shooter con flechas. O sea, estás como vendo un... como decirlo? Como un Medal of Honor a flechazos. Entón, é a historia de Robin Hood, que conocemos todos e que non é un spoiler, de que mandan as cruzadas. Neste caso tamén fai un amigo... Fai un amigo... Non sei como dicir isto sin ser bruto. Fai un amigo negro. Sí, estabas dicindo, non sei como dicir isto sin ser políticamente incorrecto, non? Exacto. Sí, quer decir, poñen a un negro a facer de sarraceno. Sí, de sarraceno. Manco, porque lle cortan a man. E ten nas escenas iniciais ten un momento moi épico porque están como persiguindo outro grupo de arqueros de élite, ¿no? Así, rollo... Como se estuveran en Afganistán ahora con ametralladoras, pero cambiando as ametralladoras por arcos. E os arqueros de élite están, como dicía antes Aldán, metendo en merda as flechas. Por desgracia... Creo que ¿sí? Facían alusión a eso tamén. Pues fíjate. O sea, así como subliminalmente tenemos una manera de que, bueno, que morras. Bueno. Total, que en un momento dado vense como acorralados por estos arqueros de élite sarracenos e un deles colle un foguete de festas, un foguete non, colle unha frecha foguete, sí. Préndelle luma a frecha foguete, tira, e dice, hai que escapar porque van a vir os... Moi chamou. O fogo de artillería, catapultas. O fogo de artillería, sí, pero como se viñeran avións tirándoche... Sí. Tirándoche no futuro, tirándoche torpedos,
Non, hai unhas catapultas gigantes que saben apuntar a xusto onde saiu a frecha foguete. Sí. Joder, frecha foguete. A ver, é que Sí, é sí, tan sí. absurdo, porque se tes un foguete, Vale, non necesitas unha frecha. é unha bengala para indicar a artillería onde ten que Sí, disparar, básicamente, sí. pero eso é un medieval. E chamanlle lanzadores de piedras. Sí. É unha peli super extraña porque mistura. A banda sonora é como se lle quitas a banda sonora a Batman de Nolan, ese bum continuo. Despois ten un rollo que é moi Batman de Nolan de son o señor rico que fai cousas do rico, pero en realidad estou roubando aos ricos, esa doble cara. E despois é como se estuvera nun mundo steampunk, porque todo é moi oscuro, copiaron moito como se estuveran en Moria, pero en Inglaterra, e todos son xente sacando ferro e cousas así. É unha pasada, porque eu esta película teño a impresión de que a vin, pero non me acordo dela. E creo que a confundo ca do Rei Artur. Ese tipo de película. Pero porque creo que a confundo con aquela copia do Rei Artur. Pasei varias escenas, sobre todo a escena inicial da que falei, a escena de adestramento, porque esta peli ten unha escena de adestramento de como lanzar moitas frechas, esquivar frechas, etc., que creo que ao mellor nos podo dicir algo sobre iso. Bueno, a ver, primeiro que quen estivo detrás desta película é un señor que se chama Lars Andersen, coñecido no mundo da arquería por ser un flipado, vale? Non me digas. Todo o que fai Lars Andersen se pode facer. Todo o que fai Lars Andersen temos constancia de que se podía facer, pero Lance Anderson se vende a sí mismo como el mesías de la arquería que descubre el mundo e nin está descubrindo nada, nin é o mesías da arquería, porque está facendo o que é tiro virtuoso, vale? Está pois como en Wanted, está doblando as flechas no aire, que se pode facer, o sea, si tú tes un muro diante lle podes dar un objeto que hai detrás tirando unha flecha, vale? E non por arriba, sí, por un lado. Como Roberto Carlos, ¿no? Sí, está facendo tamén o de coller flechas ao vuelo. Todo eso algo moito que sale nesta película, este tipo de flipadura. E todo eso se pode facer, vale? De feito, cando falan de utilizar coller varias flechas na man que tira, eso é técnica de tiro de repetición mongol, sí. A maneira de tiro é tiro mongol. Hai que decir que por que os sarracenos... Isto non está mal, por que os sarracenos saberían facer tiro mongol? Porque as tribus do que despois conquistou todo o Oriente, o que para non ser todo ese Oriente, tivo contacto cos mongoles, e os mongoles tiñan un arco moi bo, que era o arco recobro mongol, e unha técnica moi depurada, e cando os omeyas entran na Península Ibérica, as tropas árabes utilizan o arco mongol coa técnica de tiro mongol. Entón, que un sarraceno lle poida ensinar a un europeo tiro mongol, correctísimo. Aparte de que seguramente o europeo xa podería saber tiro mongol porque estivemos a hostias cos mongoles. Estásme dicindo que esta peli está moi ben basada. Sí, pero non sabe non llega al pero, non sabe enseñar o ben basado que está. Efectivamente. Pero o pero ven en que o tiro virtuoso se pode facer se tú tes un arco blandito. Vale, un arco de aproximadamente, pues como moito, o mellor 40 libras, non o sei. Os arcos que mostraban nesta película non valían peso. Os arcos que mostraban nesta película valerían para eso. O problema é que se tú queres pegarlle un flechazo a unha persona e que a mate, e esa persona vai a levar algunha peza de armadura, como pode ser un gambesón, que é unha armadura de tela, vas a necesitar un arco de algo máis de 40 libras. Pensade que os arcos de 40 libras era o que lle daban aos chavales para que se divertiran, e un arco de caza de pobre era de 80 libras. E con 80 libras non fas tiro virtuoso. Bueno, pero daquela igual o xabaril levaba armadura grega esta, que era como un bocoi, ¿no? Entón, pode ser que incluso este mellor basado do que pensemos, porque Robin Hood non quixera matar a nadie. Ojalá fose eso. Si fose eso, de verdad que me gustaría tanto esa peli, pero no. Tristemente no. No, é unha peli que, pese a estar dicindo cousas que non están mal, non hai por onde collela, para min. Non hai por onde collela por ningún sitio. E a min hai unha cousa que me reventa, que nesta peli fan, e que todo mundo fai, que el arco medieval europeo, el longbow inglés non vale para nada, es un leño. O longbow inglés demostrou ser moi útil nas guerras e é un arco que fai un tiro moi potente a 100 metros e moi estable.
non che vale para o que fai un arco mongol, pero que con arco mongol estamos falando de un arco de 80, 90 libras, cun arco de guerra inglés estamos falando de 180, casi 200 libras, eso casi perfora unha coraza. Son cousas diferentes. Calquera persoa que mereza o meu respeto, é dicir, calquera persoa que se acabase o Age of Empires 2 recordará que na campaña de Xoana de Arco os arqueiros de tiro longo ingleses eran o peor pesadelo e a cousa máis cabrona, horrible e asesina que te podías atopar nese puñetero xogo. A mí gustaría comentar que é unha cousa que é verdade que pasa en todas as películas, que as películas fanse un pouco pensar que para que carallo levaba armadura a xente, se non paran nada. Non? De que, empezando polas frechas, que a xente leva armaduras e disparan un frechazo e atravesan a armadura de placas, non? Claro, isto non pasaría. Claro, o sea, un tiro dun frechazo sobre unha armadura non perfora. Ahora, un tiro de longbow a menos de 100 metros nun pectoral de placa é o equivalente a que cun chaleco antibalas te peguen un escopetazo no peito. Vanche perforar e te vai a chegar a bala? No. Vaiche desfacer os órganos internos? Puede. Non se sabe, depende de onde che dé, como che dé, con canta forza e onde estes tú e de que calidade é esa túa coraza. Porque esta é outra cousa. É de acero, é de ferro dulce, canto te gastaches nesa coraza? E roubaches a alguén? Te podes asegurar de que non perfore? Bueno, aí hai moitos matices que habría que discutir, pero ningunha arma era perfecta, as armaduras funcionaban, pero cada arma ten unha funcionalidade específica, ¿no? Entonces, decir que unha cousa que se usaba e se usou moito é unha mierda, moi valiente eres para decir eso, ¿no? Sobre todo se usou moito. Claro. Se non desbotaría. Claro. Iba a decir outra cosa, non me acordo que era. Sería unha mentira. Bueno, a peli está tan mala que podemos pasar a seguinte. Bueno, pois vou comentar rapidamente unha película que a verdade é que agora vendo do que estivemos falando tiña moito máis sentido que fora despois da que comentou Aldán, porque vou falar de outra peli de Kirk Douglas, hoxe teño especial fixación con el, que é Os Vikingos, de Richard Fleischer, 1958. Buah, é de que vai? Pois mira, é Hamlet. Isto é un tío que ten un quiosco en Castellón e empezan a vir as suecas No, perdón. Bueno, é a típica historia de... É o patiño feo. É o patiño feo esta película. Porque é a mítica historia de unha persoa criada nun entorno que non é o del e que en última instancia se revela que non ten nada, quero dicir, esa diferencia xenética, porque o entorno é o mismo, fai que sexa completamente diferente a proxeni que en teoría son os seus irmáns. Isto é o fillo dun noble saxón que, sin saber quen é, despois dun estes combates dos vikingos atacando Inglaterra, os vikingos, sendo el un bebé, lévano, secuestrado, pero sin saber exactamente que é o fillo dun noble, simplemente un rapaz que colleron alá, para, iba a decir, Vikingolandia, po países vikingos, onde o crían como fillo do rei en compañía do auténtico fillo do rei. O auténtico fillo do rei é Kirk Douglas, que nesta película é medio antagonista, e o protagonista, se non recordo mal, é Tony Curtis, que en Espartaco era colega de Espartaco, pero aquí son rivais. Entonces, tiñanos na mesma xenda. Aínda que foron criados xuntos como irmáns, todo exactamente igual, o que me leva a pensar que o rei vikingo non tiña moi claro o concepto de quen era realmente o seu herdeiro, porque é Moisés. Non os crías. Exactamente, é o príncipe de Egipto, tío. É o príncipe de Egipto, é verdad. É exactamente esa historia. Criaos xuntos, pero resulta que cando é adulto, Tony Curtis pois non é o saxón, non é exactamente como os vikingos, entón a partir de aí pasan cousas. Esta película está moi ben, non está ao nivel de Espartaco, evidentemente, pero é unha película así bélica de cine clásico que está moi ben, que ides flipar agora se vos digo quen era Richard Fleischer, o director, porque digamos que a súa filmografía ten altibaixos no mellor dos casos. É o director da Soylent Green, a do alimento esa tal, de Tora, que é a Pearl Harbor de fai 60 anos, antes de Pearl Harbor. A Pearl Harbor boa. Exactamente. Pero despois é o director de, atención, redoble de tambores, Conan 2, Conan o Destructor, Conan 2. E espera que seguimos para baixo polo tobogán, Red Sonja. Porque non lle valeu con Conan o Destructor, que filmou Red Sonja.
Entón, aquí o bo amigo Richard Fraser ensínanos que é capaz de facer o mellor e o peor, e eu creo que neste caso... Están intercaladas as películas ou fixo o mellor? No, as boas son todas así máis ou menos antigas e despois a partir dos anos 80 empezou como todo para baixo. A cocaína afecta tamén a capacidade creativa. E esta película, os vikingos, tal vez históricamente non sexa tampouco super precisa, non recordo, pero xuraría que é a mítica peli con vikingos con cornos pola época, fai moito que non a vi, entón tampouco podo asegurar. Bueno, pero tamén nos tes Claro, pero digamos que o seu fuerte non é precisamente a representación histórica, senón esa traxedia tipo Moisés de somos irmáns, realmente non o somos xente distinta, representamos a povos distintos e ademais temos que enfrentar aquí porque por el destino unha mujer e as cousas, os motivos narrativos de toda a vida. Non sei, Aldán, creo que outro día viches ou algún duelo desta película. Sí, vin o último duelo da película e teño que decir que con moita diferencia de todos os fragmentos que estive revisionando para este podcast, con moita diferencia é a peor. Pero por paliza. Hostia. Porque xa non é solo que a esgrima... Agarra a espada co cu. Bueno, hai un personaxe que é manco, se non recordo mal. O irmán, ou hai un dos irmáns, pero é que xa non é solo que a esgrima sexa mala, porque é mala con dolor. É que non ten sentido nada do que sucede no duelo. Nada. O sea, se de repente bailan unha sevillana. No, ojalá, porque entonces habría un sentido que sería a incoherencia. Pero que nin siquiera a incoherencia pasa a ser un plato forte do duelo. Pero non te he tocado, sí, pero hai que acabar xa antes. É que date conta que mira, o máis terrible que se moven por un espacio que están como nun tellado dun algo, dunha torre e eso é moi épico. Ojalá. E entonces hai aparece un tiranosaurio, como unhas escalinatas que se poden subir e entonces están movéndose de un lado a outro porque sí. Están movéndose de un lado a outro porque o director se le cantó el orto de decir quiero este plano. ¡Ya está! Recordemos que filmou Red A banda Sonja. sonora era dun lado po outro. En fin, bueno, para min entraría dentro do ranking de peores mortes do cine. Ese duelo en concreto non é tan mala como a peor morte do cine, pero está no ándalle cerca. Claro, agora tens que dicir que é a peor morte do... A peor morte é que non sei exactamente como facer a referencia, pero é unha peli onde hai un asesino que intenta matar unha muller e a muller lle rouba a arma, entón lle pega un tiro e o tío empeza a morrer, lle pega outro tiro, cae na cama, lle pega outro tiro, se cae na parede, mancha a parede de sangre mentras vai caendo no chan, lle pega outro tiro, Sí, pero porque máis hai unha escena na que se ve como estoupa a bolsa de sangre sí, mismo. Sí. O sea, esa é a peor morte e é tan mala que é buenísima. Entón xa non é a peor morte. Non, é a peor morte do cine, o que pasa que é un referente. Creo escola de morrer. Pero bueno, dito esto, eu é que mira que intentei buscar sempre algún punto positivo en todas as técnicas que vin, desta non puiden quitar nada. Bueno, absolutamente. A peli está bastante que acaba. A mí a peli gustame bastante tamén. Ademais gustame moito este tema da espada como fetiche, non? De Odín quere que morra ca espada na man en combate, eso non sei. Claro. Tampouco sei se é certo, pero imbuelle unha épica que me gusta moito. Fíjate que esto vino e creo que o rollo que temos ahora na cabeza moderno que aparece en todas as malditas producións de vikingos hai que morrer batallando. Claro, batallando non chega batallando, tens que morrer coa espada na man. Creo que ven de aquí, fíjate. Sí, porque hai unha escena na que un dos vikingos está a piques de morrer en batalla, que diste xa lle chegará, non? Xa fixo méritos. Pero non, o tipo ves que está que non alcanza, está o tipo estresado porque non alcanza a espada. O San Pedro dos vikingos debe ser un fillo de puta de moito cuidado. Sí. É que me parece que neste duelo, porque neste duelo cando vai a morrer Kirk, está como intentando alcanzar a espada, chegan os colegas, ven o percal, lle contan o percal o que rega mentras o tipo está agonizando e entonces lle dan a espada, o tipo colle a espada e cae. Por eso é unha das peores mortes do... Gracias. Faltaba decir, gracias. Agora xa podo morrer. Solamente faltaba que antes de morrer xa era faltaba un día para xubilarme. A San Andrés de Teixido vas de morto ou vas de vido ou vas cunha espada na man. Bueno, despois deste repaso e misericordia de Aldán pola
Conste que un detalle que me dá a impresión de que canto máis antiga a película, menos mimo se pon no tema da esgrima, porque eu vexo aí un patrón. Claro, pero isto é o que vos decía, quero dicir, a frase que uso non é baladí, a frase de fixeron o que puideron co que tiñan nese momento. É dicir, a EMA, a esgrima histórica, empeza con internet. Bueno, non empeza porque nunca termina, pero digamos que o coñecemento xeral empeza con internet. Que isto é unha cousa que podemos ver nas entrevistas que farei en A Micro e Espada, onde estou facendo unha revisión histórica sobre a EMA. Pero basicamente temos que entender que cando empeza Hollywood a facer producións donde aparecen espadas, se inventan a esgrima, ou como moito a recollen da esgrima deportiva. E de aquellas aguas, estos lodos. Iba a contradicir o experto. Iba a preguntar, e non hai moito de danza nesas primeiras interpretacións de espada? Ojalá. Más que de... Ojalá hubiera danza. De verdad, ojalá. Si hubiera danza sería tan feliz. Porque si hubiera danza, os movimentos estarían medidos, estarían cuadrados. Coreografiado. Claro. No, coreografiado está. O que pasa que... No, pero entendendo coreografía como algo... como decirlo? Rítmico. Como un... No, e hai algunhas que teñen un moi bo ritmo. O que pasa é que si hai un estudio profundo de algo, atopas a natureza dese algo. Xa non che digo que saibas esgrima, pero se tú tes un obxeto na man, deberías manexalo como ese obxeto quere que o manexes. No momento en que non o faz, canta. Porque é imposible manexar un obxeto cuns equilibrios e uns puntos de balance X de outra maneira. O sea, vais a notar que non o estás facendo ben. Sí, se non eres versado, non eres versado. Claro. Bueno, vamos continuar para pechar a Idade Media cunha peli que nos trae aquí quentiña do forno o colega Fer. Sí, o primeiro vai ser pedir disculpas por traer esta peli, porque... Eu pensei que iba de outra cousa. Porque eu pensei que iba de outra cousa. Claro, unha peli medieval que se chama Los Señores del Acero, pois eu pensei que habería loitas de espadas, pero resulta que fue víctima da traducción española. E está en Ferrol e van barcos. Quero decir, vale, é medieval... Porque a película original chamábase La Salchicha Peleona. Sí. A película original chamase Flesh and Blood, de 1985 de Paul Verhoeven, ¿no? Sí. O tío de Robocop. Claro, un director que aquí pois queremos moito neste Starship Troopers. É que levámonos casi tatuado. Isto ten que estar ben, non? Bueno, a ver, non está super mal. Non hai robots. Pero teño que decir que non é unha peli bastante desagradable, no sentido de que hai moita crueldade explícita, especialmente crueldade sexual, no sentido de que hai máis violacións que duelos a espada. Moi Verhoeven tamén. Hai máis violacións bastante explícitas e bastante chungas, que deixan un pouco de mal corpo, non? Despois tamén a peli afonda un pouco no que comentaba antes Aldán, de esa Idade Media descolorida, incluso que fai mal tempo, de enfermidade, de todo escuro. E iso que en Italia a peli, pero tema mal tempo. Pero incluso hai unha parte na que, porque a ver, esta película vai... Eu en Italia descubrín que chovía de arriba para baixo e que non chovía polos lados, como nos pasa aquí. Perdón por a intermisión. Hai unha parte, porque a peli vai dun conflicto que teñen un grupo de mercenarios contra un señor feudal. Estes mercenarios chega un momento que deciden vestir de vermello para identificarse. E aínda cando visten de vermello, por como está grabado, é tan descolorido, tan pouco cantoso, non sei. Destas cousas, bueno, pois que é un pouco mito, non, da Idade Media. Vou contar un pouco de que vai, porque sí que é interesante o tema que eu identifico que trata. A peli desenvolvese no ano 1501. É dicir, xusto comezos do século XVI. Isto é xusto, digamos, o fin da Idade Media, xusto cando acaba de rematar, digamos, a Idade Media, inicios da Idade Moderna, pero por suposto estes procesos... A xente ainda estaba indo de boca en boca dicindo non se levantaron un descubrir día América, hai patacas... Non se levantaron un día e estamos na Idade Moderna, non, é un proceso. Entón, hai por un lado o xefe destes mercenarios que eu identifico como o que representa o mundo antigo, é o fillo do nobre que se fai cargo da loita contra estes mercenarios que eu identifico como o mundo moderno.
porque este mercenario é ratas de biblioteca, ou todo este coñecemento non vos vale para nada, o que importa é a forza, o valor, a honra, non sei que, tal, e coller todo o que poidas, as riquezas, e el o seu obxectivo é asaltar un castelo, facerse con el e ser un nobre, vivir como un nobre feudal. E o fillo do nobre, porén é como a mí gustaríame ir á universidade, estudiar filosofía, meterme na tuna, estar nos CAF, estar aí no botellojos, incluso haberá un momento no que tamén é moi desagradable, no que se ven asolados pola peste nunhas cidades, entón Oliver Joven non se corta a amosarche os bulbos e todo, e hai unha discusión, non? Porque os médicos ali do pai deste nobre néganse a seguir un tratado de medicina sarraceno, porque que me vai ensinar a min ensinarme a disparar un arco, pero a min o tema de curar feridas aquí cúrase como se fixo toda a vida, cortando. Este como que chega xa cunha visión máis humanista, universal, non, do tema. Entón, bueno, como duelo, chegará un momento en que haxa, pois, un choque entre estes dous grupos, capitaneados cada un polo, bueno, pois, por os dous que xa comentei. Paco, sabes a que me recorda esa película? A que viches ti de Leo Harlem, de que o tipo traballa no Ministerio de Igualdad. Sí, é a mesma premisa. É a mesma premisa. Buah, Leo Harlem con lepra sería un peliculón. Joder, macho. Lepro Harlem. Lepro Harlem. Ala. O que está moi guai por como plantexan de pois un pelexeando con bueno, pois do xeito tradicional medieval e outro que de repente desaparece pois cunha máquina de asedio que non sei que. O que pasa, mira que comprei por el papá. O que pasa é que se les vai un pouco a man. Porque o tipo, vale, que o tipo sexa teña enxeño e consiga facer cousas, pero, joder, xa chega un momento que parece o Inspector Gadget, o fulano. Porque chega un momento o MacGyver, sabes? Sí. Porque, vale, o tipo ocórreselle que se enche de pólvora un bocoi e pon rodas e o lanza, pois pode facer unha bomba, vale? Okay. Pero que despois está dentro do castelo e lle ven a atacar el ten unha lanza e ocórreselle que se lle engancha unha cousa detrás a lanza con pólvora, fai un cohete, lanza esa lanza disparada. Hostia, pero entón quero ver esta película. Despois hai un momento no que o tipo atrápano, está no patio do castelo encadenado e de repente ve que vai haber unha tormenta, entón o tipo discurre e fai unha cousa así que engancha como as cadeas a un sitio para que lle caia un rayo, caia o rayo nas cadeas para que as cadeas, pero que isto non vai así, creo o seu propio monstro revivido. Se iso for unha partida de Dungeons, o tipo tería un 18 en inteligencia, clarísimamente, adestrada percepción, madre mía, saber natural, puxese todos os puntos en sorte. Pero agora, ben, de espadas, nada. Eu, cando decidimos que pelis ver, estaban tres e Milo Cid. Ao final decanteime por esta, que tamén se rodou en España, por certo. Probablemente te perderos ao Cid facendo o mismo, con as cadeas. O Cid xa vira. Que fago si collo un destos árabes e lle poño pólvora e o... A ver, eu creo que nesta película, de todas formas, o pouco que se ve de armamentos mercenarios tal é bastante tardo medieval, é dicir, supoño que tamén que ver ca época, pero eu recordo que eran espadas longas e movidas así, que estéticamente 1501, pero se ti como espectador che din 1420, como espectador random dirías, por que non? A narrativa recorda un pouco a El último valle, non sei se vistedes. No. É unha peli que vai na que durante a guerra dos 100 anos, me parece que hai unha nevarada enorme, teñen que convivir nun valle, un grupo de mercenarios que non é católico, que é da opción dos católicos dos outros, co pobo que é católico, o cura extremista e un profesor que iba por ele. Entón, o sea, debe ser nunha de guerra dos 100 anos, debe ser cando as revoltas estás en Francia dos hugonotes ou así. Ni idea, non me acordo, sei que sale o Mar Sharif e que está moi ben, e porque se enfoca sobre todo nesa convivencia de diferentes ideoloxías para... Hostia, sale Michael Caine. A guerra dos 30 anos.
Na Guerra dos 30 anos, eso. Si é a Sobraron 70 película anos. si é a película que eu recordo, creo que a vin empezar e creo que estive un rato intentando vela. Creo recordar que está bastante ben de ambientación a nivel de ambientación histórica, aínda que reproducir así o choque cultural entre a modernidade e o antigo é unha visión moi renacentista que para nada ten que ver coa realidade. E sobre todo este rollo MacGyver, ¿no? Que nos presentan de el señor moderno es MacGyver. Se olvidan de que as grandes armas de asedio xa estiveran casi antes da Idade Media diseñadas. E moitas veces nos olvidamos de que o trebuchet, ese arma de asedio tan europeo, foi introducida... O tronco que dá golpes? No, o trebuchet é a catapulta de contrapeso, vale. Unha que é enorme, que fai unha... Age of Empires 2 lanzapedras. Pois esa arma, que é de origen asiático, por certo, é unha das posibles introducións a través dos mongoles. Esa horda, ¿no?, de bárbaros incivilizados, pois tiñan uns trebuchets que metían medo. Non recordo moito máis a película porque hai moito tempo que a vin. Bueno, a ver, non é desastrosa, pero bueno, sí que ten partes un pouco desagradables, partes un pouco what the fuck, como este momento MacGyver, e moitísimo sexo, a verdade, moitísimos desnudos. No? Sale Rutger Hauer, por tanto, Sí, é o prota. Bueno, un dos dous, en este caso é o xefe dos mercenarios, sí. Bueno, porque Hardware e Verhoeven ele era un pouco o seu actor fetiche. Fixeran peli xuntos en Holanda e tal, quero dicir, viña de antes, vamos. Isto debe ser unha colaboración internacional así un pouco posterior. Bueno, vamos a abandonar a Idade Media. Eu facía un descansiño, Sí, a eso me refería, pero acabas de cortar. Sí, spoiler de descanso. Que saltaba xa o seguinte tema. No. Deixame ir beber. Agora que xa falamos da antigüidade clásica, falamos de Idade Media, estamos un pouco cansados do mundo real. O mundo real é super aburrido. Vamos a empezar a falar de fantasía e de espadas en fantasía e espadas en películas. Ahora sí que vamos a meter deuses e deixarnos de historia. Exactamente, vamos a empezar polo guai. Así que vamos a empezar por todo alto aquí con Aldán, que nos vai falar dunhas pelis que... Que pelis? Como están as pelis? Sí, se cadra son unhas pelis que moitos de vos non coñeceredes. Preferín traer aquí unhas películas que realmente descoñecidas. Sí, que fosen algo de culto para sorprendervos e darvos unha recomendación moi guai. Veño a falarvos do Señor dos Anéis, da triloxía do Señor dos Anéis. Cine de nicho, De nicho, ¿verdad? Dirigida por un tipo que solo facía serie B. Sí. Como tu madre se ha comido mi perro. Como tu madre se ha comido mi perro. Tamén chamada Braindead. Bueno, pois O Señor dos Anéis creo que pouco teño que explicar desta historia. Unha historia na que pois a uns adolescentes os mandan sin ningún medio aerotransportado cando sí que os tiñan a unhas terras oscuras a tirar unha carallada nun bar. A sacar a basura. A sacar a basura, efectivamente. O sea, pobres chavales que ademais... Sacar a basura na Segunda Guerra Mundial. Que ademais teño que decir que na película non se nota, pero é a historia do clasismo. O sea, o único personaxe que non é nobre é Sansagaz Ganji, o cal ten unha relación co seu amo e señor bastante turbia. Sobre todo porque vin outro día un tweet que me gustou moito, que era en plan, imaginadevos que sodes unha muller que vos namorades dun rapaz, casades con él e estando buscando casa, o rapaz vos dixe que vaiades a vivir a casa do seu jefe, pero non a unha casa do seu jefe, non, a casa do seu jefe. E entonces, pois termina sindo e o tipo non para de falar do seu jefe en ningún momento, ten unha relación un pouco rara co seu jefe. Smithers do señor Vance. Un pouco Smithers e ademais, bueno, tú al final como dá a sensación de que o seu jefe non vai a ter fillos se non está pola labor, bueno, pois heredaredes a casa do jefe. E cando vas a ter a túa primeira filla, vale? Cando vas a ter o tu primeiro fillo, non sabes se é neno ou nena, falas co teu marido e o teu marido che dice, oye, se é neno podemos chamarlle como meu jefe.
E tú dices, bueno, vale, e resulta que é nena e xa dices tú, guai, non vai a ser eso. Vamos a cambiar de género a miña No, nena pero que para chamala como o meu chega jefe. teu marido e te dice, bueno, non pasa nada, porque se esa nena ao meu jefe se lle ocorreu un nome genial, vale? O sea, como se sentiría esa muller? Como se sentiría Rosita Cotto? Porque esta é a súa historia, a historia da muller de Sam. Vale, que moitas veces no Señor dos Anéis pouco nos preocupamos da historia das mulleres, que é jodida. A historia de Éowyn, a muller que se termina enfrontando ao seu propio tío para ir á guerra, asesinar a un personaje pseudo-inmortal e que su premio es ponerse de novia porque sí con otro señor donde ela non vai a pichar nin cortar nada. Co descarte, co descarte porque é o fillo menos querido do señor que era rei sustituto de Gondor. No cine vin a versión non extendida. Para mí morría despois de facer o de soy unha mujer, muérete. Non morría, pero aparecía moi pouco máis, Que ademais sempre se pon isto como la emancipación del poder del personaje de Éowyn. Mentira, porque Éowyn solo pode matar ao rei brujo, e isto que dicen no libro porque Pippin ou Merry, ahora non me acordo cal dos dous, lle crava unha daga ao rei brujo que corta a súa conexión con Sauron e por eso pode morrer. Non porque non me pode matar ningún hombre, no, soy unha mujer, no. Por esa carallada. A mí encántame a dobraxe que fixeron os tipos estes de Ferrol, dos que falamos antes. Dos de Señor dos Soños doblado, ¿no? Por favor, eses tipos, se nos estáis escoitando, pasádenos as películas dobladas. Por favor, vide un día o programa. Poñen ao personaxe de Éowyn toda a película como que o protagonista quere e el que no, e ela que no, tal, pero que se vai con todos os outros personaxes que aparecen en escena, claro. Sí, porque sempre aparece alguén a falar e dice, bueno, pues me voy contigo un rato. Bueno, e algo que descubrí gracias aos memes de TikTok é que Legolas e Frodo nunca falan. No, é verdad. Nunca, en ningún momento da película Legolas e Frodo nunca falan. Pero o sea, que a Legolas se la suda o puto. Ni siquiera cando Frodo esperta na cama e di Sam, Gimli, Aragorn, Gandalf. Pues entra Legolas e Frodo fai ti eras ese sí. El de las flechas. Sí. Bueno, entrei no modo carallada porque creo que hai pouco que decir destas pelis, que non nos bichedes estas pelis. Está ben velas, eu vos recomendaría ver a versión extendida, pero bueno, tampouco vamos a vender, tampouco vas a vender que isto é o máis comercial do máis comercial. Está ben se non che gusta o Señor dos Anéis. O que está mal é pues, non defender a Palestina. O que está mal é que che guste el Hobbit. Pois gustame o Hobbit. Gústame bastante. As pelis o Hobbit. En serio? Mira, o Hobbit non me gustaba nada, pero nada. Fíxeme unha maratón de ver o Señor dos Anillos e o Hobbit hai un mes e dixen, pois ni tan mal. De feito, remetí de velas e volvín a velas. Despois de privarte de sono durante 12 horas. A min do Hobbit gustame a primeira, recoñezo que a primeira sí que me gustou, pero a xa a segunda e a terceira faiseme moi pesadas. A ver, a min salese moito da historia, pero me ten un rollo que me parece interesante e creo que amosa aos orcos máis como deberían ter sido os orcos. Non me refiro a CGI, me refiro a como un elemento problemático, non como un canijo deforme con un mondadientes. Pero dime que che gustou os Anéis do Poder. No, por Dios. Pues a mí gustou. Nada. Pero un detalle do Hobbit antes de que nos olvidemos un detalle moi importante antes que falabas das mulleres de Éowyn e de Rosita Couto e demais. Dásemos conta que no Hobbit tiveron que inventar un personaxe feminino porque no libro literalmente non hai ningunha muller no libro. A Terra Media no Hobbit é completamente masculina. Que non hai nin mencionado unha muller. Non sabemos o xénero o dragón. Masculino. Creo que masculino, creo que eso sí que se menciona en algún momento. A él trátalo, por lo menos na versión en español trátalo masculino. Os bichos malos todos. Os orcos. Teño un artigo moi interesante teorizando sobre si existen os orcos femia ou non. Porque as orcas teñen que vivir no mar. Sí. Chamase Willy. Vale, para non irnos moito máis polas ramas por aquí, falando da esgrima, o Señor dos Anéis ten unha esgrima nefasta. Malísima. En serio? Sí. Estás a funar todas as Pero o Señor dos Anéis sabe que ten mala esgrima e enfoca outras cousas. E non nos deixa ver a esgrima, polo tanto a esgrima convértese en boa. Hai un uso da cámara, un recurso da grabación dos combates que convirte en épico
o que en realidad non é para tanto. Vamos a coller un exemplo, collemos o exemplo da loita na tumba de Balin, vale? No momento en que entra o troll das cavernas e se lían ali a golpes. Vale, para que vos fagades unha idea, a secuencia máis longa en acción que podemos ver nun plano son 3 accións e unha frase que lle corresponden a Sansagaz Ganji. Hostia, o máis esgrimista de todos. Esa secuencia dura 7 segundos e pouco e se corresponde de sartenazo, sartenazo, sartenazo. Pues le voy cogiendo el truco. A secuencia máis longa... No, perdón. Sí, a secuencia... Esta é a máis longa en duración, vale? A secuencia máis longa en accións lle corresponde a Aragorn e se compón de corte, corte polo mismo lado, puñetazo, puñetazo. 4 accións. E esa secuencia dura 3 segundos 30. Parece unha secuencia do Mortal Kombat. Pero que todas son así, todas son así. En ningún momento vemos, bueno, cómo empeza algún combate, ainda chegamos a ver de refilón, pero nunca vemos cómo un combate empeza, continúa e termina no mismo plano. É imposible, non en ningún momento dunha secuencia de combate de Señor dos Anéis sucede. E iso que fai convierte o combate nalgo super vertiginoso, donde sí que podes ver as accións, porque isto é algo que se confunde moitas veces os creadores artísticos, non sei por qué, que confunden con mover mucho la cámara e que no veas bien con sensación de vértigo. No, a sensación de vértigo é, tú podes ver o que está pasando, pero hai planos tan cortados e que saltas... corte. Eso é o que dá sensación. E hai un problema con tantos cortes seguidos que se utilizan para conseguir dinamismo e non o consiguen, porque se ti desmontas unha acción en 4 ou 5 planos e contraplanos distintos, en vez de que a acción pase rápida, pasa lenta. Claro. E iso para min rompe completamente o ritmo. Fíjate que no Señor dos Anillos funciona moi ben porque, en concreto, este momento deste combate é unha partida é unha secuencia de combate dunha partida de Dungeons and Dragons. A min, de combates así das de olla, o meu favorito de toda a saga é Aragorn contra o líder do Uruk-hai en Amon Hen. Cando lle lanza o escudo, queda aí no árbol, despois lle falla o Jedi ca daga, non sei que. A min esa pelexa igual é unha liada, pero a mí encanta. No, está bastante de los momentos favoritos da peli. Quero dicir, a esgrima é nefasta, pero é que os momentos de esgrima están bastante ben tratados. Están moi logrados e moi conseguidos. E te consiguen convencer de que eso está pasando, que eso está sucedendo. Quero dicir, eu que sei que a esgrima é mala, vexo as películas e non me rechina. Que tal esgrimen as fantasmas? Como? Que tal esgrimen as fantasmas? En ningún momento esgrimen, de feito. Non ves as fantasmas esgrimir en ningún momento. Pásanlle por encima a xente. Ves cousas verdes andando. Sí. A mí esas fantasmas sempre me recordaron o anuncio de Pato VC, tío. Sabes, cando acaban aí, botas aí o Pato VC, acaba con todo aí a roña do retrete. O teu papel foi cumplido, podes irte. Que hai que decir que as fantasmas non participan na batalla de Minas Tirith, por certo. No libro, as fantasmas que fan é asustar aos piratas e logo montan nos barcos a xente das aldeas do sur de Gondor para chegar hasta os fantasmas o que facían era aterrorizar, porque non podían entrar en contacto con... Non tiñan antifísico. Non tiñan entidade física. O que facían era teñan unha aura terrorífica que asustou os piratas de Umbar. E hai outro detalle dos Señor dos Anéis que, aparte que evidentemente foi as novelas e as películas fundacionais do xénero da fantasía heroica prácticamente, para min, sobre todo do libro máis que da peli, porque o libro é moi anterior, a Comunidade do Anel ten, eu como amante, como xa falamos cando fixemos o especial dos xogos de rol e Dungeons and Dragons, as minas de Moria son a primeira dungeon da historia do rol, vamos, quero dicir, a aventura de meterte nun sitio, loitar contra os bichos, ver se hai tesouro e pirarte, eso creo, no Tolkien aí, basicamente. Gustoume moito o biopic que fixeron de Tolkien, non sei se o fixeron. Sí, o que foi o que sabe cando está na guerra e tal, non está mal. Bueno, en canto a esgrima de Señor dos Anéis, me gustaría que recordáramos que é mala, pero que consiguen facelo, porque despois falaremos máis adiante de Juego de Tronos, e aquí me gustaría facer unha pequena comparación cando falemos deso, pero polo de agora, por min, creo que podemos seguir, se non tens nada máis que comentar. Vale, imos falar dunha película que a min particularmente gustame moito, vai nos falar Paco dela, pero probablemente a esgrima sexa tamén bastante nefasta, a ver que opina. A ver, espera, que non me acordo cal era. Estamos falando de Excalibur, de 1991. Pediches que cando faláramos de Excalibur te nomease Cabaleiro, verdad? Sí, dirixe John Borman. Saca aí o Excalibur, que hoxe o Fuco trouxo aí un Excalibur. Nomeote Cabaleiro no nome da mesa do comedor da casa de Fer. Dirige John Borman, ou como se pronuncia, que se podemos ver como Fuco saca de grandes espada. Cousas como El Exorcista 2, El Hereje,
A Quemarropa, unha película que é como unha versión moderna do Conde de Montecristo. Pero que non é Amor a Quemarropa. O Castelo de por Alcatraz, que me parece un punto de partida buenísimo. E un gran peliculón de Sean Connery que é Zardog, de 1974. Bueno. O conoceredes por Sean Connery levando o bañador de bola. Increíble. Se non, eu parade agora mesmo o podcast, poñede Zardoz nunha pestana aí do Google e vades flipar co outfit aí e máis coa coletilla de a cabeza xigante do espacio e moitas cousas que mucha droga levou a eso. Eu non vos digo vede a peli, eu vos digo buscade en Google Imaxes Zardoz Sean Connery e vades flipar. E se no próximo Androido /Halloween queredes ir desa peli, tedes aí un disfrazaco. Sale Patrick Stewart de novo, sale Helen Mirren, ou como se pronuncia, facendo de Morgana. Pero eso en Excalibur, non en Zardoz. Excalibur, claro. Fai de Morgana, vímola nas pelis de Red, de Bruce Willis, xa tirando a maior. Tamén sale nunha que está ahora en Amazon Prime que se chama Golda, que son Israel facendo cosas de Israel. Cosas nazis. Non é un biopic da israelí, sí. E para min ten escenas moi épicas de espada e bruxería, que son, para empezar, non empeza con Arturo, empeza co pai, con Uther Pendragon, que lle pide un favor a Arturo, que porque el quere a Merlín. A Merlín, por certo, Merlín super guai, Merlín super épico, que pide porque non é Gandalf, fixeron unha cousa completamente distinta. Pide a Merlín que lo que quere é foder coa muller dun tipo que é o seu contrario. Sí, nace Arturo. E de aí nace Arturo. Merlín dicille, vale, pero o fillo... A muller que a máis é a nai de Morgana. Exacto, é a muller é a nai de Morgana. O sea, Morgana é filla deste señor nobre, basicamente. Sí, tamén. Que eso creo que está sacado da morte de Artur de Thomas Malory, creo, porque creo que nas versións anteriores soame que Morgana é un personaxe distinto a irmá do rei Artur. Bueno, total. Ten cousas moi guais para min a evolución de Arturo como personaxe, dende o neno medio pasmón que é cabaleiro digo cabaleiro, é o axudante /esclavo dun cabaleiro que están todos competindo a ver quen saca a espada e el dice, pero non, vin a espada aí, a saqueira. Esta película está super guai porque esta película é un viveiro de actores. Sí. Porque hai moitísima peña que despois foi moi famosa que naquele momento non o era, que sae nesta peli, incluído Liam Neeson, que é un dos cabaleiros da mesa redonda, Gabriel Byrne, que é Uther Pendragon. Hai un lote de peña tipo hasta mirar un por un e dis, hostia, pero peña mitiquísima que empezou en Excalibur. E Arturo evoluciona como personaxe, pasa un momento tamén de quererse moito como eu son un elegido que ten a espada, vou a ser o rei, quen eres tú para decir que me vas a ganar, xogar suicio, romper a espada, despois pedirle a dama do lago que por favor... Claro, é que de feito ese é un dos poucos momentos da película no que realmente vemos un duelo, porque unha película con moitas batallas, pero duelo como enfrentamentos individuais entre dous cabaleiros, eu creo que na película só está ese de Artur con Lancelot cando lle pide cando quere cruzar o río que pase, sí. Porque por exemplo, nin sequera a búsqueda do Grial é moi esotérica, nin sequera recordo que teña combates. No, de feito, a búsqueda do Grial é moi cando están buscando o Grial en Indiana Jones 3 e lle fan as probas de cruzar. Sí, solo el penitente pasará. Exacto. Pues, non sei, Aldántico, sabes de que duelo falo, non? O duelo entre Artur e Lancelot. Pasei a imaxe. Non sei que opinas del. Solo teño dúas cousas máis que dicir e metémonos no duelo. Gústame moito as armaduras que saen. A mí das poucas cousas da peli que non me gustan. A min encanta. As armaduras de Marine Espacial. Porque non como que sea algo realista, sino todo o contrario. Como armaduras hiperbrillantes, hiperoscenas, a de o fillo de Arturo toda metalizada. Gústame moito cando se representa o paso de creer nos vellos deuses ao cristianismo coa boda de Artur, que Arturo cando se casa non o casa Merlín, casa un cura baixo o ritual cristiano, e Merlín anda polo bosque falando con Morgana dicindolle os nosos tempos están se acabando, hai que irse retirando porque o da maxia vai te olvidando. Esa parte non estarás confundindo ca miniserie de Merlín de Sam Neill, porque no, tamén a miniserie de Merlín de Sam Neill, que está moi guapa, por certo. A miniserie de Sam Neill colle eso e estende moito máis.
Sí, porque desa historia básica, o sea, a Aquí base era do insinuou, enfrentamento da nova e aquí- da vella religión. Aquí insinuou, pero está. O sea, ves a boda e ves que é cristiano e ves que Merlín está ao fondo falando con Morgana. Pero é que unha cousa interesante desa película de como o conflito entre a antiga e a nova religión é que o propio Excalibur, aínda que é unha ferramenta ao servizo do cristianismo, dun reino cristián, etc., é un elemento pagán, e o propio Merlín di que ven da antigüedade dos tempos de cando o home, a besta, e non sei que, eran un só e tal. O sea, teño un rollo así moi pagánico que a mí me moitísimo. O me a besta eran un só, non sei a que se dedicaba no seu tempo libre o Merlín, cuidado. E algo que me gusta E a morte moito, non era senón un sono. para rematar, é que nesta película todo o tempo están falando como se estuveran recitando verso. Sí, porque unha peli moi shakespeariana, está moi guai iso. O sea, están falando normal entrecomillado, non é que estén recitando verso, pero hai rimas polo medio, hai unha métrica, hai algo que ahora non ves nunha película. E por todo isto me flipa. E ahora, por favor, desmóntanos o duelo. No, E as batallas a cabalo, porque hai moitas batallas a cabalo, eso sí. De novo, estou seguro que fixeron o mellor que puderon co que tiñan naquele momento. As armaduras, que son as armaduras típicas coas que visionamos aos cabaleiros, ¿no? Son armaduras que están inspiradas nas armaduras de xusta de finais da Idade Media. Claro, por qué? Porque as armaduras de Enrique VIII Oitavo, Ese é o que cortaba cabezas, sí, o que cortaba as cabezas, sí, o que se divorciaba. As armaduras de Enrique VIII, claro, que son as grandes referentes. Enrique VIII, o inventor da expresión tenemos que cortar. Tenemos que cortar. Sí. Claro, son as armaduras nas que se inspiran pues, todo o cinema e tal. Entonces, claro, vemos unha historia que sucede no século 6, 7, como moi tarde, donde a armadura que se utilizara sería pues, simplemente unha cote de mallas que cubre o corpo inteiro, representada con armaduras de placas de duelo, que esas sí que eran armaduras moi incómodas e moi pesadas que non se utilizarían en batalla. Non se utilizarían en batalla nese momento, ¿vale? Estamos vendo moito en xeral que a loita como espectáculo en todas as épocas que vamos vendo, e que distinta é a loita cando é espectáculo e cando é batalla real, non? Claro. Distinto equipamento, distintas técnicas. Claro, é que sempre aquí hai, cando falamos da correcta representación, ¿no? Dos combates ou dos duelos, sempre hai que preguntarse que querían facer estas personas, ¿no? Porque podemos pensar, duelo, un duelo se van a matar, se van a coger las espadas e entonces van a facer X cousas para... Vale que pensar que, primeiro, unha espada é unha ferramenta simbólica. O sea, sí, é unha ferramenta práctica que sirve para matar. Sí, pero eso ven despois. Mira, e é casual que teña forma de cruz? Pois non, é que non che sabría decir. Pero hasta certo punto diríache que non, porque as primeiras espadas non teñen cruz. A espada romana, a espada das migracións, non teñen cruz como nos o denominaríamos a día de hoxe, non teñen esas arriaces. Logo empezan a desenvolver arriaces. Hai xente que di que eso... Bueno, arriaces ou en galego se chamarían virotes. Hai xente que di que eso deben de que, claro, cando empezas a reducir o escudo que utilizas, empezas a ter os virotes para protexer a man. Mira, as espadas funcionan por moda. Vale, igual que os coches, igual que calquera outra cousa a día de hoxe, funciona por moda. No, es que era máis práctico. Es moda. Moda ou por criterios estrictamente productivos, como por exemplo... As espadas que producían en masa os romanos non eran as mellores espadas, eran as espadas máis fáciles de producir en masa, punto. Vale? Despois, a evolución da espada non podemos facer unha línea, bueno, isto xa lo comentei polo WhatsApp, ¿no? Pero non podemos facer unha línea clara da evolución da espada porque vai por modas, vai do que lle molaba a un tipo da súa idea de espada. Entonces, claro, guerra, duelo de honor, combate de gladiadores, van a ser cosas moi diferentes, con objetivos moi diferentes, con ferramentas moi diferentes, con propósitos moi diferentes sempre. E recordemos que o propósito sempre, independentemente do que estemos facendo dun ser humano é non morrer. Entonces, isto é algo que hai que ter claro, porque despois a xente dice, no, es que los duelos moría todo... No, os duelos estaban diseñados para que non morrera a xente, de feito. Os duelos judiciales, e, bueno, isto comento... Esta parte... vai en outra película máis adiante. Ahora, volvendo ao duelo en concreto contra Lancelot, bueno, ten moito problema. Primeiro, os actores non son capaces de moverse nesas armaduras, porque esas armaduras non están feitas para moverse.
as espadas que están utilizando non serían as correctas, a técnica que están utilizando é pois a que poden utilizar co peso que teñen encima e co espadón que están manexando nese momento, que estou seguro de que ni siquiera está ben diseñado. Pero hai unha cousa que me gusta moito do duelo. E que hacia o final do duelo, cando parte a espada, Lancelot non... Bueno, Lancelot é quen se enfrenta, non? Sí, Lancelot. Non está enfrentándose con espada, está enfrentándose con archa. Que é, archa ou hacha de batalla, o que en inglés se chamaría mordax, é unha ferramenta que moitas veces a xente confunde coa alabarda. Non é unha alabarda, vale? É unha ferramenta que é igual de alta que unha persona, que nunha dos extremos ten un pinco con unha cabeza de martelo ou de machado, vale? Con outra punta por detrás, e abaixo ten outro pico, vale? Ten dous picos nos dous lados, só que nun deles ten unha cabeza de machado e unha cabeza de martelo. E esa é a arma que utilizaría un señor que vai con armadura completa. E sobre todo, un señor que vai con armadura completa que quere enfrentarse a outro señor con armadura completa, leva eso, porque eso é capaz de penetrar, dá uns golpes que meten medo, vale? Entonces, nese momento, cando vin que Lancelot collía esa ferramenta, dixen eu, me ha gustado. Xa, o resto me dá igual. Esa parte me ha gustado. Logo, en canto a técnica de combate, tanto nesa parte como no resto de película, bueno, repíteme o que dixen antes. Estou seguro que fixeron o mellor que puderon co que tiñan nese momento. E esta é mi TikTok. Bueno, non sei, fai o que podes co que teñas. Queres comentar algo desta peli? No, a verdade, te dicir que non a vi. É unha peli moi mítica, de que anos... 81, 82 debe de ser, o sea... Sí, espera, perdón, que estaba con micro apagado. Dixe que antes que esta peli non a vi. Pregunteixe de que ano era, 81. 81, 82... Teño aquí a chuleta, espera. 80 moi iniciais. 81, sí. No, pero elle botar unha ollada, porque además xa sabía antes deste programa que era des fans, sobre todo ti. Sí, Excalibur é unha das miñas películas. Excalibur eu me dicir que é unhas películas que definiu os meus gustos cinematográficos. Eu teño que confesar que non la puxeron en... Eu conocía tamén, vina moi de pequena, moloume, pero puxeron má en filosofía para analizar o paso do paganismo ao cristianismo. Por eso che dicía o da escena da boda. Sí, hai a escena da boda e si están aparte. E hasta aquí o meu coñecemento sobre paganismo. Bueno, pois imos deixar atrás o mito artúrico, recomendándovos encarecidamente que esta noite poñades Excalibur no voso dispositivo de visualización cinematográfica favorito. Ou Merlín el Encantador. Aina en galego do Brasil. Aina en galego do Brasil, bueno, se non pode apoiar en inglés tamén. Vamos pasar a outra película, vamos comentar unha peli que realmente unha vez creamos esta sección para un cine medieval fantástico. Tiven serias dúbidas de colocala aquí porque de feito é fantástica, pero non é en absoluto medieval en ningún dos seus momentos históricos, pero bueno, como estéticamente sí que é certo que a parte... Xa falache da segunda. Como a parte histórica que ten sí que é certo que ten unha estética bastante medieval porque, bueno, supónse que é un sitio no que a Idade Media terminou no século XVIII ou algo así. Imos falar de Highlander 1, Highlander the First, Highlander a original, chamada en español Los Inmortales. A boa, chamada en español. A boa tamén, bueno, xa en galego, Inmortais a boa, que esta película protagonizada por Christopher Lambert, que é este señor que só fixo Os Inmortales e creo que non fixo nada máis na súa vida. Vou contar unha anécdota que teño con esta peli. Pensei que era con Christopher Lambert. No. Un día estaba eu polo Franco e atopeime un tipo con unha espada. Bueno, pois é carne do Diro Franco todos os viños, o Christopher Lambert, tranquilamente. Dicía, pero que eu acórdome cando estaba no bacharelato que o de galego díxonos que inmortal en galego se dicía inmorredoiro. Que é unha cousa que pareceme piquísimo. Na vida, que mellor é certo, pero é unha variante, pero inmortal tamén vale. Morredoiro moi poético. Decía inmorredoiro, e acórdome que xusto, tío, pero todos somos morredoiros. 2 días despois botaron na galega. A peli era Os Inmortais. Profe, que? Os da galega non... Hombre, pois para o título Os Inmorredoiros... Os Inmorredoiros, é o nome máis épico da miña vida. Os Inmorredoiros... O sea, eu vería antes Os Inmorredoiros que Os Inmortais. Bueno, de todas formas é un debate un pouco de traducción a la española porque a película, reitero, que se chama Highlander
que ven sendo o señor das terras altas, porque o protagonista é escocés das terras altas, e é un tipo que un día se descubre que é un inmortal no seu clan no século XVI, porque basicamente é ferido en batalla, parece que morre, pero non morre, e aí descubre, porque aparece Sean Connery, que é un señor escocés que nesta película fai de exipcio, que viviu tantos anos que agora ten unha identidade española, é dicir, é exipcio autopercibido como español que vai a Escocia a xuntou un señor con que ponen tu DNI, Bien, pois entonces explícalle que son uns señores elexidos, non che di moi ben por qué, na segunda parte xa se explica por qué, pero vamos a pensar que non é canon. Da que simplemente teñen que pelexar entre eles ata que só quede un, e ese protagonizará o que será como despertar ou quickening, que será convertirase como nunha especie de, pode escoller convertirse nunha especie de super ser porque absorbe a forza de todos os demais. Bueno, Aldán, como de crible é que che corten a cabeza e botes raios? No, hai que dicir importante esta película antes de nada, que é que a música é de Queen. Sí, o sea, un dos detalles importantes desta película é que ten unha banda sonora espectacular. De feito, un dos detalles desta película é que hai un videoclip de Queen cando hai a batalla nas escaleiras que suben para arriba hostiándose con espadas e se demostra que non estás na zona máis alta non te leva a gañar. Resulta que Queen grabou mesmo pero suxeitando a cousa esta de cantar, como se chama isto? O micrófono? O pé de micro. A cousa que tes na man, o mellor. Ou iso ou mo inventei e mo teño como recordo, pero... A min con iso non me vendes a peli Fuco porque xa me enganaron con Flash Gordon. Flash! King of Impossible. No, pero a ver, Os Inmortais está bastante guapa. Hai que dicir que, aínda que toda esa peli que vos contei até o momento parece que no pasado, parte da película está contada tipo flashback no século XVI, pero a maior parte da película é na actualidade de cando se fixo a peli, nos anos 80, nos Estados Unidos, no que este home Connor McLeod. Sí, Connor porque McLeod. hai unha serie que outra persona, Duncan, creo que o la serie. Bueno, Connor vive na actualidade. No, pero é unha serie con imaxes reales. É unha serie de personas e unha serie de dibuxos. Estou moi versado no mundo dos Inmortais. Bueno, pois nesta historia, o sea, na actualidade o tipo está sendo perseguido polo Kurgan, que é un tío super malote que ten unha espada que son dúas pezas soltas que as leva como nunha funda de guitarra que as monta e que está decidido a acabar con él, a un tipo altísimo además que parece que non colle polas portas. Entonces, teñe trauma, ten ganas. A película é un enfrentamento entre estes dous señores na idade contemporánea, basicamente con reminiscencias do pasado, porque ese señor foi o que o matou na Escocia do século XVI cando o personaxe o protagonista morreu ao principio para renacer como un inmortal, digamos. E además é o que, spoiler, lle mata o seu amigo. Por eso está dolido. Sí. Está todo cerrado. Está todo moi ben pensado. Aí hasta un amor romántico polo medio. É unha película redonda. Hasta hai un interese romántico polo medio. A ver, realmente é unha película que é filla do seu tempo e que é a mítica película que ten eso, unha gran banda sonora e que ves a través do filtro da nostalgia. Probablemente se fixera hoxe en día non molaría tanto. Eu creo que viron Terminator e dixeron, pois ahora cada vez que maten a un métenlle rayos, por favor. Eu, respondendo a tua pregunta da cabeza e os rayos, eu non sei se che cortan a cabeza e che saen rayos, pero polo pescozo, pero se che cortan a cabeza moi posiblemente che saen tronos polo cu. Entonces, convalida. Vale. O sea, os gases son gases, a descomposición é descomposición. A miña dúda é, como especialista en espadas, sí. Aquí vese, pero dun único tajazo non cortas un pescozo nin de coño. O sea, enteiro, non decapitas. Depende de moitos factores. Primeiro, con que grado de inclinación estás caendo sobre o pescozo? Estás caendo sobre o pescozo un ángulo de 90 grados cunha espada afilada que ten o peso desplazado para adiante como eran as espadas dos... Están en batalla de espada. Claro, non, para nada. Mira, basicamente a premisa que uso para construir secuencias de esgrima escénica e sobre todo para combatir cando fago esgrima é: hai tantas posibilidades de que un golpe que dou non o mate que aínda que lle den a cabeza non vou a baixar a guardia nen a desprotexerme, porque posiblemente ese tipo non morreu e vai a matarme despois. Entonces, con máis ganas de matarme. Claro, porque ademais está ferido e está ferido de morte, entonces xa non ten nada que perder. A partir de aí quen ten que perder son eu. Entonces, feridas incapacitantes. Bueno, é que habría que ver moitas cousas.
para unha peli cortar a cabeza así desa maneira, bueno, estamos falando dunha peli onde hai personas inmortales. Bueno, ao mellor teñen o pescozo Yo que suave. sé. Con eso de que son inmortales. É como talón de Aquiles, logo, non? Claro. Pues sí. De todas formas... Como os vampiros que despois teñen o peito así blandito. Sí. É teñe blandito o peito, o vampiro. Algúnas películas de vampiros fan que os vampiros teñen o peito blandito para que podas pinchar mellor. No? Hai que volver a ver a peli dos vampiros de ouro, esta de Christopher Drácula e logo. De todas formas, a miña crítica en canto a esgrima na peli dos Inmortais vais a quedar aquí, non podo criticar absolutamente nada máis, porque a xente que me dá clase de esgrima e compañeiros son bastante fans da peli, así que paso de que ser eu que perde a cabeza hasta aquí a miña crítica. Meteronse na esgrima por culpa dos Inmortais e agora non van salir deso. Os Inmortais Solo un detalle histórico, porque a espada que leva Sean Connery en teoría é unha espada chinesa histórica, non sei que lle regala a Lambert. Esa espada é histórica ou Non recordo ahora mismo a espada, pero si salen os Inmortales posiblemente non sexa unha espada histórica. Os Inmortales e ollados das películas de espadas para facer esgrima. Duras declaraciones, pero Moi acertadas. non vou decir que es esa verdad, nin que es esa mentira, porque senón a miña cabeza peligra, como expliquei antes. Damián, non me mates. Bueno, vamos deixar as augas escocesas de Highlander e vamos navegar cara a Poñente e vamos chegar a Game of Thrones, que creo que nos vai falar aquí Fer desa serie. Vamos contala como unha peli, porque sí, porque podemos. Sí, eu vi un episodio piloto, entón para min é unha película. Sobre esta serie primeiro de todo gustaríame que Aldán fixera a súa comparación entre a esgrima no Señor dos Anéis e a esgrima en Xogo de Tronos. Vale, pois porque eu só teño un par de cousas que comentar acerca disto, ou seja que mellor empezo por isto. Vale, pois é bastante sinxelo. A esgrima no Señor dos Anéis é mala, como xa vos dixen, moi mala. A esgrima en Juego de Tronos é moi mala, está ao mesmo nivel de estar mal, pero no Juego de Tronos che poñen un plano secuencia, bueno, non é secuencia, ojalá se fora plano secuencia, anda, bueno, un plano de casi 7 minutos de personas pegándose con espadas que non saben pegarse con espadas. O sea, Juego de Tronos é unha serie que me gusta ver e que de vez en cando revexo, pero que a esgrima me fai que non queira volver a vela. E que non o final, non o final da serie, a esgrima, porque literalmente me dá dolor de cabeza a esgrima que se fai en Juego de Tronos, hasta o punto de que a última vez que revín Juego de Tronos os duelos salteinos, porque me parece que son horribles, pero horribles, malísimos. Dixen antes que de Kirk Douglas era o peor, pues estaba a esto de esto ser o peor. Hai algún que se gustaría ao mellor, non sei, destacar por malo? Hai dous que, o sea, o da montaña contra Oberyn é malo, vale? Pero que é terrible e non hai por onde collelo, e me parece o peor porque é o primeiro, é o de Ned Stark contra Jaime Lannister. Terrible, horrible, e as espadas son horribles, e mira que non é tan difícil facer unha espada bonita, pero non, teñen que facer as feas. Dios! Polo menos acertaron coa época histórica ou bueno, que época histórica non creo que acertase. Bueno, sí, porque está claro que está basado nunha época medieval. Bueno, sí, a ver, representaría o século XIII, XIV. Por moito que sexa fantasía, tú non podes poñer unha bombona de bután. No, claro. A ver, representa a época histórica onde sucede a Guerra das Rosas. Estamos falando de, non sei se finais do 14, principios do 15. Hai inspiración das armas e das armaduras na fantasía desa época, porque non nesa época, estamos falando da fantasía que envolve esa época, pero que esas armaduras non hai por onde collelas, son todas feísimas e inútiles, e as armas son reproduccións bastante feas do que serían, pois, podríamos decir, espadas bastardas que non acaban de ser espadas longas. Bueno, está cheo de despropósitos por todos os lados. Mira, ocurreseme unha cousa pequeniña que preguntarche antes de meternos en vereda con analizar Juego de Tronos. O foley de espadas, o sea, as espadas sonan nas películas? No. Vale, no, para nada. E é moito máis bonito como sonan na realidade. Unha espada, para que vos fagades unha idea, non podemos facer aquí agora o experimento, pero ten un toque a campana aguda
que se estás nun espacio pechado se convirte en taladrado de oídos, pero nun espacio aberto sonan moi, moi bonitas. Tamén che digo, estou falando de espadas negras sin abotonar modernas. Habría que ver como sonan as espadas afiladas. Pero hai un libro que se chama El libro de la hoja en alemán, que é un catálogo dun museo, que é el Museo de la Hoja, que está en Alemania, que analiza todas as espadas que hai nese museo, e houve un tipo que fixo un análisis de en que nota vibran esas espadas. Entonces, non. De feito, as espadas non fan xin cando salen dunha vaina porque a vaina é de madeira. Hai unha cousa moi guai que eu teño que eu non son consciente de ver unha peli, pero que nos ten pasado unha vez na sala, que é o tema de que algunhas veces nos choques as espadas lanzan faíscas, que eso é unha cousa como super guai. Sí, Eso sí que é moi de los inmortales. Pois eso pasa, Eso pasa porque as espadas ao chocar fan mellas e bocas e fan rebabas, e o deslizar Como unha mechero. sí, o deslizar unha espada sobre outra e saltar a rebaba, eso fai unha faísca. Vale, bueno, eu de Xogo de Tronos é unha serie que non creo que faga falta presentala, eu creo que é famosa da Bondo. Hai dúas cousas que quero, bueno, tres, porque acordaches nunha, agora que falaches das armaduras, que eran un desastre, eu teño un pouco esa sensación cos pendóns das casas nobiliarias. No libro inclúense como uns bocetos, que son como moito máis medievais. Unha pintura que te imaginarías nunha igrexa medieval. Na serie parecen os banderíns que do World of Warcraft. Un equipo da NBA, o mellor, sabes? Unha cousa así, con unha cor co logo en grande aí, non sei, non me rollo un pouco anacrónico. Pero, volvendo ao tema da esgrima, hai dúas cousas que a min me interesan. Unha é o que xa estuve comentando todo o programa, que me mola moito cando se ven esas diferencias entre esgrima de exhibición e esgrima de combate. Isto pasa cando un dos guardias de Daenerys ten que enfrontarse, eles están nun deses países do leste, onde fan pelexas como se fora de gladiadores nunha área de combate. E aí pelexan con as espadas que lle chaman os arrax nesta serie, que son como se foran fouces, non? Unha cousa, non sei se sabes. Como se fosen copex egipcias. Ajá. Tanto che vale para pelear como para apartar un pouquiño a erva que tal cual. Non porque teñen a folla polo lado que non é no fouce. Sí, teñen a folla. Son fouces para zurdos. Son fouces para Rafa Nadal, para que lles dé de revés. Sabes? Sí. Teñen o gume polo lado da lúa, non polo lado de dentro. Entón, claro, ali loitan cos arrax a peito descoberto, non? Que como a arma do Traki, que son os do Traki son unha especie precisamente de mongoles, non? Dentro deste mundo de fantasía. E hai un momento que me mola moito, porque chega o tipo, non, a enfrontarse. Este Ser Barristan é un vello, pero un tipo con moitísima experiencia en combate real, non en combate de exhibición. Entón chega o tipo aí todo petao, non sei cantas victorias na area a por el, empeza a bater con el coarrac e o tipo nin se esforza porque non é un arma que sexa teña potencia suficiente para traspasar a armadura. Entón o tipo para cos brazos e lle fai dano. E o tipo faille un comentario en plan que lle di: cobarde, na area xa estarías morto. E o tipo, o vello lle contesta: penso que xa te deberías ir dando conta de que non estamos na area, non? Ou algo así, ou que lástima que non estamos na area, sí. Unha cousa así, esa parte moloume moito, bueno, por poñer en valor iso, non? Porque é o que che comentaba antes, eu creo que as armaduras son como super inútiles nas pelis, e cando as poñen en valor me mola, entón, claro. Bueno, pois recordo moito eso. Despois hai outro tema que me interesa tamén, que estamos falando agora de espadas grandes, espadas medievais. A xente igual estará pensando tamén nas espadas que viran máis adiante, as espadas dos mosqueteros ou del zorro ou algo así. É unha evolución que parece tan curiosa que me interesa saber, non, como se pasa dunha cousa a outra. E menciona un pouco este tema, Xogo de Tronos, co tema de Sirio Florel, non? O espadachín de Bravos, que ten unha espada moito máis pequena, que se meten con el como dicindo que é a agulla de coser,
pero que, sin embargo, lle otorga unha xilidade, non, e unhas manobras pois que o fan capaces de enfrontarse a varios homes a vez, que eu xa entendo que eso non vai ser así de verdade, pero supoño que eso se refire a ese tipo de evolución nas armas, non? Sí, esta... A ver, vou a falar primeiro do Juego de Tronos. Esta comparación que fan entre a esgrima de Sirio Florel e da esgrima de Poniente é o típico de moderno versus antigo, que lo moderno sempre é mejor. E non ten por qué. Cada cousa funciona no seu contexto. Sirio Florel poderá facer todas as maniobras que queira, se o poñen en frente de un caballero con armadura con espada a dúas mans, o que vai a pasar é o mismo que pasou con Sir Barristan. Vai a dar po pelo. Ese rollo de fluidez e tal, que en contraposición cos cabaleiros lentos e tal, os cabaleiros nunca foron lentos e tiñan precisamente o mismo esquema de movimentos de danza, de fluidez, o sea, esa contraposición de el caballero medieval es lento, no, para nada, tiñan esa mesma concepción da fluidez. De feito, nos tratados medievales sempre fan referencia ao motus, que é o movimento perpetuo, é dicir, o non te quedes quieto, sigue desplazándote, sigue facendo accións, sigue atacando. Entonces, bueno, eso é unha perspectiva moi renacentista, ¿no? De lo medieval es malo, el renacentismo es bueno, que é o que levamos facendo ao longo da historia, sempre de pensar que lo antiguo es peor. No, funcionaba no seu contexto. Non ten ningún sentido que unha personaxe como Sirio Florel diga o que diga no contexto no que o dice, vale? Porque unha personaxe que ti o sacas do seu contexto, donde é unha esgrima X, e o metes nun contexto onde todos os demais fan outra esgrima, vamos a pensar en idiomas. Esta persona, imaginemos que fala un idioma X e o mete nun sitio onde fala idioma Y. Que vai a facer? Decir que el idioma X es mejor e solo hablar el idioma X e la gente hablará su idioma X? No, non vai a pasar eso. Evolución real, como chegamos das espadas medievais ás espadas máis modernas? Bueno, primeiro, toda a historia é falsa, así que esta historia que vos vou contar é mentira, pero sírvenos para explicar por qué. Primeiro de todo, moda, vale? As modas é o que move o cambio de paradigma, o cambio de estilo. Segundo, nas espadas de unha man, as espadas de unha man son bastante complexas de controlar, porque as espadas de unha man e as espadas de unha man de dúas mans pesan casi o mesmo. Estamos falando que unha espada de dúas mans pesa de 1,3 kg hasta 1,8 kg e unha espada de unha man pesa desde 1 kg a 1,2 kg. Vale, non hai tantísima diferencia. Por qué? Porque as espadas teñen que ter un peso concreto para ser funcionales. E as espadas roupeiras pesan desde 900 gramos hasta 1,1 kg. Volven a pesar o mismo e teñen casi as mesmas dimensións que unha espada longa das primeiras, das curtas. Entonces, o que nos atopamos é que eu teño unha ferramenta que é difícil de manexar, porque ademais ten o punto de equilibrio moi avanzado, pero se eu collo o meu dedo índice e o poño por encima dos virotes, de repente teño moito máis control da punta. Pero teño un dedo exposto. Entón empezo a poñerlle unha guarnición de anéis que me protexen ese dedo exposto. Entonces empezo a poder meter 2 dedos. Como teño 2 dedos, podo apuntar máis a arma. Pero entonces... Isto recórdame a un vídeo que había en YouTube dun tipo nun botellón. Dios mío. Acabas de destruir completamente. Perdón por estropearche a explicación. Podes continuar en cando estabas metendo 3 dedos. Ben, no momento en que xa tes 2 dedos dentro e controlas mellor a punta... Nese momento a túa man queda todavía máis exposta. Entonces o que fai é poñérselle 2 cunchas que cubren os espacios libres. No momento en que tes 2 cunchas, é estúpido non poñer unha taza que cubra todo. E entonces tes o que coñecemos como a roupeira de taza, que é esa espada cunha folla un pouco máis estilizada, un pouco máis longa, que traballa sobre todo de punta e que é a espada que normalmente se asocia aos mosqueteros, aínda que non é a espada dos mosqueteros. A espada dos mosqueteros sería a roupeira de guarnición de lazos ou de lazos con cunchas, vale? Entonces, ese é un pouquiño a evolución. Por que digo que é mentira? Porque aquí vos acabo de trazar unha línea recta que nunca na historia se siguen líneas rectas, vale? Pero bueno, para que entendades un pouquiño como chega esa evolución, aí chega esa evolución das armas, ¿no? Ten sentido que convivan diferentes armas, ten sentido e conviviron, pero cando unha ferramenta é popular nun espazo, se usa esa ferramenta. Polo tanto, as outras ferramentas que conviven son desplazadas a outros contextos. Se hai navalla de Taramundi, non hai navalla suiza. Claro. Por exemplo, por poñer un exemplo, no século XVI conviven a espada roupeira
vale? Ou a protorroupeira, coa espada longa medieval. Que pasa? Que espada utilizas na vida civil ou para a guerra? Pois unha espada máis tipo roupeira. Entón, como é que convive a espada medieval? Porque a esgrima deportiva xa existía no século XVI. E que espadas usamos hoxe na nosa esgrima deportiva? As do século XVIII e XIX. Bueno, as do século XIX, mellor dito, ou XIX-XX. Bueno, pois no século XVI usarían as espadas do século XIV e XV, que son as espadas longas. Bueno, eu creo que podemos abandonar a sección de fantasía. Se queredes, facemos unha pequena pausa e continuamos. Ben, estamos de volta despois desta pequena pausa. Agora imos volver ao mundo real, pero imos ir un poquinho máis adiante no tempo. Imos falar xa da Idade Moderna, dos últimos... Bueno, vamos facer unha cousa dun período bastante amplo dos últimos séculos. Entón, imos empezar por un auténtico... por un xénero clásico, non? Tamén do cine de espadas. Tamén é raro que ata agora non saíse nada diso. Aldán, creo que nos pedas unha película así da ambientación... Probablemente dunhas máis populares despois da Idade Media para ambientar cine con esgrima, espadas, etc. Sí, eu agora vamos a falar de piratas. E ademais non vos só vou a falar de unha película, vou falar ahora mismo de dúas para facer unhas mencións así un pouco rápidas. Pero antes de falar delas quería comentar por que quero falar destas películas. Moitas veces moitas veces falo de que e critico moito a perspectiva deportiva, no? a aplicación de esgrima deportiva a esgrima escénica, porque un pouco McDonald's se aplica a todo e despois hai cousas que non acaban de funcionar ben, no? E por estes comentarios a xente pensa que odio ese concepto da esgrima deportiva feita escénica. E, hombre, non é de todo falso que a odie, pero que a critique é precisamente por este rollo de que está en todos lados e que non se busca unha maneira de facelo diferente, ¿no? Pero hai dous exemplos donde isto funciona perfectamente e un deles é a película que ten para min a mellor coreografía de esgrima escénica de todo o noso mundo. Porque se viñeron arriba tamén. Sí, podríamos decir porque se viñeron arriba. Non é a mellor secuencia de esgrima escénica que coñezo, porque eso está nunha serie, pero sí que no cinema... En Águila Roja, non? No. Ojalá fuese, pero no. Primeiro quero falar da secuencia de esgrima do duelo de La Princesa Prometida. O sea, La Princesa Prometida, peliculón. Miradeo, por favor. Non sei como contarvos de que vai sin destriparvos a película. Vai de aventuras, vai de frases épicas, de frases recordables. É un conto. Que a Princesa Prometida é mítico rollo. Xuntouse xente e dixo, vamos facer a mellor película de aventuras dos anos 80. Sí, e fixo. A Princesa Prometida ten como película que non ten a historia interminable. Final? Eu non sei onde queres chegar. Por lo menos a historia interminable dá o que promete. Onde están as tetas que tiran rayos en La Princesa Prometida? A ver, a secuencia de esgrima da Princesa Prometida é completamente deportiva, vale? Recollen a esencia da esgrima deportiva e a traen ao cine, pero está moi ben desenvolta, encaixa moi ben coa película, porque estamos falando dunha película de humor absurdo, e a esgrima lixeira que ten a película encaixa de maneira perfecta. Pero é que é das poucas e que eu teña visto e recordo ahora mismo a única película que menciona a maestros históricos nunha coreografía de esgrima escénica. Porque nesta, non sei se recordaredes... Cando me contache, eu pensei que eran coñas de los dos. Non son coñas. Empezando a decir nomes aleatorios e su forma de... No, hai un momento donde dice, veo que estás usando la defensa Bonetti, que sería una pena que el rival hubiera estudiado a Agripa. Pues lo he hecho. Pues esas personas que mencionan son maestros históricos, son personas históricas que vivieron, que escribieron tratados sobre esgrima histórica. Sí, pero a mí pasoume un pouco como a corte aquí, eu tamén pensaba que estaban... Pensei que era un pouco como en Gigoló, cando din, a cuánto cobras el cucurucho turco, ¿no? Cero programas sin falar de Gigoló. Empiezo a pensar que a película favorita de Fer, sobre todo Gigoló europeo. Gigoló europeo. Gigoló europeo en película. Hostia, un día falaban malísimo dela, non sei onde, joder, macho. Había que buscar o artigo de Bollero sobre Gigoló europeo.
Bueno, Gigoló de ir de puta sabe bastante. Claro, como di no libro, non me pode denunciar. Pois de verdad que aquí nesta secuencia son maestros históricos, son referencias reais e o cal para min lle dá unha validez enorme ao que están facendo as personaxes. Recomendación absoluta, por favor, mirad esta película, é unha delicia cada momento desta película. E ahora digo esto e se me empezan a vir frases que, por exemplo, a de no hay nada mejor que el amor salvo un bocadillo de cordero y tomate, sobre todo cuando el tomate está magro y el cordero está en su punto. Hostia, eu solo penso na frase de te doy mi palabra como español. No, gracias. Boísimo. Bueno, pois as outras pelis que quero falar, bueno, esta, por que digo falar de piratas? Bueno, porque nesta participa o Pirata Rogers, vale? Un dos que duelan son Íñigo Montoya contra o Pirata Rogers. E despois quero falar da saga de Piratas do Caribe, que ten unha esgrima bastante boa. E fijadevos que eu, ao principio, cando criticaba a esgrima e facía os meus artigos, falaba pestes da esgrima de Piratas do Caribe, hasta que vin as pelis e dixen, non, estaba equivocado. A esgrima de Piratas do Caribe é bastante boa. Por que criticaba a esgrima de Piratas do Caribe? Porque é tremendamente deportiva. Que pasa? Que en Piratas do Caribe usan sabres, isto podríamos entrecomillalo moito, pero vamos a decir, usan sabres e están aplicando técnica de sabre deportivo. Que a técnica de sabre deportivo ven do sabre histórico, máis tardío. Por lo tanto, en realidade, o que están facendo está bastante adecuado e consiguen que sexa moi resultón. A min gustame de Piratas do Caribe, polo menos da primeira película, como integran elementos do escenario como parte desa luita. Estou pensando na escena da primeira película cando acaban de liberar a Jack da cadea, estáse peleando con Orlando Bloom. E están nun muiño, me parece que está na ferrería, está na ferrería, que se suben aos oxentos da ferrería, saltan, usan o fuelle. Sí, é unha esgrima moi dinámica e ademais ten partes onde a esgrima fai avanzar a trama, que isto é algo que moitas veces non pasa, que nas películas as escenas de acción de esgrima adoitan ser un parón da trama e aquí non sucede, ¿no? Para que nos esté escoitando, podríamos facer un paralelismo entre por exemplo, John Wick, obviamente as secuencias de acción fan avanzar a trama porque claro, porque as secuencias de acción son a trama e as personaxes involucradas levan precios pagados desde esa trama. Por contraposición temos Marvel, donde as secuencias de acción non fan avanzar a trama. As secuencias son golpes por golpes, porque golpes, sin máis. Bueno, na maioría dos casos. Na maioría dos casos, que podría haber excepcións. Entonces, bueno, estas dúas películas, ou esta película e esta saga, están bastante ben. Quero señalar concretamente o duelo, ou o trielo, mellor dito, que sucede na praia de Cruces. Na praia de Villa de Cruces. Bueno, é na praia de Cruces onde está enterrado o cofre de David Jones, do corazón de David Jones, donde se enfrontan Norrington, Will Turner e Jack. Creo que sería na segunda película. Na segunda película, efectivamente. Esa na que están os caníbales. Sí, na película dos caníbales. Nesa película, pois, é unha secuencia longuísima. Empezan loitando na praia, se van á iglesia, van á roda, da roda volven á praia e non sei se serán 15 minutos de película e eles están combatindo todo o rato, facendo avanzar a trama e cambiando de obxectivos mentras combaten. É unha delicia. Entonces, nada, vos recomendo moitísimo que vexades, se queredes ver unhas secuencias de esgrima chulas, que vexades a Princesa Prometida e Piratas do Caribe. As tres que existen de Piratas do Caribe. Para mí, Piratas del Caribe, para min é unha destas que eu lles chamo sagas Jurassic Park. Sí. Que como que a primeira xenial e o resto directas a vídeo. Para min, sabes? Para min a segunda e a terceira aínda non están de todo mal. O que pasa que sí que forman un subgrupo. A triloxía original compararía moi co Señor dos Anéis. A primeira que a disfrutas, a segunda que é un paso para a terceira. Porque sai Orlando Bloom, non? Tamén sai Orlando Bloom. Sí, no, pero a segunda é moi
presentamos o que vamos a resolver na terceira. Sí. Como lle comen o protagonismo a Orlando Bloom nesta triloxía, non? Porque quero decir... Porque tampouco saluda a ningún hobbit. Porque na un é o protagonista indiscutible. É que tía a calquera lle preguntas cal é o protagonista de Piratas del Caribe e todo mucho vai dicir Jack Sparrow. Sí, porque o fixeron protagonista en realidad. Claro, pero quero decir, na primeira non é o protagonista. Pero porque Jack Sparrow é un personaxe tipo Han Solo, é dicir, é o mítico secundario que mola máis co prota. Con Han Solo non lle deron unha saga propia para él, pero aquí cuidado que Jack Sparrow na primeira ten a mellor presentación de personaxes da historia da presentación de personaxes. Que ten un paralelismo despois, non sei se é na 2 ou na 3, cando aparece facendo a mesma secuencia, pero ahora sin un barco de verdad. Bueno, ten a frasaza de sempre recordaredes este día como o día no que case capturades o capitán Jack Sparrow. Eres o peor pirata del que nunca he oído hablar. Ah, pero has oído hablar. A min encántame cando aparece o señor Pulpo e dice, no, firmácheme un contrato no que decías que ibas a ser o capitán e levaste presentando como capitán Jack Sparrow cada vez que chegas a un sitio desde que firmaste o contrato, polo tanto é festivo. Pois sí, señor, Piratas do Caribe, a verdad que é unha saga moi simpática. A min, a primeira película parece moi simpática, o resto estou así un pouco na línea fair, fanseme máis van costa baixo, é certo que a segunda e a terceira son moito mellores que o que ven despois. Pero ven algo despois. E que de feito eu creo que na quinta é unha desas últimas películas da saga, non sei se a cuarta da quinta, que creo que está feita con auténtica desgana. Que as cousas que pasan están como filmadas, escritas, interpretadas, postas en escena con desgana. A miga peor é a das sereas. Sí, a 4 é a peor. Eu non sei, que grima dan as sereas, me cago en Dios, que están aí con dentes aí. Joder, fatal. Bueno, vamos de abandonar o Caribe para chegar a un lugar non menos peligroso, cheo de enfermidades tropicais, cousas así, comida extraña e probablemente caníbales. Tal vez vos sono ese país, chamase Francia, verdad, sí, amigo Paco? Los Mosqueteros d'Artagnan de 2023. O que ten que morrer o autor do libro hai moitos anos e que podes facer moitas veces a mesma película. Esa era de eran 1, 2 e 3, non é esa. Eso vou no comentar despois. É do D'Artagnan negro? Non é D'Artagnan negro. Non vi en D'Artagnan negro. Seguro que se chama así. Eso sería los woke mosqueteros. Seguro que se chama D'Artagnan negro. No, esta é unha peli francesa con moitos actores franceses, como François Civil, que o viste de En el canto del lobo, esa película na que falamos no programa anterior que tedes subido a internet, podedes ver a Caixa Negra do Nostromo especial submarinos. Bueno, como iba dicindo, sale www.internet. A existencia de François Civil implica a existencia de François Militar. Sí. Perdón. Eva Green, que o vimos, xa falamos de 302 e de sempre estamos de acordo con Eva Green. Despois temos a Vincent Cassel, ou como pero esta non é de Charlie Sheen, non? Que é o que sale El odio, La Haine, esa gran película francesa, e moitos outros franceses. E o Pacto dos Lobos, e Los ríos de color púrpura. Sí, probablemente. Bueno, total, é a historia de D'Artagnan. O sea, é o primeiro libro, chamémoslle así, non? E para min ten como épico, que me gustou moito, é a escena inicial na que D'Artagnan está indo a querer ser mosquetero e atópase pois, unha escena dantesca na que están atacando a unha muller que está indo nun carromato a facer cousas de mulleres que van en carromato. Entón, el cousas de NPC se chama. Exacto. Entón, el decide que eu vou ser mosquetero, isto é unha injustiza, saca de espada porque se cargaron os tipos que estaban protexendo aquela muller e vai a darse en duelo con todos estes homes. Cando está a punto de hostiarse, un deles saca unha pistola do momento, mételle un tiro, a tomar polo cu, enterraino por aí. Pues macho, e líbrase gracias a un dos grandes elementos da historia do cine que é que levaba unha Biblia. Sí. A única alternativa sería que levara o medallón da súa moza ou algo así. Nesta levaba unha Biblia. Un medallón de la Biblia. Si, o marca páxinas da Biblia. Sí. O cal iba a comentar unha cousa, que se chaman mosqueteros, digo eu, porque levan mosquetes. Xa era hora de pegar un tiro, carallo. Exacto, gustoume moito eso e teño que dicir unha cousa que isto enlaza moito co meu neno pequeno que vía D'Artagnan e los tres mosqueperros
E enfadaba moito meu pai porque mirábame vendo e flipándome con D'Artagnan, miraba para mí e dice, xa estás vendo o Tacañán ese? Eu dicíalle, no papá, chámase D'Artagnan, é un mosqueperro, tú non sabes nada. E ele mira para mí e dice, cando medres moito te vas a rir desto. Oye, Tacañán parece un personaxe cojonudo para unha partida de rol, que gardo aí. E despois aquí Paco Medrou descubriu as tres masqueterras. É outra película diferente. Unha peli distinta. Pero, a ver, é a historia de sempre. Pero dos tres mosqueteros dos mosqueteros destaco, que me gustou moito, a adaptación que tamén sale en D'Artagnan, que é o momento de son un flipao e estou para apuntarme no exército e atópome a tres tipos aos que ofendo e digolle, pois nos vamos a batir en duelo. Claro. Onde? Neste sitio. É que iso foi unha cousa que técnicamente sempre me cabreou un pouco, pero xa da novela original e todo ese rollo. Os tres mosqueteros. Son 4, joder. Son 4, claro, porque D'Artagnan forma parte do grupo. No, pero porque a D'Artagnan fan un mosquetero despois dese libro. Claro, é como... pero é que había, se non me equivoco, hai historias de Artamis, bueno, e de los outros sin D'Artagnan. Si non me equivoco. Eso xa non sei. Hai spin-offs. Non sei, a verdad. Que non sexan a máscara de hierro. Ao mellor estou aquí metendo a pata moi guapamente, pero eu sospeito. Eu non sei se hai outras historias independentes ou non. Eu sei, o sea, supoño que é porque eles forman unha unidade e D'Artagnan únese despois. Supoño que o nome ven por aí. Pero a min, de pequeno, sempre dicía, joder, pobre D'Artagnan ou pobre D'Artagnan, por que non o consideran un dos mosqueperros si é un mosqueperro como eles? O que me flipaba de D'Artagnan é que lle alumaba a nariz cada vez que se puña cachondo. Non sei se vos acordades deso. Eso era las mosqueperras que di aquí. A Mutenroy saíalle sangre. O sea, que tiña unha cousa aquí na nariz rosa, e cando se acercaba a cadela esa que o puteaba... Porque o segundo nome era Rudolf, era Rudolf D'Artagnan Rudolf. Florencia, algo así, chamaba. Sí, non me acordo moi ben, pero... que nos podes decir desta película e que nos podes decir das peleas de D'Artagnan? Porque te mandei un par de clips. As peleas de D'Artagnan, quero decir, fixeron o que podían co que tiñen. As peleas desta película as peleas desta película é pero que tal con a espada ao can? Tu crees que é realista? De como un can bueno, unha espada. De momento o can que colle a espada máis realista é Sith o can de Artorias. Estou pensando nun meme de se un can tuvera unha espada levaría na boca ou así. Pero mira, sobre a esgrima desta peli teño que decir que si a peli de Kirk Douglas non tivera peor esgrima, a tería Juego de Tronos, e se Juego de Tronos non tivera peor esgrima, a tería o sea, peli. Temos o que ven sendo estos escalóns de cando se acaba unha carreira de as tres posicións de peores esgrimas do mundo. Sí, teño as peores esgrimas deste análisis deste podcast. A peor é a de Kirk Douglas, a seguinte peor Juego de Tronos e a seguinte peor Los Mosqueteros. O sea, D'Artagnan con personas. Mira que me enfada y me repatea que personas collendo roperas fagan sable. O sea, tes unha ropera. O sea, é unha espada larga cunha punta. Por que faz sable? Eso non entendo moi ben. O sable prioritariamente se utiliza de corte, ainda que tamén teña estocada, e a roupeira se utiliza sobre todo estocada, ainda que tamén ten corte. Pinchar en lugar de cortar. Nesta película o que vemos son todos accións de causa libre, é dicir, non agregan as follas, non tocan espada con espada para desde aí traballar e facer unha estocada, senón que o que fan é cuchillada cunha espada que está pensada para meter unha punta. Para pinchar. Para controlar a espada ao contrario e meter unha punta. Para dicirlle pinchito for you. Sabes o que me explicaba de D'Artagnan? Había unha escena na que o propio can se subía na espada do outro. En plan, o que estaba atacando, can daba un chimpo, subíase na espada para atacar ao outro que estaba detrás do que estaba sujetando a espada. Como que lle dio unha espada a un perro? Tamén. Como que... Joder, macho. Logo tens que pasar esta imaxe para que a... ¡Oh, Dios mío! El perro Sánchez con espada. En serio, perro Sánchez con espada. Acabamos de ser perros sancheados. Sí, acabamos de ser perros sancheados. Yo ya has bien PSOE. Nesta xornada de reflexión acabamos de ser... Bueno, e esta é a miña reflexión sobre os mosqueperros. Teño unha pregunta. O rato que levaba como unha peluca de xuiz, ese quen era? Non me acordo disso. Era como colega de arte. O can malo que facía de cardenal.
Richelieu? Richelieu, non? Era un bon nome para un can, Richelieu. Richelieu, vamos Aquí, a Richelieu. pasear Richelieu. Pegáballe. E despois dos mosqueteros, a min non me... Sempre me gusta mencionar, xa sabedes que ten un lugar no meu corazonciño, a peli de Disney, dos mosqueteros dos 90. Esta con Charlie Sheen e con... Claro, protagonista por esa. Esa é na que sale Tim Curry facendo de Esa Richelieu. é, Tim Curry fai de Richelieu, Charlie Sheen fai de Aramis e Chris O'Donnell fai de D'Artagnan. Un día tiñamos que facer un top de Aramis Portos, que cales son os mellores actores facendo de mosqueteiros. Home, pero aí está claro que vai gañar Gerard Depardieu, non? No, pero está guai e ademais recordoume porque tamén ocorre nesa peli de que lle pegan un zambombazo a Aramis no peito, pero non pasa nada porque leva a Nuestro Señor, leva un crucifixo. Dios mío. Algo lles pasa co cristianismo nesto. Eu non sei como perdemos as cruzadas, macho, porque... Sí. Porque, Eu non sei por que poñemos airboat nos coches podendo poñer crucifijos. o partido de ida gañámoslo, pero despois... Xa. Manter a pelota na área. Claro, o carallo non é chegar a manterse. Bueno, mentres fixera un poquinho de pillaje estuveron entretenidos. Bueno, se non queredes dicir nada máis de Los Mosqueperros e D'Artagnan, podemos pasar a outra peli de Stanley Kubrick, segunda vez que aparece este señor hoxe aquí. Que fixo agora? Pois se rapaces... Bueno, pouca cousa pode facer agora. Pois se rapaces, vos xa sabedes que eu, en canto a gustos cinematográficos, que me quedei nos 18 anos. Eu nunca evolucionei dai dos 18 dos 20, entón sígueme facendo gracia American Pie, sígueme parecendo a hostia as pelis de Stanley Kubrick. Entón, pois traio unha Stanley Kubrick que para min está tristemente infravalorada, ou incluso diría que descoñecida, que é Barry Lyndon. Barry Lyndon, película de 1975. Estaba mirando o reparto porque dixen eu non me sona que coñeza a ninguén. Efectivamente, non coñezo nin a Cristo bendito do reparto. Extrañamente, porque Kubrick era moi de coller a xente. Entón é unha peli de época no século XVIII. Trata dun buscavidas irlandés, basicamente. É un tipo que se vai apañando. É un tipo, digamos, que é como unha especie de burgués ou de pequeno nobre no século XVIII en Irlanda, cando Irlanda pois era un reino do Reino Unido, non? El ten... Pero sí que vas a decir cando Irlanda era un reino de mierda. Cando Irlanda era como Dios manda. Cando Irlanda era Galicia. No, pero... pois eso, el ten un percance que se soluciona cun duelo no que el vence, pero vese obrigado a fuxir porque mata a unha persoa moi poderosa e a partir de aí primeiro aficiona aos duelos. Colle gusto de matar. Porque o tipo ve como Homer cando o tipo, cando vai soltando duelos. O tipo marcha para Inglaterra, despois de Inglaterra marcha, enrólase no exército. O tipo enseguida ve, a raíz deste duelo, que el ten talento para a violencia. E que a el, bueno, pois non ten moitos talentos, pero dáselle ben matar xente. Pegar hostias, dar espadazos e pegar tiros. E métese no exército inglés primeiro, despois deserta, métese no exército prusiano, nos saca todo unha imaxe desa época na Europa, tanto das illas como a continental. Mostra tamén, eu penso moi ben, o tipo de batallas que había daquela, o tema de a liña de estos dous exércitos en liña que se enfrontan. Vai primeiro os artilleiros con estes, non sei como se chamarían, serían trabucos, serían mosquetes os fusiles daban carga. Sí, supoño. No sé si son alrededor da época napoleónica, creo que xa son fusiles de vancarga. Vale. Pois eso, que están detrás, mentre os outros cargan tal, e mentre tanto outro exército avanza, e os que van diante van papando tiros como cracks. Xerán tiveron a Biblia. Librei por a Biblia, a ver se me dura agora a medallita.
O caso é que durante todo este tempo, logo tamén haberá un momento no que se meta a xogador profesional de cartas ou cal... Pero tío, é como cumplir todas as fantasías masculinas. Mete cartas en criptomonedas. É que o que lle falta ser un criptobro. O tipo é, en xeral, moi mala persona, moi aproveitado, pero tamén porque tuvo unha vida moi dura, non? É o Lazarillo de Tormes en versión irlandesa. Sí, é unha cousa un pouco así. O tipo é moi pícaro, moi de non casarse con ninguén, acaba convertíndose nun cínico, é un tipo que non lle tembla pulso a solucionar as cousas polas bravas, así moitas veces tamén un irreflexivo. A película a min a verdade é que me parece moi interesante e me gustou moito. Agora, o tema dos duelos, el resolve moitos conflictos no tema dos duelos, que non se poñen que sexa unha cousa del, poñense como se fora unha cousa relativamente común na Europa da época. Son duelos de pistola ou duelos de espada? Son os dous. Algúns é un pouco como que se reta o duelo, elíxese se vai ser con pistola ou con espada. Algúns son a pistola, outros son a... Son este rollo de dar pasos pa diante e girarse. É como que o que pasa é que é unha cousa rara porque depende de cada un ten como unhas reglas distintas. Por exemplo, hai un que hai como que se decide as ordes quen dispara primeiro, pero hai que pensar que son pistolas dunha época con moi pouca precisión, non? Aparte que incluso o que sei, pois ten un ese nun duelo no que perde este sorteo, dispara de segundo, pero outro é como que se lle encasquilla e cando vai mirar que pasa dispara o chan, non? Entón perdeu xa a súa oportunidade e cousas así, non? Son moi interesantes os duelos a pistola tamén, pero a mí interésame máis os de espada porque recórdame moito o tema dos mosqueteros. Algúns son a morte, pero logo hai outros nos que usa unha especie, por exemplo, hai unha parte... O primeiro toque ou cousas así. Sí, hai unha parte na que está, por exemplo, que é o clip que che mandei. Sí. Vai xogar as cartas, ele é xogador profesional de cartas a casa dun nobre francés. E o nobre pois acúsalle de que fixeches trampas non se pago. Entón, o señor le reta un duelo, non, co guante. Entón saen fora, sacan sacan dúas cousas que eu pensaba que eran floretes, ti me dixeches que eran espadíns. No, nese caso é que claro, te dixen que eran espadíns porque pensaba que era ferramenta histórica, pero nese caso non estaban abotonados, non se firen. Creo que neste caso que estaríamos falando de floretes, non son experto neste parte da materia, pero creo que cando estamos falando dunha ferramenta abotonada, sí que aí estamos falando do florete, que é a arma negra da arma blanca que é o espadín. Arma negra é cando pode matar? No, arma negra é cando non pode matar. A arma branca é a que mata, en contraposición está a arma negra, que é a que non ten fío, nin punta, e que non é peligrosa en principio. Pero claro, é moi curioso porque hai un momento de estocada que ti ves ademais que hai presión porque queda a folla dobrada, pero que non sin embargo, tipo a mí a impresión que me deu cando vin por primeira vez foi teño así a espada, podo facer un movimento para que sí que te pinche, non? Non sei se sería esa. En principio, se está abotonada non habría ninguna maneira de que poder pinchalo. Esa está así flexada porque a punta chegou e está en flexión sin máis. Unha cousa que é moi interesante desta película, que xa non ten que ver co tema dos duelos, é todo o elemento histórico, por suposto, pero sobre todo a luz. Vos sabedes que Stanley Kubrick fíxose director de cine a través da fotografía. Ele era fotógrafo ao principio e o que sempre é o uso da luz e o tema gráfico o que máis lle interesa. E aquí o tipo decidiu que el quería facer a película coa luz natural da época, é dicir, sen utilizar focos, sen as escenas que sexan de noite, con velas dentro dos castelos, e o tipo pois, buscou a vida para poder facelo deste xeito. E isto, claro, a min, se non mo din, non o sei, pero sí que é verdade que as escenas que son en interiores e con velas teñen unha maxia e un ambiente, pois, para min único, non? É unha peli moi olvidada e quería traela precisamente por iso, para darlle un pouco de sona. Eu non a coñezo, non a vin, pero a verdad que como adoita pasar cas pelis que traes, Fer, quédame gana de vela. Así que probablemente antes do próximo podcast lle boto unha visual. Moi guai. Ten moita tracibilidade coa historia de, non vou decir ben o nome,
Madame du Babois ou du Babué, non recordo así o nome exactamente, pero se pode buscar en Google. A historia desta muller é unha cantante de ópera que pola noite lle gusta ir aos locales de duelos ilegales. Locales de duelos ilegales. Suena tan épico. Sí. E nun destes locales termina matando unha persona, entón ten que fuxir de París. E fuxe co seu amante e se dedica a gañar a vida facendo espectáculos de esgrima escénica hasta que termina enamorándose de unha filla de nobres, ¿no? E cando se enamora desta rapaza, pois se empeza a ter encontros con elas, e cando os pais descubren que a súa filla está tendo encontros con unha muller, a encerran nun convento de monxas. Entón ela entra no convento espada en man para rescatar a súa amada, e con ela volve a París e volve a triunfar na ópera parisina. Ten ese toque de aventuras, Que cousa tan épica, sí, por Dios. Dios. Pois isto é unha historia completamente real. Isto sucedeu de verdade. Isto non é unha nadie contou, ou polo menos eu non coñezo que nadie contase unha historia sobre esta figura. Sospeito que mellor hai algunha por aí, pero non hai ningunha peli famosa que nos fale dela. Vos creo que non coñecíades. Sona Bela Otero con espada. A espada da Carolina. Interésame eso que Ten un lagarto pintado. Interésame isto que contaches de locais ilegais de duelos. Claro, o duelo non era legal. Tú non te podías retar a duelo legalmente con Claro, persona. pero sorpréndeme que haxe un local para eso, que non vayas ao medio. Bueno, habrá Claro, unha asociación de duelistas. Pero legal. quero decir, a día de hoxe pasa o mesmo, non hai moitos locales de pelexas ilegales ou moitos locales de apostas ilegales, é dicir, É verdade. o que algo sexa ilegal, o único que quero decir é que vai haber un local deso onde te van a cobrar máis. O ilegal fai máis divertido. Isto hai que preguntar, hai que preguntarlo xa. Existen os duelos aí a día de hoxe? A ver, depende como queiras velo, que resposta tan galega, ¿no? Non existe a dirimición de problemas a duelos, pero existen as competicións de esgrima histórica e son dirimir problemas a hostias síguese facendo, sobre todo pola noite. Que Claro, eso sigue existindo. Se cambias espadas por botellazos, Pero xa non é en plan, Vou cambiar a miña resposta. Hasta donde eu sei, sí, sigue existindo os duelos de honra. En concreto, claro, ahora me vou a meter nun lugar que non coñezo e non sei absolutamente nada, ¿vale? Pero hasta donde eu sei, dentro dos focos de cultura xitana, donde teñen barriadas, etc., sigue viva a esencia da esgrima do xogo do pau galego tradicional, por certo, que poderíamos entrar a debatir se é ou non é, pero ten que haber aí algunha trazabilidade cultural, e sigue existindo, hasta donde eu sei, sigue existindo como parte da súa cultura a hora de dirimir conflictos. Que pasa? Que non teño experiencia. O que é solucionar os conflitos a paus. Sí, o que se facía en Galicia hasta o século XIX. Sí. Habría que ver si en Lugo hai duelo de palillo na boca. Así, Nosos duelos temos saber quen paga antes. É verdade, duelo da carteira. Esgrima de carteira. Non, eu vou contar... Esgrima de carteira. Teño que contar isto. Eu vin en Lugo un xuriquén de pagar. Isto, digo polo en serio, estaba eu, cando eu vivín en Lugo, tiña eu ali un amigo, e sempre nos pelexábamos por pagar, como é tradición ali. E chegou un momento na que estamos aí, cobra a min, e queda o camareiro así, fai cas mans, como levantando as palmas para arriba, non? Que vou facer eu? E o tipo collo billete, un xuriquén, e caelle na man o billete o camareiro. Claro, digo, pois eu contra isto... Se eres capaz de fazer iso, cobra. Paga ti. Premio pagas. Bueno, deixe ver aquí a nosa chuleta despois de Barry Lyndon. Sí, toca falar, creo que vamos falar da primeira peli española da noite, da tarde, da mañá, probablemente da última. Menudo es mi padre. A la triste. No, curiosamente non me falar de A la triste. Non temos a la triste anotado. Pero temos outra creación revertiana. Porque vamos falar de El maestro de esgrima, adaptación dunha novela do inclasificable, incunable Arturo Pérez Reverte. Como escritor non sei que tal será, pero como tuitero de puta madre. Sí, como tuitero eu boto risas con el. Bueno, pois
Este señor escribiu esta novela que está ambientada no Madrid do século XIX xusto antes do advenimento da Primeira República, porque son os días, digamos, derradeiros do reinado de Isabel II. A novela, supoño... Carlistas espadachines, dime que son carlistas espadachines. Os carlistas xa é moi anterior. Non sei se non sei se a novela é tan así. Na película, toda esta trama política é como un telón de fondo que en algúns momentos interfire co debir dos personaxes, digamos, pero en principio parece que é unha cousa que simplemente está de fondo. E é un maestro de esgrima deportiva, que dá aulas a xente de cartos de Madrid. É dicir, cando empeza a película está adestrando aos dous netos dun banqueiro, por exemplo. Ademais, a mí o que me gustou moito desta película é que me parece que retrata o mundo da esgrima con bastante fidelidade. É dicir, a nivel terminolóxico, a mí me parece que co que eu controlo parece bastante correcto. Incluso supoño que o ambiente da esgrima deportiva do século XIX debía ir tamén un poquinho por aí, e este señor que vive profesionalmente das clases de esgrima e o seu traballo, e ademais deso está escribindo un tratado de esgrima deportiva que quere que sexa a súa gran obra. Un día parecelle unha muller, típica muller misteriosa, moi guapa, que lle pide que a adestre. E ele, en principio, que non quere, pero ela diga, pois, por favor, ensíname a tua colección de armas antes de marchar, tal. Entón, leva a súa sala de armas e ela empeza a coller armas, a falar delas. O tipo ve que elas conoce e que ten así, rudimentos. E hai un momento que xa decide testala, porque ela colle creo que un florete da parede e ve que o blande cunha certa destreza. Entonces, dalle unha oportunidade e di, bueno, vamos... Póñase en garda, tal. Entón el colle outra espada e ten un duelo con ela e ve que, tira con ela e ve que efectivamente sabe loitar. Entonces dille que, bueno, que lle vai dar clases. A máis o tipo, isto é unha cousa moi samurai, ten como un movimento que solamente sabe el da escola italiana de non sei que, e que é un movimento especial tal que ela quere aprender. Entonces, a película empeza, bueno, con esta... Quere aprender a onda vital. Con esta relación entre eles dous, nas que el, evidentemente, moi rápido, sin querer spoiler o argumento, empeza a sentirse atraído cara a ela, pero digamos que a historia dá unha serie de reviravoltas posteriormente e tal. Non vos quero contar moito máis para non spoilearvos, pero iso ten que ver cos acontecementos políticos e as intrigas que está vendo no Madrid da época pre-Primeira República. E iso, a mí é unha peli que me gustou bastante, non lín a novela, pero, bueno, quedoume gana. Ten varias escenas de duelos de esgrima deportiva ao longo da película, tanto de duelos completamente deportivos como de duelos por necesidade, é dicir, de combates a morte, combates de verdade. E incluso ten outra cousa que tamén está moi ben, que é o protagonista véndose forzado a nunha loita na rúa atacado por matóns que evidentemente pelexan pois como unha tranca ou a puñetazos, e el defenderse cun estoque que leva no bastón, é dicir, aplicar os seus coñecementos de esgrima deportiva a unha loita que está completamente fora do terreno da esgrima deportiva contra xente que ten unha forma de combater completamente distinta. Pareceme moi curioso. O único detalle negativo que lle vexo á película é que non sei por qué é unha cousa... O autor do libro. Aparte do autor do libro, que non sei por qué para dous dos personaxes principais, o protagonista e un dos seus amigos, o protagonista non me acordo como se chamaba, é un actor italiano que xa morreu, que está doblado ao castelán, canta moitísimo co resto de actores, e o amigo do protagonista é Joaquín de Almeida, mítico actor portugués que fixo bastantes películas no estranxeiro e fixo varias en España, a máis co director desta película, con Pedro Lea, creo que é, e tamén está doblado o castelán por un actor distinto. Ese actor é Ramón Langa, coñecido por ser Bruce Willis nas doblaxes en España, co cal, bueno, un tío random que ten a voz de Bruce Willis xunto... O sea, é unha cousa que a mí non me gusta porque canta moito, notase moitísimo a textura da voz que é distinta. Para eso cando no Ministerio do Tempo sale como actor coa voz de Bruce Willis e fai o chiste de Yippee Callé, hijo de puta, e tú... Eso está ben tirado porque di y de putas. Y de putas. Bueno, pois esta peli, o maestro de esgrima, a verdad que eu recomendo bastante. Eu creo que Aldán a máis a tipo de... Non sei se a biches, se non a biches pode interesar. Esta película soube que existía, me olvidé que existía, e ahora que estivemos con este podcast volvín a recordar que existía e que quería vela.
E non me deu pensei tempo. que ibas a dicir, e como autor do libro No, é no, quen no, é, no, no. vou a volver a olvidar que existe. No. Esta película quero vela, quero analizala, porque esta non a vin, pero vin a secuencia de esgrima da serie de miércoles de Wednesday e me pareceu terrible e me parece horrible que basándose a esgrima escénica altamente na deportiva faga unha esgrima deportiva mal feita. Entonces, teño moitas ganas de ver esta peli para ver como aplican a esgrima deportiva a través da escénica, porque tamén parecería de tirarme dos pelos se o fixeran mal. Pero bueno, que teño ganas de verlo porque me interesa moito, vamos. Personalmente, eu, sin ter puta idea de esgrima deportiva, parece moi vista desde fora moi correcta, non me chirriaba nada. A ver que che parece a ti, pero a min, dese sentido, parece unha película cuidada. Pois cando a vexa direiche. E vos mandarei un comentario, e porei un comentario no podcast dicindo, oye, mi opinión era esta. Bueno, creo que agora temos aquí un dueto, porque vamos falar de dúas películas que non teñen moito que ver entre elas, realmente simplemente a xente asociounas como se foran case unha duoloxía, porque comparten director e comparten lonxanamente tema. Lonxanamente porque a palabra duelo ou duelista está no título de ambas, pero realmente fora deso non teñen moito que ver nin por ambientación, nin por filosofía, nin por nada. Son de Ridley Scott, unha é a súa primeira película, Os duelistas, do ano 77, e a outra é a penúltima película que fixo, porque aquela xa fixo Napoleón, é verdad. pero esta foi a anterior, a penúltima, que é O último duelo, con Adam Driver e Matt Damon, que a primeira, Os duelistas, é un enfrentamento entre dous soldados napoleónicos, por un motivo de honor ao longo de varios anos, e este último duelo son dous cabaleiros franceses debe ser pouco antes da última cruzada, non da última cruzada de Indiana Jones, sino da última cruzada de verdad, vamos, que a muller dun deles acusa a outro de tela violado, entón teñen que dirimir ese acontecemento a través dun duelo judicial, que polo que contan na película xa era algo bastante desuso naquel momento. Pero que nunca foi algo que se usase demasiado. Porque cando yo comentan ao rei e tal, el é como que coño estás dicindo. Pensade que non podedes xogar unha partida ao tute e o que gane é o que tenga razón. No, despois o rei está super emocionado que a idea, pero teño que convencer. Vou mirar como se matan. Claro, a ver, pensade que o duelo, cando se legisla sobre o duelo, se legisla para prohibilo. E cando o duelo está permitido para que non vayas a facer un duelo. Alegal. Claro, o tema... No, alegal non, está legislado, pero a idea do sistema é que tú non queiras duelar. Porque, para empezar... Como un último recurso ou algo así. Sí, é un motivo disuasorio, sí, vale, como debería ser a policía. Desincentiva. A cuestión é que no duelo, o sea, o duelo judicial está diseñado para noble X se enfada con noble Y que teñen un estatus igual, vale, por lo tanto a súa palabra vale lo mismo, e non hai probas máis que a palabra dun contra o outro. Entón, como non hai probas das palabras máis que das palabras dun contra o outro, o xulgado, que está composto por outros nobles, dice, mira, yo aquí non me quiero lavar las manos. No, primeiro se encomenda ao rei. E depende do momento, ¿no? Primeiro se encomenda ao rei, e o rei, que se volve a topar con este rollo, e que son vasallos seus, claro, si se decanta por un ou do outro, la tiene liada. Entón, que fai? Que decida Dios. Entón, tú juras 3 veces o que dices y si insistes, vamos ao duelo. Entonces, dentro de 3 meses hai duelo. Para qué? Para que se enfríen os ánimos, ¿vale? E para que decidas que non se fai o duelo. Pasados 3 meses, se volve a repetir o juicio e tens que volver a jurar 3 veces que a túa versión é correcta. E ojo, porque si se determina que empeza o duelo, o día que empeza o duelo, no momento en que tú entras na arena, un dos dous ten que morrer. Non vale eso de me estoy infundando la armadura e ahora me rindo. No, si te rindes, muerte. Entonces, o rollo é que o duelo está pensado para que ese momento sexa tan pouco apetecible que cuando te digan esto no hai manera de decidirlo, vamos a ir ao duelo judicial, tú digas no, estaba equivocado, tiene razón él, ¿no? Claro,
era raro que se chegaran a temos moi poucos casos documentados da chegada de duelos, que ollo, que os que teñamos casos documentados quere decir que había moitos outros casos que non temos documentados, vale? E que, ademais do duelo legal, había moitísimos duelos ilegales, por suposto que sí, pero non era algo hipercomún, nin algo que todo mundo desexase facer, porque a xente non lle gusta morrer. Matar da igual, pero non lle gusta morrer, e cando tú metes nun duelo hai posibilidades de morrer, vale? Entonces é normal que estaba representado que o rei lle pareza algo raro e en desuso, porque moi posiblemente se tuviera usado moi poucas veces, ¿no? Ahora, aí buscando no libro na biblioteca, boa, onde están as normas de matarse? Pero, estaría pola M, estaría pola D. pero está bastante ben representado todo o tema do xuízo na película e tal. Esta película pareceme que un pouco inxusto. Bueno, que Ridley Scott fai uns anos que solamente lle caen hostias. No caso esta película, pero no caso esta película parece especialmente injusto porque comparan cos duelistas, e non sei, de certo modo tamén estamos facendo aquí agora, sin ter nada que ver, porque ainda falábamos antes que O último duelo é unha película dun proceso xudicial que se dirime cun duelo, pero os duelistas non é unha película dun proceso xudicial, é unha película todo o contrario, de unha inquina interpersoal entre dúas persoas que ademais están en escalafóns semellantes do exército francés en cada momento da película e que non poden manter ese enfrentamento porque precisamente pode interferir ca súa labor no exército, pero que eles nos momentos nos que poden manter por diferencias de rango ou polo que sexa, sí que levan esa rivalidade exacerbada sobre todo polo personaxe de Harvey Keitel e David no, o de Kill Bill non, o outro irmán. Non sei se agora David ou Keith Carradine. O que morreu afogado non, o outro. No, o que morreu facendo unha palla non, o irmán do que morreu facendo a palla. Ben, pois estes dous personaxes son dous soldados franceses que un deles un día ten un duelo que a mí me gusta moito como está, porque nesta película dos duelistas parece moi, incluso o duelo parece moito máis realista os que hai que no último duelo, porque pola pouca experiencia que teño un esgrima os combates tenden a ser curtos e intentar resolvelos nas menos accións posibles por economía de forzas, por lo que pudera ser, por si te cargas un tío despois tens que defenderte dos amigos o que sexa, entendo que os duelos se resolven o antes posible. E iso pasa nos duelistas. Nos duelistas os combates son moi rápidos, acaban en movimentos prácticamente, de feito, hai un casi ao principio, un dos que interrompen que acaba con media finta, tal, non sei que, hai pincheita e non podo seguir. E no duelo do principio este Harvey Keitel, que é un tipo, un soldado moi ousado, moi así, moi flipado tal, que vai retando o duelo a prácticamente, vamos, o primeiro co cabrea. Homer co guai. No principio da película colle a un tío random, reta o duelo e non o mata, pero estócao, atravesa o defeito, manda-o, digamos, hospitalizado, por chamar de alguma maneira, pero resulta que ese tío é o sobriño dun cargo importante do seu batallón. Entonces envían a outro personaxe, a Carradine, a buscalo, en plan, mira, vai no buscar e infórmao de que está baixo arresto. Pero non nin sequera ir prendelo, vai dicir que se ten que presentar no cuartel que está baixo arresto. Entonces Carradine vai hasta a casa do tipo e ali atopa a muller, pero a muller dille que o tipo non está, entonces onde pode buscar? E pode buscalo nunha casa suponse que é unha casa de mala reputación ou algo así, ou unha casa de duelos. Entonces el vai no buscar alá a casa de Madame non sei que, e o Harvey Keitel tómase como unha superofensa que vayan buscar a casa da señora esta. Entonces a partir de aí decide retar a un duelo este tipo. Entonces teñen un enfrentamento que acaba de forma... Jefe, mira, eu dixenlle que estaba baixo arresto e retomo un duelo, que fago? Sigo e despois arrestasme a mí? Ese é o problema de que non houbera comunicacións en tempo real naquela época, porque o tipo ten que seguir ata o final, pero o duelo é inconcluinte. Entonces, a película basicamente é como o personaxe de Harvey Keitel arrastrado por un honor completamente fora de órbita e anacrónico completamente e un pouco en retroceso, un honor casi medieval, vese obligado ao longo dos anos a retar a Carradine a duelos. Estes duelos ao longo da película van sendo, sin querer spoiler moito, inconcluentes, nunca consigue un poñerse sobre outro, porque sempre pasan movidas que impiden que un se cargue o outro. Entonces vai indo cara a evolución, cara, digamos, enfrentamento final. Entonces, esta película dos duelistas, eu creo que está guiada por ambas teñen que ver co honor, pero unha ten que ver directamente
cun honor bastante testosterónico de isto témolo que dirimir nun duelo porque nos levamos mal, mentras que a outra do último duelo, eu creo que o duelo é un elemento accesorio, no que realmente o interesante da película son, incluso como está contada, onde me comentabas onte, o dos os tres relatos, é unha película que está contada de forma que ti como espectador nin sequera saibas cal é a versión completamente real, porque ti tes tres versións distintas do feito, Como que esmorga. que se dirimen nun xuízo. Sí, Bueno, sí. Pero o problema principal está en que non é accesorio. O sea, non é accesorio porque todo o rato están presionando hacia que esa maneira de resolvelo, e sobre todo, si cando contan a terceira historia, se acabara a película e non vísemos o duelo, para min a película sería perfecta. Porque entonces o duelo non é o importante é a historia. E de repente, cando metes o duelo final, o importante xa non é a historia. É quen gaña ese duelo e quen tenía razón, cando que debería ser importante é que o público se quedara reflexionando sobre que historia me creo. En vez de eso, nos dan un final completamente cerrado onde poñen un duelo de mierda. Que ademais o duelo, aparte de ser malísimo con ganas, a mí me doe na alma que o autor de los duelistas faga semellante cagada. Sí, porque os duelistas ten moi bons duelos. Sí, claro, é verdad, porque os duelos son a película. Pero aquí me estás enfocando a que pasa como en Juego de Tronos, tes unha esgrima de mierda e decides poñerme unha secuencia de 7 minutos de esgrima. Si vas a ter mala esgrima e sobre todo se o duelo non é o teu foco principal, que para min o duelo non é o foco principal, pero o convierten en foco principal, esa parte quita. Cando é un director que sabe xogar coa tensión, claro, en outros cortaría aí e fuera, non aporta nada ao duelo. duelo. A película ten unha serie de tics do último Scott, por exemplo, esa fotografía horrorosa e hiperapagada de época que non ten nos duelistas. Nos duelistas ten unha fotografía super bonita, sabe? Sí. Cuns claroscuros espectaculares, uns tons incluso claros, bastante claros, non alegres, de feito son algo sombríos, pero non son apagados como son os do último duelo, que parece que están nun inverno perpetuo, macho, unha cousa así fea de ver. E despois hai dous detalles que quería comentar do último duelo que me chamaron moito a atención. Un, preguntarche se é histórico ou vacinético que van ao duelo, que ten media cara descuberta, ten unha viseira que cae só sobre un lado. Ademais levan os dous, e é como en plan, tío, vais entrar por aí unha punta, porque só está para isto. Eu creo que eses duelos, que eses vacinetes non son históricos para nada. O que sí que é histórico é que tú, un vacinete de duelo, hai un lado que é liso. O sea, hai un lado que debería ser completamente liso. No outro tes para respirar e tes para mirar. Pero este lado debería ser completamente liso. Ou incluso os máis tardíos xa son completamente lisos e tú solo miras si fas isto e para dar o lanzazo, pois te pos un poquinho máis recto. ¿No? Eu creo que aí é unha das primeiras cagadas. Primeiro a representación material, que é malísima, e despois a consecución do duelo, que non ten ningún sentido. Ningún. E despois, outro detalle que me mola moito desta peli, que iso sí que me gustou. A ver, eu a peli non a suspendo, tipo a peli está moi guai, pero ten unhas carencias que para min os duelistas é unha película redonda e o último duelo é unha película mellorable, se ben non te arrepintes tampouco de vela. Pero é o detalle que como che contan tres versións distintas da historia, porque son tres personaxes que che contan o que pasou desde o seu punto de vista, difiren, aparte de acontecementos claves relacionados coa violación, evidentemente, difiren con pequenos detalles de como sucedeu algo que caracteriza moito os personaxes. Por exemplo, a película empeza cunha batalla entre franceses e ingleses na que están os dous protagonistas, os que acabarán enfrentándose en duelo, e na versión dun deles, el provoca a carga de caballería porque di, vamos polo rei, e todos o siguen, e na versión do outro, máis adiante, cando empezas a contar esa versión, é el que empeza a carga, é dicir, cada un na súa propia historia conta como que el lideraba o exército. Despois, na versión que dá o que é acusado de violación na súa historia, o personaxe da muller do outro está como obnubilada por el e tontea moito con el, que é algo que non hai na versión que dan da muller cando conta como foi violada e tal. Entonces é moi curioso porque construye unha historia na que non sabes con que versión quedarte. Aquí a xente se queixou moito da duración da película, precisamente porque che contan a historia 3 veces. Eu tería feito unha película máis corta e tería feito 3 películas diferentes. Tería feito a película del, a película do amante e a película dela. E tería proxectado as 3 películas no cine sin decir cal é cal.
El último duelo. E tú vas a ver el último duelo. Porque sería súper interesante ver a xente Que a peña discutindo vira- despois. Que a peña vira diferentes versións Claro, sin saberlo. e que a xente estuvera discutindo despois igual que Guardarte estaría tu discutindo. guardarte tu segredo como director. E que a xente despois discutindo na taberna fixera o que estaría facendo os xuíces, intentando dirimir quen é a verdade. E a xente se quedaría super pillada, porque claro, quen veis a versión de un estaría defendendo. O sea, así a peli sería moitísimo máis interesante do que é. Buah, sería moi chulo, pero tamén sería moi difícil de aplicar. Sí, pero sí que sería... De internet e doxe. Claro, a ver, no, funciona a primeira semana. A seguinte semana se convirte nunha peli de nicho. Se vai a convertir nunha peli de nicho. Van a decir, que guai, que outra. Para min, tería sido perfecto que fixeran así. Porque se non é, pois, unha peli máis que vas a ver. En vez de convertilo nun fenómeno transmedia. No, además sería unha experiencia destas que Claro. che venden agora. Claro. E hai outro detalle, non do último duelo, sino dos duelistas, que tamén comentábamos antes, que se non o digo estoupo, porque me parece moi importante esa película, que é o tema de como se caracterizan os personaxes a través da súa forma de loitar. Nos duelistas, na do ano 77 dos Húsares, cada personaxe, a súa forma de enfrentarse a un duelo diche moitísimo sobre el, porque está o personaxe iracundo, chulito, bravucón, que é o que provoca o duelo, que loita dunha forma completamente frenética, agresiva, moi ofensiva, e despois está o outro personaxe que ao principio nin sequera quere pelexar con ele, e que despois vai entrando un poquillo na roda, que polo menos no duelo inicial ten está moito máis calmado, faino dunha forma moito máis fría, moito máis desapaixonada, porque é o que quere acabar con esa puta mierda para poder ir a súa casa, basicamente. Entón a mí gustaría moito como o moitísimo que che din deses dous tíos prácticamente sin ao principio da película, sin que os vexas moito máis, solamente por como loitan. Sí, ese é un detalle moi importante que as secuencias de esgrima normalmente non teñen, que é a caracterización de personaxes. O sea, as secuencias de esgrima normalmente adolecen de dous problemas. A primeira, a caracterización de personaxes, e segundo, que non fan avanzar a trama, ¿no? E o problema é que cando caracterizan personaxes, nas secuencias de esgrima só se caracterizan a dous personaxes, o agresivo e o paciente. Non hai máis. Cando despois temos mogollón e multitudes de tipos de personalidades que podrían aparecer en combate, só temos eses dous. Entón, ao final, hai unha problemática de que non se está aproveitando a esgrima escénica como a ferramenta que é para contar historias. E Que outros tipos de actitude podría ter? Pois mira, se nos basamos na roda táctica da esgrima deportiva, temos 4 personalidades. A primeira é a agresiva, que ataca de forma directa, que non despreocupada nin de forma alocada, non, de forma directa e a resolver un problema e unha situación. Despois temos a defensiva, que o que busca é parar ese ataque directo e responder, e sabe como parar e responder de maneira perfecta. Despois temos a astuta. A astuta é aquela que construen a información falsa para que a defensiva vai a parar esa información falsa, e eso non era un ataque de verdad, porque entonces cambia e ataca por outro lado. Aproveitas a defensa para meterte por outro lado. Efectivamente, porque a defensa do outro lle fai perder un tempo que eu aproveito. E despois temos a calculadora. A calculadora é unha personalidade que está medindo absolutamente todo o que está sucedendo ao seu redor e ataca a preparación das cousas. É dicir, por exemplo, anteposta ao que pensas que vai facer o outro para facer ti. Non tanto ao que pensas, sino ao que fai. Para darche unha estocada eu teño que estender o brazo e dar un paso, pero se estou moi longe teño que dar un paso, estender o brazo e dar un paso. Entonces, ese primeiro paso é unha preparación da miña estocada que vai vir despois. Se eu sou un calculador, cando das ese paso para preparar a estocada, eu te ataco ese paso. O astuto, o que fai cando fai un ataque falso e logo un verdadeiro, é unha preparación. Fai unha preparación e logo un ataque. Entón, a calculadora ataca a esa preparación, ¿no? E xa reventa ao astuto. Que pasa? Que a personaxe calculadora ten que xogar un paso por detrás do seu rival para analizar o que está pasando e ver onde está a preparación. E a personaxe directa non fai preparación, ataca e, polo tanto, se carga a calculadora. Como molarían este tipo de cousas nunha película con comentadores? No, en realidad estáse preparando para... Bueno, estamos trabajando en ello. Hai cosas por aí. Bueno, non sei se vos queredes comentar unha cousiña de os duelistas o último duelo. Non, a verdade, non vi ninguna das dúas, pero os duelistas é unha cousa que teño na lista. Pues moi recomendables ambas. Bueno, pois podemos pasar aquí a unha última sección popurrí que desarrollamos para meter un poquinho caixón desastre películas que non sabíamos moi ben onde meter, como falar delas, e evidentemente non podíamos deixar marchar aquí a Aldán sin que nos comentase un tema que a min me parece especialmente importante que o mundo saiba, que é a súa opinión sobre a esgrima na saga máis importante que se creou nunca no cine, que é Torrente. Torrente hai unha pelea de espadas aí a mano cambiada. Joder.
Pois, efectivamente, vamos a falar da saga máis popular, que non é Torrente, Star Wars. Pois mira, Star Wars tiene lo peor y lo mejor. Star Wars ten, para min, os miñas grandes felicidades e os meus grandes dolores. Star Wars, podería falar moitísimo tempo de Star Wars, vou intentar ser moi breve. Podemos definir a esgrima de Star Wars en 3 grandes segmentos que se corresponden coa triloxía original, coa triloxía das precuelas e coa triloxía das poscuelas. Que basicamente é unha aparataxe donde, o sea, unha primeira sección onde temos unha primeira expansión e coñecemento e exploración do que están facendo, onde beben moito da esgrima deportiva, logo rompen con todo eso para generar unha estructura sobre conceptos orientalizantes, ¿no? Sobre fixándose no kendo e no aikido, e despois Nas precuelas. Nas precuelas, sí, perdón. E despois rompen todo eso para na nova triloxía centrarse en perspectivas un pouco máis europeocentristas. E, claro, isto Star Wars sempre meteu a espada láser na súa bicicleta fantástica e con a esgrima non iba a ser menos. Todo o rato están rompendo e negando todo o anterior e teñen un cacao mental que incluso a esgrima canónica que se ensina nos centros de Ludosports non ten ningunha base que se sustente. O sea, é unha ida completamente de olla de non entender e de non poñer por escrito e en papel como funcionan esas ferramentas. Porque, pregunta para todo o mundo, as espadas láser, que pasa cando toca unha espada láser con outra? Resbala? Se acoplan? Se repelen? Non o sabemos, porque nos diferentes produtos de Star Wars pasan cousas diferentes. A mellor son diferentes tipos de espadas. Sí, enséñamelo. O sea, nos libros que expanden lore nos cuentan que me lo enseñen. Es que la espada de que me lo enseñen. Sabedes que a Iwan McGregor tiveron que dicirlle que deixara de facer nos duelos. Así no se hace win. Dito esto, en Star Wars temos a mellor secuencia de esgrima escénica que existe. Está na serie de Rebels, no capítulo donde Obi-Wan se enfrenta con Darth Maul por última vez e o mata, porque reproduce, o sea, fai un vínculo perfecto co duelo entre Obi-Wan, Qui-Gon Jinn e Darth Maul do primeiro episodio. Dura aproximadamente 42 segundos esa secuencia, pero é brutal e é das mellores secuencias de esgrima escénica que coñezo. Que teño visto. Por favor, buscadeo no Google no YouTube para ver esa secuencia. E despois, para non roubar máis tempo aquí, ides a Patreon e vedes o artigo que teño falando desa secuencia, que está mira, eu solo falando da esgrima de Darth Maul contra Qui-Gon e Qui-Gon cando a min revéntame unha cousa desa película, encántame esa escena de esgrima, reventoume a cabeza cando saliu a espada láser doble, pero para min ten un gran pero, e é que supónse que Darth Maul conoce aos Jedi e os seus poderes. Sí. E sabe que pode mover cousas coa mente. Sí. E sabe que poden dar uns chimpos da Virgen. Sí. Entón ten o seu enemigo no burato, agarrado cunha man. Sí. E se queda mirando e dice, mira, vas morrer aí No, caendo. peta no borde para que lle caigan chispas. En plan, sí, no, pírate. Pero está aí agarrado, ¿no? E ve que mira pa espada. Sí. Se queda mirando pa espada. Sí. Espera a que o tipo dé un brinco os seus poderes para traer a espada e o parta pola metade. Sí, é que hai unha cousa que non explican nas pelis, pero que se explica nos libros, que é que un dos poderes da forza é a armadura de guión. Se sales nas originales non morres nas efectivamente. A ver, eu penso que nota así, o que pasa que Darth Maul coñece os Jedi, pero coñece das pelis originais. Nas pelis originais non daban eses chimpos. Claro. A información que tiña estaba desactualizada. Isto non estaba no guión. Moi fan de Darth Maul. E tamén me parece moi mal que lle puxeran outras pernas e non lle puñeran rodas. Mira, Darth Maul é o personaxe máis maltratado por Star Wars de toda a historia de Star Wars. O sea, non fa máis que cortalo polo mesmo sitio. E revivilo. E tamén digo outra cousa de Darth Maul. Creo que os pintacaras de nenos dos 90 solo gastaran roxo e negro. Se cagaran en todo. E se cagaran nos putos. Moi carismática, con arma que nos molaba a todos. Sí, que a ver, Darth Maul. E artista marcial. Un dos poucos actores que o contratan porque sabe facer cousas.
Que logo, bueno, pois a esgrima podía estar un pouco mellor, pero o sea, chapó porque decidiran contratar a un artista marcial. Tamén non dice unha sola frase. Sí, Bueno, sí, por fin podremos no. vengarnos. A matalos a todos. Pero bueno, pobre Darth Maul. No cómic da Amenaza Fantasma di unha frase máis, di: os dije que había un problema, son los Jedi. Vaya por Dios. Hai unha cousa que supoño que comentarás tamén, o tema das espadas láser. Eu lera, non me acordo onde, porque era un tema de pesan ou non pesan, porque se son de luz, enténdese que non deberían pesar, pero o movimento suxire que sí que teñen peso. Claro, é que Star Wars esa película, e isto creo que dicen en algún elemento canon, ahora me acordo onde, pero Star Wars esa película onde che dicen que as espadas láser o único que pesa é o mango e como están usando obxetos reales, o que pesa é a punta da espada. Que quero dicir, nunha peza de ficción como Star Wars, ben nos podrían decir: no, es que la espada láser se maneja así porque hay un campo magnético que mantiene el láser en su sitio y entonces le da masa por toda la espada y peso. Inventaron os putos minicolodianos, ben nos podían explicar a espada. Sí, joder, porque o problema da esgrima de Star Wars é que non entenden o uso da súa propia ferramenta e se empecinan en explicarnos cousas logo en materiales periféricos que non é así, lo siento, non é así. Si non están las películas, non vale. Non vale. Bueno, non sei se queres seguir charrando aquí de Star Wars, se non podemos pasar a unha película rara que teño aquí anotada o noso amigo Paco. Sí, estamos falando de Jagger, Sangre de Héroes de 1989, que ten un equipazo na película con xente como Yuan Chen, que sale en Wall Street do ano 1995 e en Tierra Peligrosa do 94 con Steven Seagal. Peliculón con Steven Seagal. Del Roy Lindo, que é o negro que sae en El Núcleo do 2003. A que se para. E Vincent D'Onofrio, que o coñeceredes porque sale facendo el Kingpin en Daredevil. E é unha peli australiana que o argumento é, como toda película australiana que conocemos, vai sobre que coches? Hai unha guerra nuclear, vai todo po carallo, non hai coches, bueno, non recordo coches, vai todo po carallo e os superviventes están estilo Fallout e o que lles mola é un deporte posapocalíptico que inventaron que é o Jagger, que consiste nunha especie de fútbol, pero no que hai que mover a cabeza, creo que é dun cordeiro, se non me acordo moi mal, pero unha pelota dun sitio a outro, mentres se dan de hostias con espadas, paus, nunchacos e movidas. E o tempo mídese en pedras, porque hai un tipo que bota toda a partida collendo pedras e tirarlas a unha campana. E cando acaba as pedras, acabou o partido. E ese é o Jagger, e a película vai sobre unha rapaciña nova que quere ser campeona de Jagger e marcha á cidade onde se xoga o Jagger profesional a ser profesional de Jagger. E hai que dicir que con isto dixeron, buah, isto nos flipa, e crearon o seu deporte usando espadas de soft combat. O deporte está moi ben, eu fixen un par de partidos, está guai. Hai un tipo tirando pedras a un chisme para medir canto dura? No, pero hai un señor cun tambor. Estamos a favor dos tambores. Eu veo algún vídeo de Jagger, parecemos bastante tolo, todo, verdade? Porque hai... É como un Quidditch guai. Hai espadas e cousas así, pero logo hai xente tamén que ten como... Porque o Quidditch é uns tipos meténdose unha espada, non digo unha espada, uns tipos meténdose unha escoba no cu e persiguindo unha pelota. O Quidditch para min sería un deporte moi interesante se quitasen os paus de entre as pernas. Sí, porque además é peligrosísimo. Voleibol brile. E se quitan as snitch, porque unha cousa é xustísima. E ademais, non ten sentido se o teu equipo vai perdendo de paliza e paras o partido porque consigues as snitch, ainda se podes perder en puntuación. O sea, é a regla máis absurda da historia dos deportes. Bueno, a snitch molaría rollo escondite, que fora un tipo 2 días antes a esconder unha pelota dourada por aí, rollo geocaching, e que houbera peña... Sabes que ese é o meu plan para colar alcohol en festivales, estes que cobran carísimo as copas. Non vou dicir en que festival é, pero teño pensado probar este verán, xa vos contarei se funciona. Xa vexo o organizador dese festival con un detector de metais buscando as famosas botellas de metal de Funko. Sabes que ahora fan cinturos para levar alcohol a festivais, chaquetas para levar alcohol a festivais, que son como as mochilas dos
dos tipos que fan Cousas ciclismo, para levar alcohol a festivais en xeral. como as mochilas dos ciclistas, pero en objetos que non son detectables así a primeiras. Bueno, e cuando pasado estive nun festival, tampouco vou dicir cal foi, no que se acabou a cerveza. Acabouse a cerveza nun puto festival. Bueno, que falta de previsión. Completamente falta de previsión, por eso non vou dicir quen foi. Eso Sitges non pasa. Nunca. Bueno, non sei se queres seguir falando de Jagger, se non vamos falar aquí a quecer nos peche este programa con a gran película. Eu quería comentar esa película, bueno, esa coña de Quentin Tarantino e Robert Rodríguez que se viron obligados por presión dos fans a ascender a película, Que eu teño en DVD. que é Machete. Entón eu, claro, aquí non só tema do machete, non só tema do tipo que pelexe cun machete. Machete é unha espada ou un cuchillo grande? No, machete. Machete é tipo Messer. Creo que machete é machete, tería que comprobalo, pero creo que machete é machete. Porque a morfoloxía de distribución de masas e tal non é nin posable, eu creo que machete é machete. Aquí a gracia está en que Dani Trejo, que é como un ex axente federal de México, está ali nos Estados Unidos agora facendo traballos en plan renegado, Padriño dos superespías. tense que enfrontar a Steven Seagal, que é pois como unha especie de narco. O Steven Seagal é un narco con nome español, pero que vai vestido de chino e leva unha katana, non? Unha cousa, cando digo chino, entendedeme no sentido amplo de Oriente, en xeral. No, estou pensando que é o nome español de Steven Seagal, Esteban Sigaldo ou algo así. Pois podo dicir que teño por aquí anotado... Por favor, que sea Esteban Sigaldo. Non é Esteban Sigaldo, de eso tería me acordado de Rogelio Torres. Pero, por que ten nome de ter un bar en Valladolid? Rogelio Torres. Español. Pero moi español. El torero Rogelio Torres está en tu ciudad. Rogelio Torres vai coa katana que se ten que enfrontar a Machete, que leva un machete, como su nome. Claro. Unha katana ou un estoque de torero, porque eso sería Eu todo. de machete que máis me gusta é Machete 2, que insinúan que vai a ter un machete láser. En cal utilizan para pasar un teléfono móvil unha cona, basicamente? A na un, creo. Na un. Pode que se xa Que dixemos un pouco sorprendido ese momento. Se colga dun edificio usando os intestinos dun tipo que acaba de matar. Recordade que Machete non manda SMS, Machete somente chama, non? Pero claro, quería preguntar entón que engaña, non? Aquí o Machete ou a katana, non? Que nos dis destas dúas armas? Así, agora máis en serio. A ver, o machete é unha ferramenta de traballo, vale, ou por lo menos está diseñada originalmente como machete, como ferramenta de traballo. Ferramenta de traballo da Mara Salvatrucha. No, porque pensade que os machetes teñen se asemexan máis en distribución de peso son a machada e está diseñado para abrirte paso en zonas de alta densidade boscosa, ¿no? Como por exemplo na selva. A katana é un sable, está destinado ao corte e é unha ferramenta ceremonial, igual que a espada europea, é unha ferramenta ceremonial. Está feita para matarte? Sí, pero O igual sea, que... ceremonial, pero si que dices, no, fixaron para Harakiri. No, a ver, quero dicir, a katana sirve para matar xente, pero tú, se eres un samurái e vas a ir á guerra, vas a levar un arco, ou como moito unha naginata, pero a katana vai a ir enfundadita en un sitio ou en el caballo, non é a arma que utilizas para matar xente. É a arma que utilizas para ir detrás do shogun, para ir detrás do noble de turno, é a arma que sacas cando vas pola rúa porque te están asaltando, vale, pero non é arma de guerra. Espera, estou tendo flashes. El último samurái, entonces mal. Bueno, todas as películas onde haxa espadas utilizadas para a guerra normalmente mal. O sea, tú para a guerra vas a utilizar armas largas ou armas moi masivas, ou se eres un pobre, pues a arma que teñas, unha espada no. O sea, a espada e a katana tamén neste caso, pensemos en que vai a ser unha arma normalmente secundaria, vale? Cando tú dices con que mata unha persona en un contexto bélico, si eres un flipado serás unha espada ou unha katana. E se tes dos de frente, outra cousa como, pues, si podes unha ballesta, unha pistola, etc. ¿No? Entonces, claro, a katana está máis diseñada para o combate corpo a corpo que o machete, que está diseñado para ser unha ferramenta de traballo. Ahora, é que isto é como, ¿qué estilo es mejor? ¿La verdadera destreza o la destreza verdadera?
ningún estilo mellor, ningún arma mellor, depende de quen esgrima. Entonces, en quen gañaría? Pues espero que Dani Trejo. Que ten unha moto ametralladora. Que, por certo, comentario, nas artes marciales históricas africanas, o machete se estudia como unha das armas que teño visto principales dentro deste contexto. Ahora, non coñezo moito máis da Sama, nin do que implican, solo sei este dato. Entón, bueno, deixo aí por se alguén interesa. Bueno, pois creo que estamos chegando ao final deste especial Espadas no cine, cine con espadas, esgrima e cine. Nada, simplemente agradecerlle a Aldán, a Cabaleiro Errante outra vez a súa presencia, que nos instruíse, que nos entretivese, que a verdad que bueno, que foi un placer terte aquí, e eu creo que aprendemos moito, creo que falo un pouco por todos. Pois sí. Se digo, espero que os ointes tamén, as nosas mozas, amigos, paisenais tamén aprendan moito con este Inocente Gallego de Buenos Aires con este programa. Bueno, eu darvos as gracias a vos polo convite, decirvos a vos e a que nos estén escoitando que si teñen interés pola esgrima histórica, que sempre poden acudir ao mapa de Arcensis, que é un mapa interactivo onde están todas as salas do Estado español para poder saber cal é a sala que che queda máis cerca para acudir. E se están interesados na esgrima escénica ou queren saber algo máis, pois teñen as miñas redes de contacto e falar conmigo é sinxelo, o difícil é que che responda. Bueno, pois simplemente anunciar que nos veremos de volta no mes de xullo e que trataremos un tema así, bueno, bastante interesante, non? Sí, se cadra máis cotián, non? Co de hoxe, un tema máis... moi interesante. É moi interesante, vamos falar, podese dicir xa, non? Sí, pódese dicir. Hai algunha sorpresa que tenemos que dar un pouco máis adiante, pero o tema podémoslo dicir. Vamos a traer o rural no cine. Cine sobre o mundo rural. Como un concepto moi amplio, como facemos sempre. Sí. Acordadevos de cando fixemos o especial de Blockbusters, non? Pois esta vez vai ser simplemente vamos a quitarlle o de Block. Está todo o mundo escapando que dijo, o mes que ven xa van falar aquí de o que arde Prado Longo. Podemos chamar podemos pedir que nos mande unha mensaxe Ignacio Vilar para saludarnos. Todo eso e moito máis o mes que ven na casa de Dios, xa non digo, sei o que digo, na caixa negra da Nostromo.